Bueno, pois moi bo día a todos e a todas. Vamos a iniciar a sesión ordinaria desta Corporación Provincial fixada para o día de hoxe correspondente ao mes de abril e empezamos por desenvolver o orden do día fixado para a mesma. No primeiro punto, como é habitual, está a aprobación da ata da sesión anterior que lle foi remitida a todos, é a correspondente ao día 28 de marzo do 25, e que se non se observa ninguna petición, daríamola por aprobada como facemos de común habitualmente. Algúnha aclaración? Non. Pois entonces queda aprobada por unanimidade. No segundo punto do orden do día figura a delegación na Deputación Provincial do exercicio das competencias de recadación en vía executiva e revisión de actos de tributos e outros ingresos de dereito público ao Concello de Nogueira de Ramuín. Ten a palabra a vicepresidenta Marta Novoa. Gracias, presidente. Bo día a todos e a todas. Pois neste punto tratase de debatir a aceptación ou non aceptación da delegación das competencias de recaudación en vía executiva. No primeiro punto deste asunto non aceptar a delegación das competencias efectuadas polo Concello de Nogueira de Ramuín para recaudar en vía executiva aquí distintos tributos como son as tasas polo suministro da auga e pola recollida de lixo. Non se pode aceptar esta delegación porque non ten delegada a recaudación en vía voluntaria e entón, pois, tal e como aprobamos aquí na ordenanza correspondente desta Deputación, pois se non teñen delegada a recaudación en voluntaria tampouco se vai aceptar a recaudación executiva. Por iso é esta decisión de non aceptar a recaudación executiva destas tasas. E o segundo punto sí que é aceptar a delegación das competencias efectuadas polo Concello de Nogueira de Ramuín pola recadación executiva dos gastos derivados de execucións forzosas dos artigos 99 e 100 da Lei 39/2015 do 1 de outubro de procedimento administrativo común de administracións públicas a premio sobre o patrimonio, execución subsidiaria, multa coercitiva e a compulsión sobre as persoas. Entón, tal e como di a nosa ordenanza, como ten delegada a voluntaria, pois tamén a executiva. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Turno de intervencións para os grupos. Democracia Orensana, non? BNG? Nada, nos apoiaremos que se adiran unha vez é unha vontade dos propios concellos, non ten sentido que manifestemos outro sentido de voto. Moitas gracias. PSOE? Nada, nos solo decir que, como sempre, respetamos as peticións de cada concello e imos a votar a favor. Moi ben. Entendo que non hai segundas intervencións, entendo que todos estamos de acordo, por tal, vamos a votar logo. A favor logo do acordo? Pois, por unanimidade. Ben, moitas gracias. Pasamos ao punto terceiro, que sería tamén a delegación na Deputación na Deputación Provincial, nesta Deputación do exercicio das competencias de xestión, liquidación e recadación voluntaria e executiva e revisión de actos e tributos e outros ingresos do dereito público do Concello de Sandiás. Volve ter a palabra a vicepresidenta Marta Novoa. Bueno, pois neste caso é parecido, pero a aprobar para o Concello de Sandiás a delegación nesta Deputación da recaudación en vía voluntaria e executiva dos seguintes tributos: a tasa de servicio de auga en Gancharrede, a tasa de rega de sumidoiros e depuración e o canon da auga, de acordo ás condicións que lle pon tamén esta Deputación e tal como estaba na nosa ordenanza. Nada máis. Moitas gracias. Turno de intervención para os grupos. Democracia non. BNG, non. PSOE, non, tampouco, non. Entendemos que todos estamos de acordo e, por lo tanto, votamos para facelo efectivo. Moitas gracias. Ben, vamos co punto 4, que é a modificación orzamentaria e autorización de suplemento de crédito e modificación da base 5 do orzamento do INORDE. Novamente, Marta Novoa. Gracias, presidente. Bueno, pois aquí traemos a primeira modificación de créditos da xornada.
En este caso é aprobar a modificación de créditos derivada do concargo, digamos, ao remanente de tesorería do INORDE en 401.500 euros, tal e como teñen no ditame que xa foi levado á Comisión de Facenda correspondente desta semana, pois veñen desglosadas as distintas partidas as que irían, bueno, pois este suplemento destinadas no propio INORDE e que, bueno, pois sirve para mellorar os servicios que dende logo presta este organismo e que van con cargo ao remanente de tesorería. E despois, no segundo punto, pois aprobase a modificación da base 5 do orzamento a base das bases de execución do propio orzamento do INORDE, naqui unha desas partidas de 38.000 euros que vai destinada aos concellos, pois se desglosa a cada un dos concellos e a súa finalidade aos que vai destinados. Pois aquí está o Concello de Parada do Sil con 7.000 euros, o Concello de Castro Calderas con 8.000 e os Concellos da Veiga con 15.000, Viana do Bolo 4.000 e Vilariño de Conso 4.000. E, bueno, o último punto xa é decir que ten unha exposición pública de 15 días e que se non hai ningunha alegación, pois se dará por aprobada. Nada máis, gracias. Moitas gracias. Turno de intervención para os grupos. Democracia Onesana. Non renuncia a súa intervención. Bloque Nacionalista, señor Puga. Gracias, presidente. Moi bo día. Bueno, sintéticamente, a opinión do Bloque Nacionalista Galego ao respecto do INORDE, penso que todos o temos claro. De feito, fixemos no seu día unha proposta práctica que suporía a integración do INORDE na Deputación Provincial e, por tanto, nos seus orzamentos, con unha emenda para que se integrase, como acabo de decir, pero, bueno, unha vez que eso non foi apoiado e que o INORDE sigue funcionando, pois o que non tería sentido é que estivese incapacitado, inhabilitado para cumplir con esas funcións que ten, non? Por lo tanto, tal e como manifestaron as persoas ou as entidades que nos representan no Consello Reitor, que é a Asociación de Xóvenes Empresarios, que xa votaron favorablemente, pois o Bloque Nacionalista Galego votaremos favorablemente tamén a esta modificación. Pois moitas gracias. PSOE. Gracias, presidente. Perdón. Bos días a todos e a todas. Estas modificacións orzamentarias xa pasaron polo Consello Rector e por as comisións informativas. Son gastos de funcionamento e, como se ven repetindo todos os anos, son necesarias e o noso grupo vai votar a abstención tamén. Pero tamén queremos recordar que o 25 de outubro do 2024 votouse unha moción neste plenario que saliu aprobada na que se debatía a desaparición do INORDE e a integración nesta casa. Moitas gracias. Moitas gracias. Algúnha intervención máis? Nos, o sea, PP non, Democracia non, alguén máis? Non. Bueno, pois sí que efectivamente hai esa petición e esa petición de informes será executada agora. Vale? Dito isto, votamos. A favor? Entendo que os outros grupos que anunciaron abstención, non? Abstención, vale. Moitas gracias. Bueno, cas modificacións, porque como se están de acordo todos, como fixemos xa en comisións, a modificación 2, 3 e 4 son modificacións de crédito que teñen unha relación entre sí e, por lo tanto, se lles parece, se nadie está en desacordo, debatímolas en conxunto e logo votámolas individualmente, lóxicamente. Estamos de acordo neso, sí? Vale. Bueno, pues entonces vamos a ir con estes puntos 5 e 6 e 7 neste caso. No. Sí, 5, 6 e 7, perdón. Con unha salvedad que vou, bueno, indicarana despois. Sí, no, vale, unha salvedad. Hai unha emenda no punto 7 que creo que comentamos que é donde vai o dos GES, non? Era ese. Sí, efectivamente, que había un error que non se recollía un dos GES, unha dotación. A ver, acorden que propuxemos 40.000 para cada GES e había unha omisión que non se incluía Maceda. Detectamos a omisión, efectivamente incluímoslo, lógicamente. Entonces a emenda vai nese sentido de incluir o GES de Maceda que a mesma dotación cos demais, non? Lógicamente, non faltaría máis.
E iso é o que a única cuestión así de relevancia antes de entrar no debate. Bueno, pois dito isto, vamos co debate e tamén aquí a palabra ten a vicepresidenta Marta Novoa. Gracias, presidente. Bo día de novos. Bueno, pois hoxe nesta deputación pois vamos a aprobar, se é posible, co apoio dos diferentes grupos, unha modificación de créditos de carácter histórico, casi 41,5 millóns de euros que parten do remanente de tesorería que ten esta deputación e que se fai por un motivo principal deste presidente deste grupo provincial que goberna a Deputación e da súa presidencia, que permitir unha mellor planificación tanto para os propios servizos da Casa, que quedaron minorizados nas súas partidas debido á incorporación do Plan Cooperou completo, de forma completa, no orzamento deste ano 2025, como para mellorar a planificación dos concellos da nosa provincia, que é unha máxima do noso presidente dende que comezou o seu mandato. E esa planificación pois permite que todos os concellos e as entidades ás que van dirixida esta modificación de crédito de casi 41,5 millóns teñan desde casi a primeira metade do ano eses cartos nos seus bolsillos, como quen di, para poder organizarse, facer os seus proxectos, as súas melloras nos seus concellos e tamén nos propios servizos desta casa para que sexamos capaces de poder executalos o máximo posible dentro deste ano 2025. E como todos sabedes, temos un marco financiero complicado, que hoxe nos perxudica moitísimo, tanto a nivel concellos como a nivel deputación, donde despois no último punto deste, bueno, dos asuntos, digamos, ou no penúltimo, dos asuntos, digamos, da Casa, pois se vai a tratar ese plan económico financiero que temos que aprobar. É un marco financiero complicado, derivado da reactivación das reglas fiscais que aprobou pois o Goberno Central, con unha discrepancia en relación ao que había anteriormente. Anteriormente, antes da COVID, había unhas reglas fiscais, pero que contaban con unhas inversións financieramente sostibles que provocaban que, digamos que, esas reglas que hai que cumprir, a estabilidade e a regla de gasto, poida ser máis facilmente cumplidas, porque, digamos, que eses proxectos que van destinados, de inversións, que van destinados a mellorar as eficiencias enerxéticas, tanto que son sostibles, tanto para temas sociais, como para temas sanitarios, como para temas culturais, pois que puidesen, digamos, ou para as propias infraestructuras puidesen descontar esa partida económica que non contase para a regla de gasto nin para a estabilidade. Pois ben, o Goberno do Estado decidiu activar esas reglas fiscais e non contemplou as inversións financieramente sostible. Entón, este é un dos motivos polos que está o presidente e o grupo que goberna esta deputación decide traer esta modificación de crédito, unha decisión valente, 41,5 millóns de euros que podían quedar aí como remanente nas arcas desta deputación para, pois vivir un pouco máis tranquilos e non estar pensando se incumplimos de novo a regla de gasto neste ano ou non, que sería un problema. Entón, como ben decía o presidente, van as 3 modificacións de crédito. A primeira que vamos a tratar é a modificación número 2, que vai destinada fundamentalmente ás necesidades dos servicios e as áreas desta casa, aínda que tamén van convenios con outras administracións e con algún concello. E son un total de 24,7 millóns de euros que permiten mellorar, pois como decía, os servizos que damos dende esta casa. As áreas principais ás que van destinadas son, por exemplo, a área de infraestructuras, que sigue esa máxima do noso presidente de apostar pola mellora da rede viaria provincial, eses 4,5 millóns de euros para os máis de 1.850 kilómetros de estradas que temos na nosa provincia. É un investimento total neste ano 2025 de casi 9 millóns de euros e que se incrementa en 2 con respecto aos orzamentos do ano 2024. A seguinte área con maior inversión nesta modificación de crédito é a área de medio ambiente para toda a xestión dos residuos, 5,6 millóns de euros para mellorar. Sabedes que dende este ano pois nos encargamos da recaudación de toda a taxa provincial de residuos de todos os concellos os que están adheridos á recollida do lixo e necesitamos mellorar as infraestructuras, tanto os lugares de onde parten esa recollida de lixo,
como tamén os propios camións que estánse tramitando varios contratos de compra de renovación da flota e aquí van metidos tamén outros 6 e tamén van 2,4 millóns de euros para a digitalización do ciclo da auga, ese PERTE tan importante que dá, acolle a tantos municipios da nosa provincia e que parte dunha normativa que hai que cumplir e que vai axudar a que os nosos concellos, sobre todo que os que xestionan o ciclo da auga, pois poidan renovar eses contadores e é unha inversión importante que lles vai axudar moito a non ter que sacala dos seus propios orzamentos. A seguinte área que se incrementa é a área de benestar, con 735.000 euros para seguir desenvolvendo programas importantes nos distintos concellos e tamén coas distintas institucións en ánimo de lucro cos que traballa a propia área. En cultura e deporte se incrementan 1,5 millóns de euros nese reforzo de fomento das actividades culturais e deportivas que temos tantas na nosa provincia. Vai ese plan de lectura metido aí para todos os concellos de 350.000 euros. A seguinte área que tamén leva unha inversión importante é a de transparencia. Con 630.000 euros temos distintos equipos e proxectos que estamos tramitando dende a área, cofinanciamentos con proxectos europeos importantes e que van incluídos aquí tamén. Despois está o propio Inorde con eses 300.000 euros para que siga poñendo, pese o que se diga, a posta en valor da dinamización dos recursos turísticos da nosa provincia e a cofinanciación de proxectos europeos importantes que se levan desde o Inorde, como eses plans de sostenibilidade turística que se están a levar. Despois van tamén 775.000 euros para o Consorcio de Incendios. Saberán que se chegou a un acordo cos bombeiros do Consorcio e aí vai incluída a subida do 2%, eses 17 novos postos e tamén a bolsa de emprego que se foi publicada no BOP esta mesma semana. E despois outros convenios como son os convenios coa Xunta de Galicia, co medio rural para esa prevención de incendios tan importante que se fai dende Ourense como única deputación, que o fai ese convenio coa Xunta de Galicia con 1,3 millóns de euros, os centros de maiores, unha inversión importante dos que son receptores moitos concellos pequenos da nosa provincia e un convenio coa Xunta de Galicia que vai dotado en 1,4 millóns de euros, o convenio cos regantes da Limia, eses 500.000 euros, o convenio con Sogarpo de 250.000 euros para facilitar o acceso a mecanismos de financiación das nosas PEMES tan necesitadas na nosa provincia e vai tamén o plan de rehabilitación de vivenda solicitado nesta Cámara polo Partido Socialista, eses 500.000 euros tamén van incluídos aquí. Incrementase tamén a partida para as asociacións veciñais tamén da nosa provincia e tamén vai o convenio coa UNED, por exemplo, de 215.000 euros. En total, 24,7 millóns de euros nesta modificación de crédito que afecta fundamentalmente os servicios e as áreas da nosa casa, da Deputación de Ourense, para que redunden, por suposto, no beneficio de todos os concellos da provincia. A seguinte modificación é a número 3, a que vai destinada ás entidades e ás mancomunidades. As cooperación coas entidades van 6,27 millóns de euros para todos eses proxectos de fomento da cultura, do deporte, do reto demográfico, do benestar social, do desenvolvemento económico ou do asociacionismo veciñal que fan as diferentes entidades e asociacións cas que traballa ou colabora esta Deputación e que lle fixeron chegar esas demandas tanto o presidente como os demais deputados, compañeiros que levan as distintas áreas nesta casa e que dende logo non podemos desbotar e que é moi importante. Son moitas as entidades moi diversas, con diversas finalidades e por iso é moi complicado, aínda que se están a facer traballos para intentar sacar liñas que poidan definir unhos criterios para poder adxudicar de forma máis fácil estas axudas ás distintas entidades, pero como verán, as finalidades son moi diversas e é moi complicado emplegar a regla xeral de concorrencia pública e competitiva para este tipo de entidades. Polo tanto, trátase de axudar a todas as entidades que solicitan ese apoio e así se leva nesta modificación de crédito. Despois van 873.000 euros para as mancomunidades, para todas as mancomunidades da nosa provincia, tanto para gastos de financiamento como para algún proxecto importante que están levando. E despois, por último, xa nos centraríamos na modificación número 4, que é a que
vai destinada aos concellos da nosa provincia, un total de 9,6 millóns de euros, que si lle sumamos eses 800.000 euros que decía antes das mancomunidades, fan un total de 10,5 millóns directamente para mellorar a financiación dos concellos da nosa provincia. É unha cantidade histórica que, sumada aos 18 millóns do Plan Cooperou que foron aprobados no orzamento deste ano 2025, suman un total de 27,6 millóns de euros este 2025 que terán os concellos case dende a primeira metade do ano. O Plan Cooperou desde o principio e agora está de modificación dende que se aprobe se xa publicada no BOPE, pasen eses 15 días que teñen que pasar de exposición pública para que os concellos poidan mellorar a súa capacidade de financiamento, como decía no primeiro punto, debido fundamentalmente a ese marco financiero complicado que nos complica, non? Esa activación das reglas fiscais que a todos nos perxudica, non? Por temos esa espada de Damocles dese 2,6% que non podemos gastar por enrima e que a todos nos perxudica. E estes 9,6 millóns de euros van distribuídos para os 91 concellos da provincia, máis un que podríamos decir, porque para o Concello de Ourense tamén vai unha partida na anterior modificación que dixen a dos servizos da Casa para a cooperación nas obras do perímetro rural, deses 250.000 euros, polo tanto é para os 92 concellos da provincia, e neste caso, pois, por facer un reparto así, bueno, por partidos, porque na Comisión de Facenda hubo un pouco de debate, e sin ningún tipo de acritude, solamente vou a facer un reflexo do que vai dese desglose dos 99,6 millóns de euros para os concellos do Partido Socialista, non? Pois 22 concellos nos que gobernan totalmente, hai outros 3 nos que teñen pactos, pois van máis de 2 millóns de euros, 2,115 millóns de euros, porque hai unha partida que vai tamén para un concello que vai nos servizos da Casa. Nesa modificación, o BNG son 8 concellos con 473.000 euros, os independentes, que son outros 4, nos que en algún cogobernamos nós, son outros 449.000 euros, e para o Partido Popular, que son 55 concellos, pois 6,7 millóns de euros. Para todos se meteron as partidas dos GES de 40.000 euros, os conservatorios 50.000, poderán decir aquí os compañeiros deputados de que obviamente os concellos do Partido Popular levan máis, somos máis, en algúns momentos se utiliza o criterio de población según como conveña. Eu creo que todos os concellos foron atendidos as peticións que les deron. Hai algún concello que leva 30.000 euros, pero en outras modificacións de crédito xa leva diñeiro ou máis diñeiro que outros. Hai que contar que esta é unha modificación de crédito que se suma a outras modificacións de crédito que levamos algunha delas a finales de ano pasado, e que neses concellos que agora leva menos hai que ver o cómputo total o que levaron antes. Entón, eu creo que se atenderon as demandas de todos os concellos, e diría que é unha modificación planificada, xusta, que se asusta a todas as peticións, e hai algunha petición que seguramente non se puido incluir aquí, pero que está á espera para unha posible seguinte modificación. Así que eu agradezo que poidese salir esta modificación pois favorable, e sobre todo para darlle pois ese alivio aos concellos da nosa provincia. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, vamos co turno de intervencións dos diferentes grupos políticos, neste caso, Democracia. Gracias, señor presidente. Por desgracia me toca a mí. Me gustó mucho lo que dijo la vicepresidenta Marta, pero me gusta eso de pero, porque había una frase que decía: todo lo que se dice antes del pero no sirve para nada. Pero bueno, no es este el caso. Antes de nada, quiero decir que nosotros nos vamos a abstener y, por lo tanto, estas modificaciones de crédito van a salir adelante, con lo cual ya la tensión ya no existe. Nos relajamos, va a ir todo para adelante, va a ir todo bien, pero lo que quiero decir es que si por mí fuera, las modificaciones de crédito deberían de ir después del plan económico y financiero. ¿Y por qué digo esto? Porque ahora nosotros nos vamos a abstener, pero ustedes van a aprobar unas modificaciones de crédito que en el siguiente punto la interventora
Y la regla de gasto nos va a decir, oigan, esto no lo podrían hacer, esto no lo deberían de hacer, esto no se debe de hacer. Y también me dijeron, Rafa, no seas demasiado cruel y despiadado. Claro, al no ser cruel y despiadado, me quitan mi esencia a la hora de comunicarme. Porque realmente solo sé ser... Rafa, dale, no te preocupes. Dale. Entonces, sí, me dijeron, y no se te ocurra decir la palabra prevaricación. Y yo no la pienso usar. Así que, por favor, no me malinterpreten cuando utilice la palabra prevaricación, porque no es este el caso ni es este el motivo. Con respecto a esto, les diré, he escrito un memorándum, porque muchas veces vengo aquí y desbarro, no digo nada coherente, y entonces lo he escrito. Y voy a leerlo un poco, que es que durante décadas la Diputación de Ourense fue gestionada bajo un modelo político fuertemente clientelista, particularmente durante el largo mandato de la familia Baltar. Este modelo se caracterizó siempre por el uso de fondos públicos y subvenciones como herramientas para asegurar lealtades políticas y ganar votos. Era para lo único, creo que ahí estamos todos de acuerdo, los que conozcan un poco de la historia de la Diputación, era en lo único para lo que servía. Y además, muy bien utilizada. Hay que reconocer que para eso Baltar padre era un genio. La institución actuaba como un centro de poder paralelo al margen de las necesidades y realidades de la sociedad. Ese era el problema. Vale, era una persona que sabía utilizar muy bien la Diputación para ganar votos, pero claro, la provincia siempre fue hacia atrás, hacia abajo. Y ahí hay que ponerle ese pero. Este sistema de limosnas disfrazadas de gestión pública fomentaban una red de dependencia que mantenía al Partido Popular en el poder institucional. Bueno, realmente lo que quiero decir es que todo este dinero que se va a repartir, hay muchísimas cosas muy importantes, muy bien hechas y que vale la pena. Pero seguimos, por desgracia, con cierta tendencia a seguir la tradición baltariana, que es voy a repartir muchas limosnas para ganar votos. Pero yo estoy también convencido de una cosa, y es que el equipo de gobierno del señor Luis Menor está cambiando eso. Ya con el plan único, el Cooperou, creo que él quiere demostrar que se puede hacer otra forma de política, otra forma de política, porque además le conviene, porque el mundo ha cambiado, la provincia de Ourense está cambiando, y si él se quiere mantener en el poder, mi consejo es que cambie también la Diputación. Y con esto les quiero decir, como ya sabemos que esto va a ir hacia adelante, gracias a Dios, porque es necesario, les diré que habría que ir cambiando desde nuestra perspectiva la hora de repartir los fondos públicos. Porque para eso viene nuestra moción, para definir lo que tiene que hacer una diputación, para definir lo que tiene que hacer un concello. Y les voy a poner ciertos ejemplos. Miren, nosotros en estas partidas, que hay muchas partidas en las que son necesarias y se dan bien, pero hay otras muchísimas que no ha comentado la vicepresidenta, que no deberíamos, creemos nosotros, a nuestro entender, que no se deberían de repartir. Les pongo un ejemplo, miren, uno o muchos, pero tampoco quiero alargarme. Por ejemplo, le damos dinero a los colegios profesionales. Le damos 20.000 euros a ingenieros técnicos, a economistas, damos un montón de dinero, pero los colegios profesionales son competencia del Estado y de las comunidades. ¿Por qué tenemos que darle ese dinero? No tiene sentido. Ya hay otras instituciones más importantes y con más dinero y con más recursos para darle esas subvenciones. Luego, le damos a fundaciones. Miren, le damos a la Fundación Soutelo Blanco 25.000 euros para su funcionamiento y mantenimiento. Oiga, a su sede está en San Marcos, Santiago de Compostela. Le damos 25.000 euros a fundaciones que ni siquiera pertenecen a la provincia de Ourense. Yo no lo entiendo. A lo mejor tienen una explicación, no lo entiendo. Y le damos también dinero a las federaciones deportivas. Y dice, bueno, es que el deporte es una de las competencias de la Diputación, fomentar el deporte. No, si leemos bien las leyes, no necesariamente es una competencia de darle dinero a las federaciones. Se lo tendríamos que dar, como marca la ley, a los municipios para que ellos promocionen el deporte. Sería muchísimo mejor. Tenemos también, le damos dinero a federaciones deportivas, delegaciones deportivas, le damos dinero, es que podría estar el tiempo que me queda,
diciendo todas estas cosas. La cantidad de dinero y decís, bueno, pero es que son 6.000, 20.000, 30.000. No es demasiado, ¿no? El problema es que grano no hace granero, pero es que nosotros le estamos dando tanto despilfarro en cosas tan pequeñas que luego no tenemos dinero para hacer las que realmente podrían cambiar nuestra provincia. También quiero decir, si me lo permitís, que aquí hay un gasto que yo no entiendo, que pone actividades culturales y recreativas, plan provincial de lectura, 350.000 euros. Ah, perdón. Esa, gracias a Dios, es una idea de democracia orensana, es que no lo había reconocido tal y como estaba escrito, es una idea de democracia orensana para fomentar la lectura en la provincia de Orense, que es muy necesaria, el plan de lectura, y que además creo que va a potenciar la compra de libros en las librerías de toda nuestra provincia, y es una gran idea. No sabía que era nuestra, pero sí, me parece una gran idea. Muchas gracias. Muchas gracias. Perdón. Vale. Benega. Bo día a todos e todas de novo. Nada, bueno, pois hoxe Rafa efectivamente traía escrito e estudiado as modificacións de crédito. Hai cousas, lóxicamente, que comparto, hai outras que non tanto. Ao final, bueno, entendo que a primeira parte xa foi para curarse, porque despois décheche bastante caña ao señor presidente, pero ao principio xa dixeches que estaba cambiando un novo camiño, co cual estamos aí, non? Nos anunciamos outro día que íbamos a absternos. Evidentemente, consideramos que estes fondos están millor. E máis, vou dar unha sorpresa. Hai cousas que vamos a votar a favor. Sí, fíxense. Hai 41,5 millóns de euros, outro día o decía, que era, vostede chamalle histórico, a mí pareceme casi sorprendente, non? Que teñamos que levar unha modificación de crédito de máis de un tercio do orzamento desta Diputación, non? Non deixa de ser algo canda menos chamativo. E despois, nos xa lles digo que sí que vamos a votar a favor na modificación 225, é dicir, a da propia institución, porque entendemos que, habendo cousas que seguramente poderíamos retocar, vamos a dicirlo así, estamos de acordo en que a propia institución necesita ter fondos para o seu funcionamento. Unha vez existe, xa saben que a nosa postura é que a Deputación entendemos que podría susumirse cara arriba coa Xunta e para baixo cos concellos, pero, bueno, unha vez existe, ao final ten que funcionar e necesita ter orzamentos para elo, non? Por lo tanto, xa digo que este punto 2 vamos a apoialo. Despois, eu creo que sí que é mellorable. Fíxense vostedes que comentaba Rafa tamén, chegou o compañeiro Plácido a apellidalo Plan Varela, non? Canseime de dar a matraca e ao final algo deso foi, non? Adiante. Entón, eu creo que é importante perseverar e tentar ter obxectivos, e cando os obxectivos están ben plantexados e entendemos, polo menos eu así os entendo, que son xustos, efectivamente acaban saindo adiante e tendo éxito e sendo de algún xeito asumidos por todos, porque ao final eu creo que sí, efectivamente todos queremos o ben da cidadanía desta provincia, uns dun xeito e outros doutra, pero para eso estamos ou deberíamos de estar. E aí entra en xogo os 9,6 millóns de euros para os concellos. Eu admito que son 9,6 millóns de euros para os concellos, que se reparten entre todos os concellos da provincia. Despois do que dixo Marta, casi esta votamos en contra, porque dixo que eran 470.000 para 8 concellos, entón fixen as contas e dicen, coño, salimos a menos os do bloque. Pero bueno, pero non o digo por eso, digo porque facendo a conta de todos os millóns repartidos entre os 91 concellos e os que... Pero non é eso, o sea, eu sinceramente creo que ese non é o fondo da cuestión e así o traslado. Sí que nos gustaría, e trasladeino así nas comisións, que o plan Cooperou se vira reforzado. E por que o digo? Porque sí que pensamos desde o Bloque Nacionalista Galego que ese reforzo do plan Cooperou é algo irreversible, é dicir, que independentemente de quen este ao fronte desta institución, unha vez os distintos concellos asuman que eses fondos son deles a través dun reparto equitativo
non hai quen o bote atrás, porque todos os grupos políticos teríamos que soportar a postura dos nosos alcaldes e, lóxicamente, íbamos a ter que manter eses fondos. Polo tanto, nos seguimos aspirando a eses 25 millóns de euros. Saben que este ano, incluso que fixemos un plantexamento moi responsable a nivel de orzamentos, que finalmente non foi asumido, non foi negociado por o grupo de goberno, pero entendo que era algo perfectamente asumible, que en outras circunstancias se houbera falado e penso que houberamos chegado a un acordo, pero ao final insisto en que nós houbéramos optado, o noso plantexamento houbera sido que parte destes 9,6 millóns de euros a concellos foran a incrementar o plan Cooperou. E despois entramos neses 7 millóns de euros a entidades e asociacións. Eu creo que seguramente todas as entidades e asociacións necesitan eso e incluso máis, evidentemente. E seguramente se quedaron entidades e asociacións que viñeron petar a porta fora desta línea de axudas, de subvencións nominativas. Con todo, vostede o trasladou, eu agardo que así sexa, é necesario crear ese plan Cooperou entidades e asociacións, tamén con criterios obxectivos. Entendo que é complexo, eu penso que haberá que crear varias líneas, seguramente, non unha... Por exemplo, eu estes días repasando, decía, as culturais seguramente deberían ir por unha banda, as deportivas por outras, as benéficas asistenciais por outras, as empresariais por outro lado, incluso deixar un apartado de outros para aquelas que teñen un difícil encaixe en calquera delas. Pero, a min ocurríaseme estas 4 máis importantes, porque realmente eso sí que permite unha baremación interna dentro desa referencia, dese ámbito de actuación por parte de entidades e asociacións. E decía outro día, e manteño, e ten que haber unha parte que sí, que o grupo de goberno, a presidencia, poda dispor dela para proxectos que se consideren estratégicos. Lóxicamente, o que non tiña sentido é que esa parte, digamos, absolutamente discrecional por parte da presidencia fora a maioría do orzamento desta institución provincial. Con isto, pois nos absterémonos na partida a concellos, polo que lle estou explicando, porque a nosa vontade sería que ese plan Cooperou se vira sinceramente incrementado. No tema de entidades e asociacións tamén vamos a facer esa abstención, porque tamén entendemos que a nosa proposta é algo que creo que pode ser validado polo grupo de goberno e que así agardo que sexa e que melloraría de cara á cidadanía, de cara á transparencia desta institución, como se fai ese reparto de fondos públicos, pero efectivamente no que é o xeral a nosa postura vai ser permitir que esta modificación de crédito, xa o dixen nas comisións, se manteña, porque entendemos que eses 45 millóns de euros efectivamente non poden quedar guardados, non ten ningún sentido nunha provincia que necesita moito, ademais, ese desenvolvemento socioeconómico, que podemos tamén estar de acordo en que o mellor había que facer ese plan estratégico de ver que puntos son máis determinantes, pero, hai nos que son sabidos, coñecidos, reconocibles. Algúns deles veñen nesta proposta, outros non tanto, pero que sí que non há lugar a que eses 41,5 millóns de euros, desde logo, non vayan a mobilizar o tecido económico, socioeconómico da provincia, empezando polos propios concellos e esta propia administración. Por lo tanto, esa era a postura que trasladamos e a que mantemos hoxe. Nada máis. Moitas grazas. Pois moitas gracias por a súa intervención. Vamos. Partido Socialista. Quen fala? O seu portavoz Álvaro Vila. Bo día, presidente, bo días, compañeiros. A verdad que, con nerviosismo que entramos nesta sala, se nos tranquilizou Rafa, dicinos que a modificación vai salir adiante ca responsabilidade que ven atendo este grupo. O que me sorprende é o que cando comenta de que lle dixeron que non fose duro. Se depois na segunda intervención nos pode explicar un pouco máis por que non poden ser duros, pois estaría ben que nos aclarara o resto dos grupos.
Cando fai 2 anos se aprobou o primeiro plan Cooperou, o propio grupo de Democracia Ourensana nos dixo que nos vendíamos por un plato de lentesas. Menos mal que o aranceles xa non lle meteron todavía plato de lentesas, porque por 350.000 euros para libros, que nos parece moi ben, pero menos mal que os aranceles todavía non chegaron a este nivel. Vamos ao que vamos. Empezamos por o positivo, que é que se contemplan, se é verdad, que se contemplan varias das reivindicacións que, bueno, das inquedanzas que habíamos traído aquí no noso grupo socialista en máis dunha ocasión, como foi o incremento, digamos, do mantenimento das estradas provinciais. Nos parece algo positivo. Si seguimos votando en falta que se nos facilite a relación das mesmas. Nos gustaría ter a relación... ¿Qué? Perdón. Digo que nos gustaría que se nos facilitara a relación das estradas provinciais que se van a cometer estas obras. Tamén nos parece moi satisfactorio que se contemplen 500.000 euros para o plan de vivenda, algo que habíamos proposto o ano pasado aquí, e que creo que, se isto sale ben, debe ser unha partida a cuestionar, a ter en conta para ese incremento. Dixo antes da intervención o presidente de que se iba en breve a presentar o plan da disolución de Inorde, que habíamos pedido tamén no anterior o estudio. E tamén, ya isto digo, presidente, que creo que vai haber que empezar a atreverse a dicir que non sobre o tema de entidades e mancomunidades nas subvencións. É dicir, a mí me parece moi ben que se reflexen a imensa maioría, non vamos cuestionar ninguna delas, pero si habrá un momento que atreverse a dicir que non e intentar, por lo menos, que a maior parte delas poden ir a través de concurrencia competitiva por sectores. E sabemos a dificultad que ten a mesma, E tamén xa pusemos en algún momento de manifesto a doble financiación que teñen algúns concellos a través das mancomunidades. Hai concellos que non están a mancomunidades e non teñen esa doble financiación. E se hai mancomunidades que están con mala xestión, ademais, están levando unha financiación. Cando nos podemos analizar o que é a financiación dos concellos, digamos, no momento do plan Cooperou na subvención nominativas, indudablemente a vicepresidenta fixo aquí un relatorio, indudablemente, creo que agora entenderá porque na miña intervención o outro día e a reacción posterior da propia vicepresidenta non nos pode tildar de incomprensible a nosa intervención, porque se é verdade que fixo mención aos 473.000 euros con 562 con 16 céntimos que levan os concellos do BNG, tamén fixo relación dos 2.005.705 euros que levan os concellos do Partido Socialista, tamén fixo mención aos 6.901.174,05 euros que leva o Partido Popular, e isto tamén se pode manifestar en porcentaxes. O Partido do BNG, o Concello do BNG, leva un 4,92% deste plan. Os concellos do Partido Socialista levan o 20,76% deste plan e os concellos do Partido Popular levan o 73% do montante total. E non vou focalizar en ningún concello porque me parecería mal gusto e non o vou facer, pero iso é a realidade. E por iso a nosa intervención o pasado luns nas comisións. Por iso nos parece desproporcionada a reacción que se nos trate de incomprensibles cando é unha realidade. E é unha realidade porque a regla de xogo que nos habíamos marcado entre todos, non se levaron a cabo como se teñan que haber levado a cabo. E digo eu por qué. Porque a regla de xogo que nos habíamos marcado era un incremento en base a criterios obxectivos do plan Cooperou,
seas 30, 40, 50 ou 40, 50, 60, dependendo da cantidad que se poña arriba da mesa, e despois atender aquelas necesidades puntuales que presentábamos os concellos. E si é verdade que as reivindicacións ou aquelas inquedanzas que presentamos por parte dos concellos do Partido Socialista se recolleron na maior parte delas. Si é verdade. Pero a verdade leva implícita tamén unha falta de regla de xogo. Cando un concello, o sea, o Partido Socialista presentou unhas demandas que nos parecían aceitadas, equitativas, pero que non hai problema ningún que un concello, si eso se fora a financiar, en vez de unha demanda, presentar 2 ou 3 ou 4, como é no caso. Se o montante global é o que é, e o reparto tiña que ser equitativo, como nos había marcado na regla de xogo, ese montante tiña que ser repartido de forma igual. E chegamos a esta situación, o sea, non se dixemos, con esas premisas que foron engañosas, digo eu, incluso mal executadas. Chegado a este punto, realmente nós tuvemos un debate importante, e chegamos tamén á conclusión de que se alguén ten que poñer, digamos, cabeciña a isto, alguén ten que ser responsable e ten que ser o grupo do Partido Socialista. E, poñendo de manifiesto todo isto que acabamos de dicir, o Partido Socialista vai optar por abstención nas 3 modificacións de crédito que veñen neste momento. De momento, máis nada. Gracias. Bueno, pois, perdón, moitas gracias por a intervención. Segundo turno de intervención, Marta Novo. Moitas gracias. Bueno, agora que xa máis relaxados, gracias a todos, porque esta modificación vai a sair adiante non son por DO, sino tamén polo BNG e tamén polo Partido Socialista e, por suposto, polo traballo deste presidente e deste grupo de goberno que goberna na Deputación Provincial. Agradecerlles o seu voto de abstención para que salga esta modificación que sí que creo que podemos definir como histórica, pese o que diga Bernardo, porque é certo que parte de, obviamente, diñeiro que queda aí e que falta de execución do orzamento, e todos sabemos, pero como ocurre en todos os lados, e do propio remanente que temos, non? Eu, por analizar un pouco as súas intervencións, Rafa, podes ser todo duro que queiras, pásate todo lo que quieras, con mesura. Oye, eu non lle teño ningún medo de debate, non sei, tú nos aclararás nesa petición que che fai o señor Vila, pero bueno, se todo dio que queiras, aquí non hai, mentras non se falte o respeto, eu creo que todos aceptamos o debate, estamos debatindo e non hai medo a ningún tipo de debate. Entonces, bueno, obviamente sí que se incorporaron, bueno, pois podemos criticar o diñeiro que vai a algunha entidade ou algunha fundación, todo o que se fai nesta modificación, todos os cartos que van para as entidades ou federacións ou diversas asociacións redundan, son porque van a facer cousas na nosa provincia, na cidade e no resto da provincia de Ourense. Se san federacións a nivel estatal, hai a Federación Española de Baloncesto, obviamente, pois tamén a Federación Estatal, non? Pois, bueno, é porque vai a facer algo ou fixo algo nesta provincia, está clarísimo, eso non fai falta que o diga eu, é obvio, non? Que así é. Entón, bueno, pois a idea dos libros é fenomenal, pois vamos a ver como funciona e se valoran todas as ideas que poidan ser de aportación, pois eu creo que unha máxima do presidente a colaboración con todos os grupos dende o principio. Eu, señor Varela, perdóneme que non lle chame plan Varela e lle chame plan menor, porque é o plan do señor menor, eu sinto, o plan Cooperou é o plan do señor menor, porque, bueno, o presidente desta institución e aí está, quedará, pois foi el que no negociou con todos vostedes e obviamente pois é o plan Cooperou co apellido menor, creo eu, pero bueno, eso é un chascarrillo que obviamente pois é para a súa resposta do plan Varela, é un plan de todos. É un plan de todos, obviamente, eu creo que é moi valorado e que un pouco por respostar o que comentaban, non, que se incrementase ese plan Cooperou. É complicado meter nos orzamentos
isto que vai ahora para os concellos, que entre o plan cooperou esta modificación de crédito son 27,6 millóns de euros, eso é inviable metelos nos orzamentos para empezar dende o principio de ano, eso non pode ser, non dan os números, a Casa ten unha serie de servicios e de áreas que hai que manter e é imposible, por máis que facemos números, entón, agora que se pode, unha vez resultada a liquidación do orzamento anterior, pois obviamente eu creo que se supera calquera petición que houve aquí cando tramitamos os orzamentos, porque todos estábamos aquí e os debatimos conxuntamente e esa petición que facía, pois, por exemplo, o Partido Socialista de 3 millóns de euros se veu superada en 9,6 millóns de euros, porque o propio Partido Socialista, como ben decías, leva 2,05, bueno, 2,100 porque hai algunha partida que vai na parte das áreas da casa. Entón, eu creo que se atenderon todas as peticións, me parece que sí se pode traballar no plan tanto para sacar unha liña de subvencións pois máis competitiva e por concorrencia para entidades, como ben decía o señor Varela e despois apuntou o señor Vila, eu creo que sí que se pode facer, estamos traballando neso, pero, bueno, pois eu creo que se deu cobertura a un pouco todas as peticións de todas. Entón, eu agradezo o seu voto, a súa abstención e que esta modificación pois vai a salir adiante sen ningún voto en contra. Moitas gracias. Moitas gracias. Democracia Orensana. Muchas gracias, señor presidente. Solo para contestar a Álvaro Vila, al cual yo considero un amigo, lo conozco poco, pero lo considero un amigo, entiendo perfectamente que estés muy nervioso porque tú sabes que somos amigos, porque tus verdaderos amigos los tienes al lado, que ahora estáis con elecciones a secretario general provincial o de estas cosas, y entiendo que ahora intentes, pues, ser la oposición en la Diputación, pero la verdad es que sabes que no lo has sido. Tú has sido, pues eso, un apoyo incondicional al presidente de la Diputación, con todo el derecho. Yo ahí no te quito la más mínima razón. Tienes todo el derecho, o vuestro partido tiene todo el derecho a apoyar las cosas cuando las tiene que apoyar y cuando no. Eso no es ser incoherente, ¿sabes? Incoherente es haber votado en contra de la magnífica idea que es darles el dinero a los niños para que compren los libros que ellos quieran. Esa magnífica idea es una magnífica idea y vosotros votasteis en contra, y ahora vienes y dices tú, porque esta buena idea, no, perdona, es gracias a Dios sale adelante, pero no gracias a vosotros que votasteis en contra. Pero eso no pasa nada, tienes todo el derecho a ser todo lo incoherente que quieras en esta vida, pero hay una cosa y lo sé. Yo espero que ganes tú. Es más, si a mí me dejaran votar, votaba por ti. No porque me caigas muy bien, sino porque no conozco demasiado a Patricia. Pero lo que te quiero decir es que hay incoherencias e incoherencias. Y hay una incoherencia que a mí me dolió mucho y me puse como un loco aquí. Recuerdo que por eso me dicen, oye, Rafa, no seas duro, no te pongas como un loco, porque realmente lo haces tan bien que parece que estás loco. ¿Vale? Entonces intentaré ser lo más moderado y natural que sea. Pero hubo un debate en esta Diputación que a mí me indignó mucho, porque aunque no lo parezca, tengo ciertos sentimientos, pocos, pero alguno. Y entonces hoy he leído en El País de hoy una noticia que me volvió a indignar y me recordó aquel triste día. Y dice esto: España ha adjudicado El País, vuestro periódico, porque hoy en día los periódicos ya no esconden lo más mínimo en qué dirección van. Es una vergüenza mediática. El País. España ha adjudicado 46 contratos por más de 1.000 millones a la industria militar israelí desde el inicio de la guerra de Gaza. Desde el inicio de la guerra de Gaza. Yo estoy en vuestro partido y dimito y me voy, porque hay un límite y yo creo que este se ha pasado y hay que tener una cara dura para hacer estas cosas y luego, porque estoy convencido de que esas mociones que vosotros traéis os las mandan desde Madrid, y esto te lo digo con el máximo cariño y no intento ser duro. Gracias. Moitas gracias. Venegan. Nada, non intento apropiarme de ningún apelido, mas non lle puxera eu, fora outros diputados presentes desta sala, eran tempos.
o que xa trasladamos, é dicir, a nosa expectativa, e eu entendo efectivamente o que comentaba a Marta, tamén o entendemos, que é imposible que no orzamento vayan eses 25 millóns de euros, pero nada impide que incluso no propio plan de cooperación sí que vaya reflexado esa idea de chegar neste mandato eses 25 millóns de euros, porque ademais se ve que é posible, porque ao final acabamos, como vostedes moi ben din, sorpasando eso a través non só de Cooperou, sino a través de nominativas, non? Entón, bueno, eu aí creo que é cuestión de que vostedes se senten, eu, por suposto, si consideran que a oposición podemos axudar en algo, pois encantados da vida, entendo que estaremos todos os grupos, e ver como chegar a ese obxectivo, que un obxectivo, xa digo, que incluso sería respaldado, penso eu, pola inmensa maioría dos concellos da provincia de Ourense, independentemente de quen este ao fronte deles neste momento, porque ademais cada un, bueno, pois os concellos pois cambian, a xente vota como lle parece, o cual está ben, pero todos, cando estamos a xestionar, nos gusta ter ese colchón económico que che permite tomar decisións e non estar o albur de ver que vai pasando ano a ano, non? A partir de aí, a postura do Bloque Nacionalista Galego, eu non sei se temos sido irresponsables en outras ocasións ou non, agardo que non, que todos vostedes consideren que temos tido unhas posturas razonables dentro do que é o noso discurso e o noso facer, que seguramente, como toda obra humana, é mellorable, pero intentamos ter unha postura en defensa daquilo que consideramos o máis xusto e o máis beneficioso para os veciños e veciñas de Ourense. E hoxe, en esa postura, en esa forma de facer política que nos trae hasta aquí, vamos a, insisto, a votar favorablemente a modificación número 2 e a absternos na 3 e na 4. Nada máis. Moitas grazas. Partido Socialista. Sí. Eu cando lle dicía que fora dura era co Partido Popular, non comigo, a ver se me entende, non? Eu dicía que fora duro co Partido Popular, a ver se nos entendemos, non? Non, vamos a ver. E por outra parte, bueno, ese tema vámoslo deixar, que estamos, el tema interno do Partido Socialista vámoslo deixar. Mira, hai unha cousa. O libro sí, pero en Tabodela e na maior parte dos concellos da provincia non hai librerías. É que os meus veciños, para ser unha subvención sostible, van ter que coller o coche e vir ou a Ourense ou a Allariz a mercar os libros. Non, claro que facían antes. Ou tiñan a biblioteca pública que lle facilitábamos o libro. Refiérome que non é unha subvención totalmente sostible. E senón, metelle máis pasta para tamén pagarlle o transporte para ir a comprar. Non, que me refiérome que vos, a vosa incoherencia de cando foi o plan único que se quitou, o plan Cooperou, vos votasteis en contra porque non considerabas aceitados. Votasteis en contra. E agora vos absteñedes nesta modificación, que é un incremento do plan único, en base a esta proposta que facedes de libro de 350.000 euros, que me parece moi ben, pero que na imensa maioría dos concellos da provincia van ter que ir mercar fora dos seus concellos. Por iso dicía eu. Pero máis alá, ese debate que, bueno, que está como está, pois nada. Eu, simplemente, rematar, é dicir, un desexo, que sexamos capaces das próximas modificacións, si pode ser, digamos, que haiga, según as reglas fiscais, para outubro, setembro, que haya, se as hai, que volvamos á senda da regla del xogo, que nos hayan marcado, que creo que funcionaban ben, e que recuperemos nese sentido, bueno, o consenso entre os distintos grupos e podamos estar máis satisfechos ca próxima modificación. Máis nada. Bueno, es no turno de peche da presidencia. Bueno, en primeiro lugar, creo que de pura xusticia, lóxicamente política, agradecer que unha modificación como esta, donde os destinatarios
pois son, evidentemente, as necesidades da provincia, as necesidades da casa, as entidades deportivas, culturales, etc., e os concellos, porque, bueno, nos temos que cooperar con moita xente, pero fundamentalmente o noso obxectivo, evidentemente, é un obxectivo municipalista, é un obxectivo de cooperación cos concellos. E, por tanto, agradecer esa postura, evidentemente favorable, e facer un fito histórico que eu creo que se debía reproducir en moitos outros foros. O gallá noutros foros de debate, o gallá noutros lugares onde se tomen decisións, houbera, primeiro, este diálogo. A ver, temos que ser claros. Aquí chegamos e non levantamos a mão hoxe ou nos absteñemos porque sí. Aquí hai moito diálogo detrás, hai moita, lógicamente, a todo o mundo se lle preguntou, todo o mundo intentamos acoller as máximas, o máximo que nos plantexaron. Hai cousas clarísimas, por exemplo, plantexadas por o Partido Socialista, neste caso, que eles lo pediron no seu momento. Hai cousas plantexadas por Democracia ahora mismo, e hai cousas que, de outra maneira, plantexadas por o BNG, efectivamente, además dos concellos, que se teñen en conta. Por lo tanto, eu creo que eso é o primeiro que temos que facer. Eu agradezco, desde logo, como presidente e como veciño desta provincia, e como alcalde tamén, pues, que tamén teño esa condición, efectivamente representamos, creo que falamos en nombre dos alcaldes, pues agradecemos que haxe ese acordo. Agradezco tamén moitísimo o traballo da casa, porque é moi complicado elaborar unha modificación como esta de 41,6 millóns de euros, efectivamente, a veces con partidas grandes, pero outras veces con partidas de 2.000 euros, non? E atender a todo o mundo, e, por tanto, é un traballo que é moi importante, que levamos a cabo durante moitísimo tempo, e eu creo, poño en valor o traballo dos traballadores desta casa, non? Que, para min, desde logo, creo que para todos, son unhos magníficos profesionales que executan perfectamente aqueles acordos que temos no tema político. E despois, 2 ou 3 apuntes que eu creo que convén recordar que queden na memoria. Primeiro, efectivamente, nós xo falamos en comisións, pero mellor hoxe que é o pleno e cando máis trascenden os mensaxes é conveniente dicilo. Primeiro, efectivamente, sorprende que teñamos 41 e pico millóns de euros. Bueno, nós tamén concentramos todo aí, dixémolo, e vai un pouco ligado ao punto siguiente, que é o plan económico financiero. Cambiaron as reglas de xogo e había que ser valientes, porque outra opción era quedarnos con 20 millóns de euros desta subvención, pendiente de que non nos modificaran as reglas de xogo, non elaborar o plan económico financiero e quedarnos, efectivamente, pues, as entidades, os concellos, etc., sin 20 millóns de euros, non? Evidentemente, eu, cando se planteou isto, concentrado cos técnicos da casa e asumida a responsabilidade, optei por esta decisión, por a decisión de decir, se temos que guardar o diñeiro, guardarémolo máis adiante, cando non sea obligado, non agora, que evidentemente temos moitas necesidades e temos a posibilidade de facelo. Por iso é importante, porque quero recordar que tampouco é unha decisión temeraria. Esta casa ten débeda cero, gracias a todos. Esta casa cumple o plan de estabilidade e, por lo tanto, porque haxa unha regla tan discutible e ademais tan incoherente, porque recuperan as normas fiscales pero non se recuperan totalmente, e logo explicará mellor a vicepresidenta no seguinte punto. Se aumentan un pouco o teito, como aumentan xa agora po 25 o aumento do teito de gasto, a regla de gasto, e se simplemente recolleran as inversións financieramente sostenibles, non había que facer nada. Co que tiñamos feito estaba todo ben, porque cumplimos estabilidade, temos deuda cero e, por lo tanto, estaba ben. Entonces, o que é un pouco triste é ter 20 millóns de euros e non lle poder dar aos concellos, ás entidades, a nada, telos que ter nunha caixa con deuda cero. Iso é incongruente totalmente, non? Por iso, insisto, levamos a cabo esa cantidade. Insisto eu, pois eso, que hai un traballo previo de acordos, de moito diálogo, de moitos acordos, e efectivamente aquí tamén convén, porque houbo algún momento no que creo que houbo un malentendido, pero eu procuro cumplir sempre a palabra que se dá. E, por lo tanto, e sobre todo, cando é unha palabra, un compromiso que se adopta, sempre, pero en público, pois en público vincúlanos a nosa posición, non? Efectivamente, nós falamos, cando o Partido Socialista, a quen eu lle recoñecerei sempre que no primeiro momento que aprobamos o plan cooperou foi o que deu o paso. Iso é así. Se non fora o Partido Socialista,
non diríamos este plan cooperou. Tamén lle digo que o plan cooperou, mientras eu sea presidente, e creo que, como ben dicía Bernardo, nadie o vai a poder quitar, independiente de quen estea de presidente, ten a garantía total de que como foi pactado no primeiro momento, todo o mundo sabe, vaise executar totalmente. Esa é unha garantía por parte deste grupo, que a pouco que conte que a colaboración dunha persoa solo sería sempre para adiante. Eso está claro. Logo puxemos as outras condicións e falábamos, eu dixenlle que repartíamos, usted pedíame 3 millóns no plan cooperou, a maiores. Eu dixenlle que lle daba un con criterios obxectivos, pero ao final, cando nos saliu a liquidación, aí pudo ser o error, porque era moi fácil aumentar o plan cooperou e eu cumplir ao que dixen d'1 millón de euros tendo 9,6 millóns de euros. Aumento o plan cooperou nun millón de euros, que é o compromiso meu, ou aumento en 3, e ainda me quedan 6 para nominativas. Entón, o que fixemos foi outra cousa diferente, pero bueno, como pode haber algunha discrepancia, non pasará nada. Chegaremos aos acordos que chegaremos e non hai problema ningún. Que esta parte do plan, esta parte das nominativas que vayan nun plan cooperou. A mí dame igual dar 9,6 millóns en nominativas como reservar 1, 2 ou 3 ao plan cooperou e o resto nominativas. Témolo claro, e non hai absolutamente ningún problema, porque resultamos todos beneficiados e non hai ningún problema. O que pasa é que nos que dixemos, como todo o mundo leva máis, co que lle vai a tocar no millón de euros, pois o que falamos foi con todo o mundo, máis ou menos, e puxemos un pouco en función da población e das situacións, porque tamén quero aclarar unha cousa. Efectivamente, algún concello ahora mismo nesta modificación pois leva menos, non vamos a entrar en detalles, pero efectivamente, hai algún deses concellos que ten levado moitísimo. Por qué? Porque lle tocou un campo de fútbol, porque lle tocou unha residencia, algún destes concellos que agora vai así. E tamén hai o compromiso que o teñen, e fago explícito, de que ningún, e creo que é un acordo que podemos aquí tomar, ou un acordo no que podemos estar todos de acordo, valga a redundancia, de que se un concello recibe unha financiación doutra administración en donde teña unha aportación importante que sobrepase o diñeiro que el teña, eso se atenda. Algún compañeiro, somos alcaldes, algún compañero veu, que se me dan tal, son 500.000 euros, teño que poñer 100.000. Pois non vas a perder 400.000 euros porque tú non teñas 100.000. Ainda que che toque solamente 50.000. Eso vais a facer con todas as garantías, porque o importante é multiplicar os efectos do diñeiro. E, por tanto, esa garantía tamén a quero dar para todos. Por tanto, eu estou contento, estou moi contento, moi satisfeito do que transmitimos á sociedade desde esta casa. Primeiro, que este é un plan de todos, pode haber algunha discrepancia no reparto, pero se hai discrepancia corrixirase, é un plan de todos, é un plan que elaboramos, é un plan que falamos entre todos, e é un plan para todos. Ningún concello queda fora desta asignación. E respecto do que falamos, e xa remato, respecto do que falamos do plan de entidades e demais, bueno, xa temos falado en comisións e temos falado fora das comisións, que moitas veces hai cousas que se poden medir e hai outras cousas que non se poden medir tan claramente. Entonces, pois, en entidades é máis difícil medir. Tú nun concello mides a extensión, a población e tal, ben, pero nunha entidade que che ven a pedir, que lle mides? Número de socios, número de tal, pero a mellor ten unha inversión estratégica, en fin, é máis complexo. E tamén lle agradezco sempre moito ao señor Bernardo que me deixe un pouquiño de libertad, porque a verdade é que senón podían poñer aquí un robot que repartira o diñeiro e sobrábamos aquí os demais políticos, non? E iso tamén, a verdade, tamén costa. Pero, de verdade, este presidente repártelle pouco, máis ben atendo que lle piden e pouco máis. Bueno, pois con todo isto, moitísimas gracias por as súas intervencións, moitísimas gracias por facilitar que a provincia, as entidades, os concellos, en definitiva, os proxectos estratégicos desta provincia, o regadío da Limia, a Ribeira Sacra, 50.000 cousas que van aí, creo que hoxe salgan dotados económicamente e poidan traballar todo o resto do ano con este diñeiro e agardamos, e agora sí que remato, que efectivamente, pois, neste caso, se recapacite, se reconsidere esa situación que hai das reglas fiscais e, por lo menos, incluan, xa non digo que as eliminen, que eu creo que, en fin, non está ben que alguén se pode endeudar indefinidamente como algunhas administracións e outros, efectivamente, teñamos que ser a caixa de estabilidade deste país cando temos os menos recursos posibles, non? Neste caso, entidades provinciales e locais. Eu pido que, por lo menos, se recuperen esas inversións financieramente sostenibles co cual nos cumpliríamos
prácticamente aquí e non teríamos necesidade do plan económico financiero, que nos vai a facer é que teñamos que teñer nada ou ninguna outra cousa, vai nos facer que teñamos diñeiro e que non podíamos repartir. Iso é, en términos vulgares, o que é o plan económico financiero. Ter diñeiro e para cumplir a regla de gasto non poder repartilo. Bueno, pues sería triste que houbera 15 ou 20 millóns metidos na caixa da Diputación e que non lle puderamos dar 50 ou 100.000 a un concello ou a unha entidade que verdadeiramente lo necesita. Espero que eso cambie, e se eso cambia, e se todo sale como previsto, e polo tanto hai a liquidación, e a liquidación é positiva, e teremos máis recursos, pois evidentemente viríamos a outra modificación, e nesa modificación prometemos corregir algún erro se houbo nesta modificación por esta confianza que nos dan ustedes. Máis nada. Bueno, como falamos, ou como estaba acordado, vamos a votar por separado cada unha das modificacións porque hai algúns votos distintos e, por tanto, para que eso se podía facer. Así que, por lo tanto, empezamos. Por a punto 5, aprobación do expediente número 2, que son para entendernos as necesidades da casa. Vale? A favor? Vale. Bloque PSOE. Entendo que os demais, abstención. Sí. Os outros grupos, abstención. Sí. Vale. Perfecto. Queda aprobada. A aprobación do expediente número 3/25, modificación de créditos orzamentarios. Isto eran entidades, non? Bueno, pois a favor. Vale. Entendo que os demais, como falaron, abstención, non? Vale. E por último, a modificación número 4. Perdón. Perdón. Primeira emenda para incluir a Maceda. Vale, para incluir a Maceda, o GES de Maceda, os 40.000 euros do GES de Maceda. Bueno, a favor. Entendemos todos, non? Que incluímos. Solo la enmienda. No, votamos só a emenda e agora votamos a modificación. A ver, perdón, para que non haxa malos entendidos. Nesta modificación fixemos unha emenda porque quedaba, omitiramos o GES de Maceda, os 40.000 euros do GES de Maceda. E incluímolos. Vale, entón o que temos que primeiro votar é a inclusión do GES de Maceda. A inclusión do GES de Maceda. Entón, a ver, agora xa que a cabeza ben tal, a ver, a favor da inclusión. Vale. E agora sí, xa, incluído o GES de Maceda, votamos a modificación, vale? Que é a de concellos e demais, vale? A favor? Os demais, abstención, entendemos, non? Sí? Abstención, sí. Bueno, pois moitísimas gracias. Quedan aprobadas as 3 modificacións. Bueno, seguindo o orden do día previsto para o día de hoxe, a continuación ven a punto 8, non? Non, sí, punto 8. Bueno, que é consecuencia anterior, está en parte debatido, que é a aprobación do Plan Económico e Financiero da Diputación Provincial de Ourense para o cumprimento da regra de gasto con motivo da liquidación do orzamento. Ten a palabra. Como? Bueno, aquí eu lle pedín creo que con carácter previo ao debate, creo que non hai moito problema neste tema, pero de todos modos eu agradezco moitísimo que se dixo que, por suposto, estaba disposta a dar a súa opinión técnica. Lóxicamente, pois que a nosa interventora, Mónica, pois dé un pouco a explicación do que é a regla de gasto e do que é o que vamos ao plan económico financiero que ao final nos aconsella ela ou nos indica ela. Así que, por favor, ten usted a palabra, sin límite de tempo. Bueno, pois bo día a todas e todos. A verdade é que o Plan Económico Financeiro é o marco legal que temos neste momento e que nos exixe a legislación actual, a pésima legislación actual que temos agora mesmo, e, polo tanto, non hai moito que dicir. É dicir, hai 3 reglas fundamentais, que son regla de gasto, estabilidade e débeda. Esta Deputación hasta este momento cumplía as 3, e neste ano, na liquidación do 2024, incumpliu a regra de gasto. Persoalmente, para min, e só para min, a regra de gasto é un absoluto sinsentido para a administración local, pero é o marco legal que nos toca vivir. Polo tanto, a opinión persoal obsta, é dicir, sobra, porque nos movemos neste marco. Independentemente deso, a regla de gasto único que fai, que xa se dixo aquí nos puntos anteriores, é acumular excedentes de tesorería, é dicir, acumular contas correntes, o cal é absolutamente improductivo. Pero é o marco.
e, polo tanto, isto é o que hai. O incumprimento da regra de gasto entre as tres cousas, entre as tres regras fiscales, para min é a menos importante, porque por isto que acabo de dicir, pero, bueno, neste momento o que hai que facer é un plan económico financeiro que, se se pode cumplir xa na liquidación do 25 cos novos baremos, porque isto, ao final, o cálculo de regra de gasto son 5.000 contas diferentes con 5.000 axustes diferentes que dá o que dá, e, polo tanto, se o cumprimos no 25, coa liquidación do 25 respecto ao 24, isto estará salvado. Nada máis, moitas grazas. Moitísimas gracias. Moitísimas gracias. Bueno, pois agora xa con esta previa información que é conveniente ter todos, para non alarmar a nadie, non? Porque efectivamente podíamos alarmar de que había algún problema e creo que non hai ningún problema. O único problema que temos é ter que ao mellor deixar o diñeiro sin mover e esperemos que eso non ocurra así. Entonces agora xa entrando na defensa do punto. Non, porque esa foi unha intervención, non. Mónica, é unha intervención é de todos, entonces non é unha intervención partidista, é unha técnica, entonces ahora vamos falar os políticos, entonces novamente ten a palabra, neste caso, a nosa experta económica Marta Novoa. Experta para nada, non, a experta acaba de falar. Gracias, Mónica, por esa aclaración e polo teu traballo de asesoramento e sobre todo de redacción deste plan que é feito por ti e o teu equipo e sobre todo pola axuda que xa che comentou antes o presidente pois nas anteriores modificacións porque o traballo máis gordo está no equipo de intervención e foi moi arduo estos días. Entonces, bueno, pois obviamente a opinión técnica, pero é a opinión que seguramente todos compartimos, que xa levamos comentado nos anteriores puntos e pois o marco que temos, como ben di Mónica, hai que cumplir esa regla de gasto que se incumpriu fundamentalmente pola incorporación de remanente que fixemos na última modificación de crédito do mes de outubro de 2024 e que sumou eses máis de 16 millóns, creo que eran, que fixeron, non? Pois que eso todo houvese que traspasarse e como non hai as tan demandadas inversións sostenibles, pois hai que computalas. As inversións sostenibles, si as hai, non computan para a regla de gasto, non se teñen en conta e, polo tanto, pois seguramente estaríamos cumplindo a regla de gasto se estuveran aprobadas esas inversións financieiramente sostibles, non? Un pouco o que fixemos, pois bueno, pois é intentar poñer as medidas, non? Por que se incumple? Pois se se incumple por incrementar o, digamos, o orzamento por unha modificación de crédito, pois obviamente a medida correctora pois vai a ser non facer máis modificacións de crédito a partir de agora, Rafa, a partir de agora. Non facer máis modificacións de crédito que vendo que decía Mónica, como ese marco tamén cambia, tamén se actualiza esa tasa, xa non é o 2,6, xa vai a ser o 3,2 para este ano 2025, aínda que non aprobaron as inversións, pero iso sí está aprobado polo Consello de Ministros, entón xa é o 3,2 do gasto efectivo deste ano do liquidado no 2024 que nos vai facer subir o teito de gasto, eso contando non un pouco coa execución que se fai nesta Deputación que agardamos mellorar, é outra das medidas que xa adiantou antes o presidente na súa última intervención, pero que estamos traballando nelo con as reunións trimestrais co distintos departamentos da Casa para mellorar a execución, non? Porque boa parte do remanente de tesorería ven pola baixa execución e entón temos que asustar máis o que podemos, o que presupuestamos e o que executamos para que logo non teñamos que traspasar diñeiro o ano seguinte e nos perxudique. Pois outra vez no cumplimento das reglas fiscais. Nada, como ben dixo a interventora Mónica, pois cumplimos a estabilidade, non temos débeda, cancelada o ano 2023, estamos a cero, polo tanto, o único que nos queda é pois intentar cumprir a regla de gasto, que será que por ese incremento de teito de gasto e a execución que máis ou menos se pode conseguir, parece que poderíamos estar salvados, pero pode resultar a paradoxa de que veña unha liquidación positiva deses, pois como mínimo, mellor 20 millóns de euros como ocurriu o ano pasado e que, como ben decía o presidente, non nos poidamos utilizar porque non se aprobaron as reglas, as inversións sostenibles e teñamos certa dúbida ou medo, non? Entón, bueno, que non podemos volver a incumplir, eso supoño que é así, e non se pode volver a incumplir cando estamos debaixo do paraguas do Plan Económico Financiero, en 2025 hai que cumplir a regla de gasto sí ou sí. Entonces, pois teremos que, chegado o momento, tomar unha decisión, si
obviamente non están aprobadas as inversións sostibles, teremos que ter eses cuartos aí guardados, sin sentido, non? Porque, ao final, as administracións creo que non estamos para ter aforros, estamos para non ter débeda, ter algo aforrado, sí, por si ven un imprevisto, pero tampouco ter un montón de millóns sin poder facer proxectos, nin destinarnos tanto ás melloras ou proxectos que se poden facer desde esta casa, como tamén para volver a poder axudar aos proxectos dos concellos. Así que nada, traemos a aprobación este plan que non nos gustaría, pero que hai que facelo e nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias. Diego. Muchas gracias, señor presidente. Pues eso, señora interventora Mónica Legaspi, su opinión personal la comparto totalmente. Es más, usted sabe perfectamente que si en el mundo de la política se pudieran hacer fichajes futbolísticos, estaríamos dispuestos a pagar lo que fuera para fichar en el Concello de Ourense. Pero bueno. Tengo unha cláusula innegociable. Y la única pega que le pongo a este plan económico y financiero es que si lo llevamos nosotros en el Concello de Ourense, perdóneme, señor presidente, por ser comparativo, pero ya sabe, la vida es así. Para ver una cosa blanca hay que saber conocer el negro. Bueno, la única pega que le pongo, muy rápidamente, porque no quiero enrollarme, la única pega que le pongo es que si nosotros llevamos esto en el Concello, nos montan un cisco. Bueno, en los medios de comunicación saldríamos como una locura. Y iba a intervenir diciendo el nombre de una persona de su partido, pero me dijo, como digas esto, te mato. Entonces, como no puedo decir su nombre, voy a decir el de Jorge Pumar, que también está aquí, aunque no tenga nada que ver. Pero si usted escucha las cosas que nos dicen por gestionar muchísimo mejor que lo que hacen ustedes, bueno, me refiero saltándose estas cosas, porque mire, le pongo mire lo que ha comentado su vicepresidenta, a la cual tamén me cae moi bien, pero dice: a nosa esperanza é que o Estado apruebe as inversiones financieramente sostibles, porque si no va a ser moi complicado con estas modificaciones de crédito volver a mantener un cumplimiento de la regla fiscal. Es decir, nos vamos a basar todo en la esperanza. Pues no. Gracias a Dios estoy yo aquí para darles una nueva idea y creo que mucho mejor, que es ponerle velitas a San Antonio. Entonces, con cosas así, yo creo que la economía de la Diputación va a mejorar. Bueno, muchas gracias. Bueno, pues muchas gracias. A ver, ¿cómo vamos? Bloque, perdón. Del centro, pero tenía que ir poñer velas a San Antonio, non sei. Del centro, bueno. En Allariz somos máis de San Bieito en Allariz. A ver, sí, vamos por partes. Estos son cousas da macroeconomía, de Montoro a Montero, chegamos aquí. É certo que, bueno, todo, sobre todo nesto da macroeconomía, todo é susceptible de mudar dun día para outro, non? Eu acordábame ahora, mentras falábamos, de que Zapatero e Rajoy acordaron nunha noite porque alguén lles mandou mudar a Constitución española e dicir que o primeiro era que pagar a deuda, e iso fixoxe así de socate sin problema ningún. E isto, supoño que nun momento dado tamén, como se ten feito en outras ocasións, pois mudará ao longo deste ano, así que o Partido Socialista decida que xa non hai opción de pactar co PP, ou non sei se sí ou como será o conto. Somos un xuguete nas mans de outros intereses maiores, me dá a min a sensación, non? E este é un caso clarísimo. Miraba fai momentos datos, para este ano as entidades locais temos de adianto a conta 26.893 millóns de euros. Fíxense, eso para todos os concellos e entidades locais do Estado español, cabildos e deputacións, etc. E a semana pasada o señor presidente do goberno dixo que 10.500 xa para armamento no mismo día, non? O sea, así, fixo unha modificación express que se chama. Entón, vendo isto, pois, que queren que lles diga? Creo que facemos o que temos que facer. A conclusión a que chego é que, evidentemente, eses 41 millóns de euros que eu entendo que para esta provincia é unha cantidade moi importante, que no xogo este que se traen a nivel macroeconómico non deixa de ser absolutamente nada,
E ese é o problema, ao mellor, non? Que significamos tan pouco para o Estado, e me dá igual que este o Partido Socialista ou que este o PSOE á fronte, que ao final as entidades locais somos os que estamos por aí, e, bueno, home, hai que deixarnos estar, porque ao final somos que tamén a primeira babeira cara aos veciños, non? Os primeiros en escoitalos, en darlle unha saída ás súas expectativas, pero en realidade non somos máis que eso e non lles importamos, porque senón teríamos outra financiación, teríamos outra capacidade e bueno, en parte, eu creo que parte do problema deste Estado pois ben derivado de aí. Co cual, nos vamos a apoiar este plan económico financeiro. Non sei se terá esperanza poñer velas ou agardar que se cansen de marear a perdiz e efectivamente permitan que estas reglas fiscais deixen de estar en vigor, polo menos nesto, porque eu podo entender tamén que efectivamente hai outras reglas fiscais, xa o comentaba antes a señora interventora, que poden ter un sentido de evitar que haxa administracións locais que se endebeden en exceso, non? Que pasen do 50% dos seus fondos ordinarios, etc. Eso pode ter un sentido, aínda que tamén é absolutamente incumprido tanto por comunidades autónomas como polo Estado, que están endebedados a máis do 100% dos seus ingresos ordinarios e tira usted pa diante. Xa non lle digo en Estados Unidos, que andan ahora con eses problemas de deuda, que vaya a que teñen montada e, sin embargo, non pasa absolutamente nada porque lle dan o maquinillo de facer dólares e hasta mañá. Bueno, pois eso é o mundo no que vivimos. Nos facemos os nosos deberes, xa digo, neste caso, por parte do Bloque Nacionalista vamos a apoiar esta medida porque entendemos que hai que facer, pero o outro non depende de nós. Nada máis. Moitas grazas. Moitísimas gracias. Doña Elvira. Sí, moitas gracias, presidente. Bos días a todos e a todas. Ao respecto do discurso que facía o señor Cachafeiro con respecto ao compra de armas, acábame de chegar unha comunicación de que hoxe sai nun diario que o seu concello tamén comprou armas a Israel despois do 7 de outubro, xunto con outros concellos tamén socialistas. Entonces, quero decir, o discurso muda en función do destinatario. O seu tamén. Entonces aquí, leccións axustas, cada un ten que aguantar e ten que aguantar o pau da súa vela e moitas veces apandar co que non nos gustas. Por favor, está no uso da palabra, señora diputada, Non se alporicen, vale, pero nada. é o que ten... A ver, respetar o uso da palabra, Gracias, presidente. Isto é o que ten estar en política, que moitas veces pois temos que tragar grandes sapos. Pero bueno, vainos no cargo e vainos no soldo e vainos na representación dos cidadáns de todos os ourensáns desta provincia. Dito isto, si para un cidadano normal é difícil comprender a estrutura dos orzamentos en cuanto ao estado de ingresos e de gastos e por que non se poden mover partidas que teñen que ir no capítulo 1 para o capítulo 2 e por que non se poden mover os capítulo 1 e 2 que son os gastos de funcionamento de calquera entidade pública para o capítulo 6 que son investimentos, esas caixas encorsetadas que temos moitas veces, non? Dito isto, pois é moito máis difícil de comprender para a cidadanía o que implica un plan económico financeiro derivado das regras fiscais dunha lei que se aprobou alá polo ano 2012, a lei famosa, a lei de Montoro, para que o endebedamento dos concellos non seguira sendo desbocado. E recordo, por exemplo, o endebedamento do Concello de Madrid, que superaba os 7.000 millóns de euros. E tamén o meu. E cando falamos de que se incumplen esas regras de gastos e se ten que aplicar a lei, pois nesa lei se estipula que os concellos, cando superen ese 50% dos gastos, teñen que facer un plan económico financeiro. Unha palabra maldita, e digo maldita con coñecemento de causa, no meu concello. No meu concello que gobernei durante 4 anos tiñamos un plan económico financeiro que se estableceu no ano 2012 e que non nos libraremos dela hasta o ano 2032, verdad, Mónica? Con grandes medidas de axuste que implica moitísimas restriccións e o non poder facer pois moitas inversións e poñer en marcha moitos servicios que require a poboación.
Eu tamén felicito aos técnicos da área de intervención e nomeadamente a señora interventora titular Mónica Legazpi por este plan económico financeiro que nos relatou aquí brevemente na súa magnífica concreción de datos, que di o seguinte: o incumprimento da regra de gasto débese ao uso de remanente líquido de tesorería como medio de financiación das modificacións orzamentarias realizadas durante o exercicio 2024. Recordo a de abril do 24, tamén a de xuño, menos importante, a de outubro do 24 e a de novembro do 24. Dito isto, tanto a de abril como a de outubro son as de maior importe. E tamén volvo a citar a señora interventora cando nos explica magníficamente, escuetamente e con claridade que todas as modificacións que se fan antes do mes de xuño son modificacións que se poden chegar a cumprir e, polo tanto, non afectarían. Sin embargo, as modificacións que se fan ao final de ano, alá polo mes de outubro, hai que arrastralas ao exercicio seguinte e computan como regla. Por lo tanto, motivo de eso é polo que temos que facer agora este plan económico financeiro, que non significa, nin máis nin menos, como decía o presidente, que non poder botar man deses 20 millóns e telos nunha conta corrente. Unha mágoa, pero como digo, hai que cumplir a lei. Por lo tanto, nos votaremos a favor deste plan económico financeiro que non deriva para esta institución máis que ter aí suxeitos eses cartos. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Segunda intervención, sí. Un segundo. Sí, segunda intervención, Marta Novo. Gracias, presidente. Señor Rafa, a verdad que xa lle tiñamos medo antes, agora vamos ya a teñer máis medo, porque cuidado, a vostede con... Bueno, a ver, chascarrillos aparte, eu creo que este tema é máis serio do que parece, porque sí, aínda que nos parezca a todos que, bueno, pois é algo que hai que aprobar e que tal, pois pode perxudicar moito si te ves coa incapacidade de ahora podemos facer esta modificación, pero imagínate non poder facela. Ou nun concello, porque o problema vai a vir, e supoño que o Estado terá cando vexa, están a maioría deles aprobando esos plans económicos financeiros, porque hai un mes, e entonces pois eses máis de 8.000 concellos que hai en toda España, todos os incumplimentos que vai haber, e verá toda a cantidade de plan económicos financeiros que se van a ter que aprobar, tanto por os concellos distintos concellos como por as propias deputacións. Entón, eu, a verdade é que creo que esa lei que naquel momento, noutro momento, porque era 2011, esa lei Montoro, pois a señora Montero, 14 anos despois, pois ben, podía ter modificado algo, non? E a realidade é que as reglas fiscais siguen en vigor e ainda por riba veu o COVID e xa cambiou o mundo por completo e as facilitaron, suspendéronas naquel momento, tiñanas modificadas coas inversións sostenibles e agora ven a peor versión das reglas fiscais, a que é a máis dura de todas, non? Entón, eu creo que nestes últimos anos, pois despois de tanto tempo, ben se pudo facer algún cambio. De todos modos, agradezo ese voto favorable para que este plan, que é algo que hai que aprobar sí ou sí, que ten que salir, pois esa posible, e nós vamos a seguir actuando con responsabilidade, intentando cadrar as contas tanto da propia casa como as que o que se vai para os concellos e intentar mantendo obviamente esa estabilidade que é o máis importante, non? Pois das reglas fiscais non ter débeda e a estabilidade presupuestaria, que non é o mesmo que incumplir, aquí decía a señora Elvira Lama, que no Concello de Xinzo, supoño, non sei se era a estabilidade ou era a regla de gasto diferente, bueno, non é o mismo incumplir estabilidade que regla de gasto, e entonces, bueno, que isto é a regla máis absurda de todas e que solamente fai pois eso, bloquear os cuartos e cando cumples as outras normas. Entonces eu agradezolle o seu voto e nada máis, vamos a continuar agardando que se fan esas modificacións e non é, eu creo que incluso seríamos capaces de cumplilas polo que dixen antes, pero se aproban as inversións sostibles, pois moito mellor para a Deputación e para todos os concellos, que creo que somos os que máis o precisamos neste momento. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Democracia. Nada más que decir que estamos totalmente de acuerdo. Es un movimiento arriesgado, pero que estamos totalmente a favor. ¿Por qué? Pues porque no es lógico, ya lo han dicho ustedes aquí,
que el dinero tenga que estar guardado en unos bancos que ganan más que todos nosotros juntos y nuestros descendientes, sin poderse mover cuando hay enormes y necesarias urgencias en determinados pueblos, villas y ciudades. Por lo tanto, estamos totalmente de acuerdo con casi todo lo que acabáis de decir. Gracias. Moitas gracias. Bénega? Pouco máis que engadir. Simplemente acordábamos ahora dun dato, e que en algunha ocasión tuvemos que ter unha modificación de crédito a esta Diputación, non fai moito tempo, porque eu levo aquí 6 anos agora, para incrementar a partida orzamentaria dedicada a pagarlle aos bancos por ter os cartos ingresados nas cuentas. Cuidado, eso é algo así, é verídico, non estamos contando unha chanza. Entón, estaría ben que nos obrigaran a ter 20 millóns de euros na cuenta e pagarlle ao banco por telos. Sería... digo isto tamén porque moitas veces escoito o tema este de si pagan moitos impuestos os bancos, as grandes eléctricas. Fai pouco saían os resultados consolidados do ano pasado despois de impostos, e a verdade é que era datos non sei se decirles espectaculares ou espeluznantes, poderíame quedar en calquera das dúas expresións, porque falaban de miles de millóns de euros con incrementos por enriba do 20% de beneficios respecto dos beneficios do ano anterior, e ao mesmo tempo queixábanse de que tiña moitos impuestos, e eu decía, pero aquí en que me perdín, non? Entón, ao final, a verdade é que, xa digo, os intereses que moven, desgraciadamente, os estados e as grandes estructuras superestatais, como pode ser a Unión Europea, pois en moitos casos, insisto, desgraciadamente, non coinciden cos intereses da cidadanía de a pé, neste caso dos que estamos máis próximos a ela, que somos os concellos ou administracións locais. E así nos vai, non queda máis que apoiar esta medida para poder sacar adiante eses 41 millóns de euros e agardar que dende arriba visualicen que efectivamente é necesario mudar o que está agora mesmo para poder permitir aos concellos, que ademais son a administración que mellor cumpre, pero con muitísima diferencia, con toda a estabilidade orzamentaria, que utilicen os seus fondos para aquilo que están destinados, que é apoiar a sociedade na que viven eses concellos, e non para poñelos a disposición dos bancos para que podan seguir amasando esas grandes fortunas con eles. Nada máis. Moitas grazas. Moitas gracias. PSOE. Nada, moitas gracias, presidente. Decir que, bueno, que igual non é o mismo PEF que o plan de axuste, pero un deriva do outro, e, polo tanto, a moitos concellos que lla mola pois ter que lidiar durante tantísimo tempo con unhas medidas moi estrictas que incluso non permiten, pois, no caso, e fago referencia ao meu concello, como pode ser noutros, donde ocorre o mesmo, porque é o que coñezo de primeira man, non poder ni siquiera contratar a persoal pois para un servicio que agora mesmo están prestando os concellos tan básico, inda que non ben recollido na Lei de Bases de Réxime Local, como é o propio servicio de axuda a domicilio, e ter que contratar servicios externos. Xa por non falar de outros servicios onde pois non temos prácticamente, non teñen ou non tiñamos persoal, e tiñamos que recurrir a fórmulas de externalizar servicios. Polo tanto, reitero, este é un plan económico financeiro que vai a, bueno, que ven derivado dunha obriga fiscal por incumprimento desa regra de gasto que comentaba a señora interventora, e que non ten maior consecuencia que a que acabamos de relatar. Polo tanto, o noso voto vai a ser favorable. Pois moitas gracias. Non hai turno de intervención nada. Eu simplemente no turno da presidencia logo pois dar as gracias a todo o mundo por a comprensión, lóxicamente, por cumplir con unha obriga legal. Señor Rafa, se usted trae, eu entendo que un plan económico financiero derivado dun incumprimento da regla de gasto, non de outras cousas, da regla de gasto no Concello, eu creo que nadie lle tería ningún problema, porque é unha cuestión legal exactamente igual. Se son outras cousas, vale.
Bueno, pues venga, dito isto, vamos a votar. Venga, a favor. Moitas gracias, queda aprobado por unanimidade. Vamos ao seguinte punto do orden do día, que é a ratificación do convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e a Federación Galega de Municipios e Provincias e as Deputacións Provinciais da Coruña, Lugo, Ourense e Pontevedra en materia de emerxencias e prevención e defensa contra os incendios forestais para o desenvolvemento dos grupos de emerxencias supramunicipais. Ten a palabra para neste punto o diputado Plácido Álvarez. Gracias, presidente. Bo día a todas e a todos. Vou a ser moi breve, porque senón igual nos dai que o pentecostesco que ainda falta. E isto, pois, como se dice aí no enunciado da orde do día, trátase simplemente de ratificar un convenio que no seu momento foi negociado pois pola Xunta de Galicia, a Federación Galega de Municipios e Provincias e as 4 deputacións que nos representaron a todos, no que eu, pois, por encargo do presidente, estuve nesas negociacións. Que teño que dicir? Mellorable? Pois claro que sí, como todo na vida. E espero e deseo, como diría aquel expresidente do goberno, que na vixencia do convenio, así pode ser este ano, que a Xunta, a través dunha adenda, pois mellore o seu cofinanciamento dos GES. Como fixo da man do señor presidente esta deputación, non me consta nas outras, cos 40.000 euros que fai pouco se fixo mención a eles. Como saben, aquí en Ourense hai 11 grupos de emerxencias supramunicipais, conocidos como GES, máis a mancomunidade da comarca de Celanova que está asimilada como tal, que son Avión, Ribadavia, o Barco de Valdeorras, Castro Caldelas, Agudiña, Laza, Muiños, Lobios, o Pereiro de Guiar, Maceda, a Veiga e, como digo, a mancomunidade. O mapa de emerxencias nesta provincia con estos GES e o Consorcio de Bombeiros entendo que está moi completo e, polo tanto, pois toca seguir apoiando estas iniciativas e mellorando na medida do posible. E xa digo, é un desexo de todos que a Xunta, e me fago eco, porque entre as aportacións que se fixo aos ayuntamientos onde temos GES, non todos, pero a maioría deles fixeron aportacións para que foran negociadas a través do convenio e, bueno, pois a reivindicación que todos coincidíamos como máis necesaria era mellorar o financiamento, dado que a aportación da Xunta é a mesma nos últimos 3 anos da que pretenden que sean os seguintes 3. E, bueno, xa digo, vamos a desear co apoio do presidente, que me consta que está facendo alguma gestión para que eso mellore como a Diputación o fixo no día de hoxe. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias e perdón que non lle dei os 4 minutos. O sea, estaba en 4 minutos, estaba en 8, pero chegaron e sobraronlle 4, O sea que moitas gracias. Nada, democracia nada, BNG. Señor Puga. Bo día. Bueno, nós tamén imos apoiar esta proposta, porque entre outras cousas xa foi falado no seno da FECAM, xa foi acordado. A ver, iso non quita que, dende logo, por parte do Bloque Nacionalista Galego, entendemos que o sistema de emerxencias non é o mellor. Nos pensamos que debería de existir outro modelo, non? Sobre todo por os concellos, pensado nos concellos. Aos concellos isto representalle un problema importante, de feito incluso, arriscándose a ser sometidos a demandas xudiciais e que poden acarrear importantes demandas e custes, non? E sobre todo meternos xa na vía xudicial. Bueno, isto efectivamente o que acaba permitindo é ter un mapa de emerxencias que cubra toda a provincia, iso é bo, sobre todo tendo en conta a provincia na que estamos, non? Pero, insisto, eu creo que desde a perspectiva dos concellos, o mellor sistema, e supoño que tamén desde os propios traballadores, non? Porque hai diferencias despois salariais en función dos concellos nos que estén. Entón, quizáis o que debería haber unha reflexión que non nos corresponde aquí, senón que correspondería á Xunta de Galiza, é exactamente definir un sistema de emerxencias que terá que estar completado tamén co sistema de extinción de lumes forestais,
que variara, que fora complementario e que desde logo fose de ámbito galego e non ter que asumir os concellos pois esa parte de responsabilidade con derivadas complicadas que lle poden ter custes engadidos, non? Nada máis. Moitas gracias. PSOE, Tino. Hola, bo día a todas e a todos. Gracias, presidente. Bueno, pois, en primeiro lugar, agradecer esa aportación especial que se fai desde esta Diputación aos GES da provincia, porque, dende logo, 40.000 euros sempre axudan a enxugar un pouco ese déficit que temos nos concellos que dispomos deste servicio dos GES. Decía o compañeiro Plácido da mellora do financiamento, evidentemente, por suposto, claro que sí, pero tamén abundaba noutro tema que eu levo comentado en moitas ocasións o compañeiro Puga respecto a esa situación que vivimos nos concellos. É un servicio que non é como ter unha brigada de desbroces ou unha brigada de obras. Isto é moito máis complicado e nós non temos, e estou falando desde un concello que temos unha certa infraestructura técnica, non temos moitas veces a capacidade para para xestionar, sobre todo a nivel de prevención de riscos laborales, aínda que temos unhas asesorías externas, etc. E eu sempre plantexei aquí, cando xurdiu o tema do GES, pois esa necesidade dun apoio xurídico, dun apoio de prevención de riscos laborales, é dicir, unha guía que nos diga, oye, hai que cumplir con isto e con isto, hai que dotalos con isto e con aquelo, para evitar pois todos eses procesos nos que estamos metidos ahora mismo, procesos judiciales que, non sabemos en que van a acabar. Parece que se empeza a ver algo de luz nalgún deles, pero non sabemos en que van a acabar. Eu xa o dixen outro día na comisión, a nosa interventora, pois nos orzamentos do 2025, que aínda os temos por aprobar, pero ten apartada unha partida de máis de 500.000 euros para posibles indemnizacións. É dicir, é un tema moi serio que o Concello pois nos costa seguir ese ritmo de sobre todo a nivel de normativa e a saber que temos que cumplir. Se alguén nos guía nese proceso, pois moito mellor. Por eso lle pido a esta Diputación pois que se de algún xeito pois que se nos poña a disposición algún sistema, algún técnico, algún estamento desta propia institución para que nos sirva de guía. Moitas gracias. Perdón, o noso voto vai a ser favorable, por suposto. Moitas gracias. Señor Plácido, algunha intervención? Non. Alguén máis quere intervenir? Non. Bueno, pois eu, se me permiten, xo dixemos, eu creo que debemos poñer en valor o traballo desta Diputación, porque nos GES aquí danse varias cuestións. Ahora mesmo estamos aprobando un convenio da Xunta, que é un convenio igual para todas as diputacións, pero esta Diputación xa anteriormente con outras persoas aquí de todos os lados, e ahora mesmo fai un esforzo superior a calquera diputación, e como dicíamos o outro día, a que menos recursos ten, pero é consciente de que 40.000 euros, como aprobamos hoxe, para axudar os concellos, 40.000 euros para a maioría dos concellos ou para a totalidade, porque ainda que algúns como o Barco, que son os máis grandes, teñen unha certa capacidade e tal, pois fora de aí prácticamente a maior parte deles son concellos pequenos que 40.000 euros que tiñan que salir a maiores do seu peto é moi complicado. Entonces eu, e aquí xa lle dixen tamén, eu neste aspecto felicítome por o traballo que temos na Diputación e por que temos na provincia, porque gracias ao traballo feito anteriormente, cando a Diputación asumiu unha financiación maior que as outras diputacións, a Xunta ten a mesma financiación para todo Galicia, pero estando o director, acordo meu que a financiación, estaba presente nesas negociacións, plantexamos unha financiación maior das diputacións para restarlle a aportación aos concellos, que sabemos que son os que teñen que pagar o último pato, non? E só a Diputación de Ourense o conseguiu. E froito deso, conseguimos completar o mapa de emerxencias. E, por exemplo, xe temos 11 GES aquí, cando Pontevedra ten 4. E outros non asumiron a creación de novos GES. Nós, gracias a esa aportación inicial, conseguimos, unha, aumentar o número de GES e dúas, completar plantillas, como en algún sitio que estaban con 8 e pasaron a 12, non? E entonces eso creo que é moi importante. E hoxe o que facemos é pois completar este convenio, e eu espero, e vou a loitar por eso,
porque espero que a Xunta tamén nos bote unha man, porque o diñeiro da Diputación está claro que está para os concellos, pero entendemos que nas emerxencias a Xunta nos debe tamén botar unha man, e non é non é razonable que se faga un convenio 4 anos despois onde houve aumentos de personal, aumentos de gasto corrente, etc., e se faga exactamente nos mismos términos económicos, porque entón xa sabemos a quen lle cae o aumento. Se todo o mundo aumenta a mesma parte e hai que pagar máis, ao final o que paga é o titular do servicio, que somos os concellos. E, por lo tanto, pois eu tamén creo que aquí temos unha sensibilidade, pero que, por outra parte, nos levou a que unha provincia como Ourense, como provincia dispersa, unha provincia envellecida, tamén teña o mellor, eu creo que a mellor tasa de cobertura de emerxencias, tanto en parques de bombeiros, que temos tantos como Pontevedra tamén, estou falando do consorcio, como, desde logo, en Gesa, en donde superamos ampliamente, ou a outra provincia parecida a nos como Lugo, que non asumiu esta financiación e, por tanto, non desenvolveuse o mapa de emerxencias, de acordo? Entón, eu creo que iso que é un traballo que é bo para todo o mundo, e, por tanto, pois sei que aprobamos o que temos que aprobar, pero temos que seguir exigindo que se cumpla, e non só esta Diputación, que se cumpla o resto das administracións, se mo permiten, vale? Bueno, pois como aquí creo que non hai moito debate para a votación, vamos a votar igualmente. A favor? Vale. Gracias a todos. Bueno, pues agora empeza a parte de mocións, vale? No punto 10 temos a primeira das mocións previstas para o día de hoxe, que é a moción de Democracia Orensana para reclamar unha definición clara das competencias dos concellos e un financiamento xusto, especialmente no medio rural e nos servizos sociais, perdón. Ten a palabra o seu portavoz. Muchas gracias, señor presidente. Me han comentado a algunos partidos que el punto 2 no les gusta demasiado. A mí no tengo ningún reparo en quitarlo. Sí que me gustaría que si de aquí conseguimos lograr una idea concreta de cuáles son nuestras verdaderas competencias, las delegadas y las inventadas, pues sí que sería bueno transmitírselo al resto de los ayuntamientos de esta provincia, porque yo estoy convencido de que todos los que estamos aquí todavía no tenemos claro cuáles son nuestras funciones, en el sentido de cuáles son las competencias propias, cuáles son las competencias delegadas y cuáles son las competencias que podemos coger si nos da la gana y la ley no nos lo prohíbe. Y para empezar, voy a utilizar sus palabras que usted mismo dijo en el pleno anterior, que fue, la semilla que me dio la idea esta, porque digo yo, ostras, mira esto que lo hemos comentado y discutido un montón de veces y todavía estamos cada uno con su propia idea. Usted dijo, también quiero decir una cosa y que me corrija, si no, el señor secretario, que la prestación del servicio social es competencia del concello. De este tipo de servicios es competencia del concello por la ley de bases de régimen local. Y el señor secretario le dijo, pues más que por la ley del régimen local, por la legislación autonómica. En este caso, la ley de servicios sociales de Galicia, que es la que establece competencias de las entidades locales. Y me gustaba ver el careto que ponía el señor Bernardo porque no estaba de acuerdo. Y yo tampoco estaba de acuerdo. Y entonces, si conseguimos algo positivo y llegamos a una conclusión, nos va a ayudar mucho, porque uno de los grandes, para mí, males que tiene esta Diputación y muchos concellos es que están haciendo cosas que no tienen por qué hacer. ¿Y tú, por qué? Porque desde que llegué a este mundo de la política he aprendido que la mayor parte de las cosas se hacen por tradición. Coges a los técnicos, por cierto, si me permiten una frase que he transformado, porque había una maldición que decía entre músicos te veas, y yo digo entre jurídicos te veas, porque yo he visto a jurídicos pelearse entre ellos verbalmente y no llegar a ninguna conclusión. ¿Cómo es posible que las leyes sean tan ambiguas? Bueno, concluyendo, me gustaría, y sé que además esto ya se ha transformado en un verdadero problema de alta categoría, sobre todo por el SAF. Aunque probablemente el SAF sea lo que más se debata aquí, lo que sea como ejemplo, yo estoy hablando de todas las competencias en general. Tenemos, los concellos denuncian que están al borde del colapso por falta de fondos, por culpa del SAF. La FEGAN alerta de una situación de muchos concellos en Galicia, vamos a la quiebra. Os concellos del PP
instan al FEGAN a pedirlle ao Goberno Central que chegue ao 50% que lle corresponde por financiamento do SAF. É dicir, aquí hai un montón de gente que cada uno dá a súa opinión. A mí me gustaría, para intentar demostrar que tanto Bernardo como yo tenemos razón, me gustaría partir de 3 axiomas o 3 conceptos básicos. El primero es el artículo 149 de la Constitución española. Establece, en casos de conflicto, las normas o leyes del Estado prevalecerán sobre las comunidades autónomas. ¿Hay alguien que esté en desacuerdo con este principio o con este axioma? Si estáis en desacuerdo, podéis comunicarlo. ¿Hay alguien? No. Vale, bien. Segundo, es indubio pro reo, que quiere decir que en caso de duda, el beneficiario tiene que ser, en este caso, como no hay reo, la entidad o el organismo más débil. Y va a haber muchas dudas, porque lo que sí que reconozco es que estas leyes son bastante ambiguas. Y la tercera, sí, es quien legisla financia. En resumen, quien legisla en financiación pública tiene la responsabilidad de establecer las reglas para una gestión sana, transparente y responsable de los recursos del Estado con el fin de promover el bienestar general. Con estas 3 premisas, axiomas o principios básicos, yo creo que si todos estamos de acuerdo podemos llegar a una conclusión, con una serie de leyes bastante ambiguas. La ley que leía el señor secretario, me voy a la ley de la legislación autonómica, dice, de la financiación de los servicios sociales, y en el artículo 53, financiación por la comunidad autónoma, y establece, el Parlamento de Galicia aprobará anualmente los presupuestos generales de las cantidades necesarias para hacer frente al cumplimiento de los gastos derivados del ejercicio de las competencias de la Xunta de Galicia en materia de servicios sociales. Y el punto 2 de esta ley dice, la atribución a las entidades locales de competencias de titularidad autonómica en materia de servicios sociales deberá ir acompañada de la transferencia de los medios económicos, materiales y personales que resulten necesarios para el adecuado ejercicio de las mismas. Yo aquí entiendo que si es verdad que la Xunta de Galicia delega los servicios sociales, en el punto 2 establece que nos tiene que dar el dinero, los materiales y todas las necesidades para poder desarrollar esa competencia. Ustedes se pueden basar en decir, no, es una competencia propia. Aquí el problema es qué consideramos competencia propia o consideramos competencia delegada. Yo creo que va a ser el punto principal del debate. Porque en el artículo 54 es cierto que lo que dicen ustedes, la financiación por las entidades locales, dice los ayuntamientos tendrán que consignar en sus presupuestos las cantidades necesarias para la creación, mantenimiento, gestión y desarrollo de los servicios sociales de su competencia, con arreglo al artículo 7 de la presente ley. Pero en el anterior artículo nos dice que la Xunta de Galicia nos tiene que dar el dinero. Entonces, bueno, en caso de duda, axioma número 2, en caso de duda, a la parte más débil, que en este caso son los concellos. La ley reguladora de bases del régimen local, ahí ya no hay ningún tipo de duda. Dice perfectamente que los servicios sociales es una competencia delegada y que nos tienen que dar el dinero. No voy a volver a leer eso porque creo que el artículo 27 y eso lo hemos leído un montón de veces. Y ahora le dejo al señor Bernardo, que espero que me dé no solo el apoyo y la razón, sino que espero que lo hagas mejor que yo. Gracias. Sí. Bueno, pues vamos a deixar ao señor Bernardo que fale por sí mismo, non? Sí. Bueno, pois neste caso xa saben que estamos totalmente de acordo, é un tema que temos debatido en distintas ocasións. Non é que o segundo punto que era unha mesa na Diputación Provincial. Eu creo que isto vehiculizase a través da FEGAM, que é onde están todos os concellos e deputacións, e aí xa hai unha mesa de diálogo. O que pasa é que o problema é que hai que comprarlles sonotones porque non están funcionando, non? Pero ese é o problema real, que hai xa distintos acordos e ao final non chegan a
a bon porto. Ao final, para min, comentaba vostede antes que, claro, aquí como operan as leis, non, o sistema de prevalencia, eu creo que, salvo que exista unha modificación posterior a este respecto, para min operaría a Lei 27/2013 de racionalización e sostenibilidade da administración local, a lei que, ademais, fixo o señor Montoro do Partido Popular. E esa é a lei que determina, porque modifica as anteriores, e, por outra banda, está por enriba das propias leis autonómicas, que clarifica este tema. Hai cousas que clarifica que a min, particularmente como administración local, non me gustan, pero claro, teño que asumilas. E, sin embargo, outras que me encantan e vexo que as outras administracións non as asumen, non? Entón, por exemplo, no artigo 25, que está redactado así, o municipio, para a xestión dos seus intereses no ámbito das súas competencias, pode promover actividades e prestar os servicios públicos que contribúan a satisfacer as necesidades e aspiracións da comunidade veciñal en términos previstos neste artigo. O municipio deberá, en todo caso, como competencias propias nos termos da legislación do Estado e das comunidades autónomas, as seguintes materias. E unha delas, que xa digo que esta non é precisamente das que me guste, participar na vixilancia e cumprimento da escolaridade obligatoria e cooperar ca administracións educativas correspondentes na obtención dos solares necesarios para a construcción de novos centros docentes. A conservación, mantemento e vixilancia dos edificios de titularidade local destinados a centros públicos de educación infantil, de educación primaria e educación especial. É dicir, aquí, algo que nós sempre discutimos porque nos parece que non ten moito sentido, que algo que ten que ver totalmente con educación acabe competendo no Concello, como é a limpeza dos propios centros escolares e o mantemento dos mesmos, a lei di que sí, que nos toca. Pois, bueno, mentras non conseguiramos quen de cambiar esa lei ou de negociar coa Xunta outro modelo, isto sí que nos competería. Pero, indo a outras cousas que sí que entendemos que non nos competen, no artigo 28, os municipios deberán prestar, en todo caso, os servizos seguintes. En todos os municipios, alumiado público, cemiterio, recollida de residuos, limpeza viaria, abastecemento domiciliario de auga potable, alcantarillado, acceso a núcleos de poboación e pavimentación de vías públicas. Tamén, os municipios con poboación superior a 5.000 habitantes, parques públicos, bibliotecas públicos e tratamento de residuos. E nos municipios con poboación superior a 20.000 habitantes, ademais, nos demais de 20.000 habitantes, que ten que ver moito tamén co que se falaba no punto anterior, porque nas provincias de Coruña, por exemplo, e Pontevedra, hai moitos núcleos de máis de 20.000 habitantes que teñen que ter obrigatoriamente protección civil, evaluación de información de situación de necesidades de risco social e atención inmediata a persoas en situación de risco de exclusión social, prevención e extinción de incendios e instalacións deportivas de uso público. Nos municipios con poboación superior a 50.000 habitantes, ademais, transporte colectivo urbano e medio ambiente urbano. En municipios con poboación inferior a 20.000 habitantes, será a Diputación, neste caso, a que poda xestionar a prestación dos seguintes servicios: recollida e tratamento de residuos, abastecemento de auga potable a domicilio, evacuación e tratamento de augas residuais, limpeza viaria, acceso a núcleos de poboación, pavimentación de vías urbanas e alumbrado público. O artigo 27, que tamén di que queda redactado como sigue, fala de que hai outras competencias que poderán delegar o Estado e as comunidades autónomas nos municipios no exercicio das competencias. Claro, pero entón, se as poden delegar é porque son deles. Senón, non poderían delegalas, é evidente, non? Entón, o artigo 27 fala tamén que co obxecto de evitar duplicidades administrativas, mellorar a transparencia dos servicios públicos, o servicio á ciudadanía, en xeral, contribuir aos procesos de racionalización administrativa xerando un aforro neto dos recursos, a Administración do Estado e as comunidades autónomas poderán delegar, segundo criterios homoxéneos, entre outros, as seguintes competencias. Punto 1, vixilancia e control da contaminación medioambiental. Punto 2, protección do medio natural. Punto 3, prestación dos servicios sociais, promoción da igualdade, oportunidades e a prevención da violencia contra a muller. É dicir, esos podenos delegar, pero esos en principio serían servizos de competencia totalmente entre o Estado e a Administración Autonómica. Enténdese que neste caso a Administración Autonómica por delegación do Estado. E no punto 6 di, a delegación deberá ir acompañada en todo caso da correspondente financiación, para o cal será necesaria a existencia de dotación presupuestaria adecuada e suficiente nos orzamentos da Administración delegante para que de exercicio económico, sendo nula sen dita dotación. Eu, a verdade é que leo e releo e volvo á mesma conclusión. E ademais, di
e debería de facerse por un período de 5 anos, é dicir, non é algo que se vaya a facer anualmente e que a propia administración local ten que ser a que diga que sí, o sea, ten que admitilo ex profeso, non vale que cho den. Entón, a partir de aí, claro, hai unhos datos que saíron nestes últimos días por unha enquisa que fixo a FEGAN ao respecto dos custes, en concreto o servicio do SAF, porque é o que máis nos apreta a todos o zapato. Vamos, é un servizo que, por un lado, é imposible deixar de darlle aos nosos veciños e veciñas pola propia situación a nivel de avellentamento que temos nas nosas realidades e, por outro lado, que afoga as economías dos concellos. Por qué? Porque o que di esa enquisa é que agora mesmo o precio medio por hora do servizo está en 24 euros e as aportacións que nos fai a Xunta, que en principio son as da Xunta e o Estado, son 12 euros. Bueno, pois está claro, un servizo que teóricamente non deberíamos de ter custe nos concellos, os que máis poñemos somos nós. É evidente, non? Porque despois, ademais, discute a Xunta e se o Estado lle dá o que ten que darlle, o Estado di que lle dá máis do que pon a Xunta, que me dá igual. Sinceramente, nós non deberíamos de ter que poñer nada e estamos poñendo unha cantidade moi importante, a máis importante. E a realidade é que eso, ademais, cada vez se está a disparar máis. E, bueno, e ademais despois se dedican a legislar cousas que eu pois me parecen estupendas, pero a ver quen coordina o sistema, porque o modelo este que falaban agora de que o propio SAF vai ser tamén responsable de acompañar a estas persoas que vivan solas aos centros médicos ou facerlles a compra, pero eso como vai ser posible? Como vas a coordinar un servizo que van a ir ao médico e non sabes nin a que hora entra, nin a que hora sae? Pero alguén se sentou a ver isto na realidade, como vai ser posible xestionar isto e os custes que vai ter? Isto collen, lexislan, xa tamén teño feito algunha vez aquí referencia a que en vexo as entidades locais de Euskadi. Bueno, por un lado, porque as diputacións ali son o ente recaudador, co cual, claro, o que recada ten a posibilidade de ver como reparte, como as diputacións dependen dos concellos, os concellos vamos decir que non lles vai mal. E, por outra banda, ali, claro, como eso é o que a forza que teñen as entidades locales en Euskadi, fixeron que o propio Parlamento Vasco elaboraron a lei pola cal cada vez que se fai unha nova competencia, cada vez que se atribui unha nova competencia aos concellos, obrigatoriamente ten que ir acompañada da dotación orzamentaria suficiente para cumplila. Iso é o que debería de ser. Porque aquí tamén vivimos outra fai pouco, primeiro cunha lei de ámbito galego, despois cunha lei de ámbito estatal, que tamén temos falado aquí varias veces dela, non? A de benestar animal, que está moi ben. Pero de onde saco eu, nun concello como Allariz, entre 300 e 400 mil euros, fixéramos o estudio que o propio servizo da Diputación Provincial, de custe para a castración dos gatos e mantemento das colonias, adicamos 400.000 euros a eso sin que haxa financiación. Eu, de verdade, pois non sei, seguramente habería xente que está de acordo no propio Concello de Allariz. O problema é que explicarlle iso á maioría da ciudadanía cando temos tantas eivas nos propios servizos de cara ás persoas, pois non sei. E, bueno, os que estamos aí ao final temos que tomar determinacións. E a verdade é que, bueno, pois, eu teño claro as prioridades no noso caso, pero resulta difícil, porque a xente dice, no, pero que o pon a lei. Dices, xa, a lei sí, pero e os fondos para aplicar a lei, onde están o acompañamento? Por lo tanto, xa digo, nós votaremos a favor desta moción que trae hoxe Democracia Orensana, e é un tema que seguramente dará que falar, porque como estamos falando de fondos e de como se fai o reparto e a nivel Estado e a nivel Xunta, as entidades locais non estamos ni mínimamente tomadas en serio, pois é un problema serio, porque despois os veciños a quen se achegan é a nós para recibir eses servizos. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. O portavoz Álvaro Vila. Sí. Perdón.
Bueno, alégrame, a maio dixen, creo que ayer, que coincidimos en algún lado, que Democracia Rexana hubiera traído unha moción, hubiera traído esta moción, e hubiera interiorizado que hai vida máis alá da Plaza Maior, o sea, indudablemente, que temos vida máis alá da Plaza Maior. E a min gustame o segundo punto, A min o segundo punto, ustedes son os que teñen a moción, e tal, pero a min parece má caída o segundo punto, porque sí creo que temos que facer este traballo. Eu creo que, lendo a moción, e vendo despois os argumentos, isto, ao final, trátase de diñeiro. Básicamente, podémolo enmascarar ou podémolo adornar, todo o que queramos, pero trátase de diñeiro pos concellos. Pasta. E claro, pasta. Pero claro, é que nos encontramos, cando estamos demandando a distintas institucións que trasladen, financien eses servicios que nos encomendan moitas veces, con transferencias, con competencias que unhas desexamos, outras non desexamos, pero en todo caso non las impoñen. Pero claro, fai uns días saliu o Consello de Contas cun informe que, claro, que nos dice: la Xunta de Galicia deja de ingresar aos ayuntamentos gallegos 91 millón de euros. 91 millón de euros. Lo que vuelve a poner sobre la mesa una realidad. Una cosa es lo que se anuncia que se va a invertir y otra la que realmente se ingresa. 4 de cada 5 euros que orza a Xunta para as entidades locais de Galicia teñen as finalidades definidas, de forma que non teñen ninguna capacidade de decisión sobre o seu destino. Nos dice tamén, ou dícenos tamén, as entidades locais de Galicia teñen unha participación meramente testimonial na xestión dos fondos europeos asignados polo Estado da Xunta. 2.475 millóns de euros ingresados, esta transferiu ás entidades locales un 0,01%. Repito, 0,01%. É dicir, unha participación marxinal co que ten que ver co tamaño da planta municipal e a súa escasa capacidade para xestionar. E claro, esta é a realidade. Esta é a realidade. Porque, como ben sabemos todos, os concellos, sobre todo no rural, nós financiámonos a través da participación dos ingresos do Estado, o chamado PIE, que é unha transferencia incondicionada que ten como finalidade dar cobertura ás diferencias existentes entre a necesidade do gasto das entidades locales e os recursos que poden obter por seus propios medios. Tamén nos financiamos que a participación nos ingresos das comunidades autónomas, o PICA, que é unha transferencia incondicionada tamén que se realiza como cooperación económica a través do Fondo de Cooperación Local, a través do Fondo de Cooperación que falamos 1001 vez deles, e dun Fondo Extraordinario de Apoio aos Ayuntamientos. E despois, os que os teña e os que podien, tributos propios creados e xestionados por as entidades locais. Indudablemente, nos concellos pequenos, a capacidade de tributación témola moi reducida. E isto se traduce en porcentaxes. O sea, da participación dos ingresos do Estado supón un 37% de ingresos dos concellos. Da participación dos ingresos das comunidades autónomas representa un 36% da financiación. Claro, isto nos suma un 73%. Nas capitales ou nas grandes cidades podedes compensar probablemente ese 27% con tributos e impostos. Pero nos concellos pequenos, que facemos? Donde sacamos ese 27% para autofinanciarnos os nosos servicios? Imposible. Entonces, benvida a moción. Eu creo pouco máis teño que añadir, digamos, sobre o que puxestes tanto Democracia como BNG. Estamos infrafinanciados. Como ben recordades, fai un mes, máis ou menos, trouxemos unha moción ao Partido Socialista neste mesmo sentido. Nós vamos a apoiar, por suposto, esta moción con todos os seus puntos. Moitas gracias. Gracias. Por parte do Partido Popular ten a palabra a súa portavoz. Bo día, gracias, presidenta. Non sei se, a final, retirades o punto 2 ou mantedes.
vale. Bueno, pois en vista de que se retira o punto número 2, a posición do Partido Popular é a favor. Este é un debate que se trae, pois unha vez máis, a este plenario, sí que é necesario, efectivamente, pero o cambio pasa pois por modificar realmente o modelo de financiamento e que se inclúan nos criterios pois elementos como o envellecemento, a dispersión xeográfica, porque son vitais para poder facer viable o goberno, a prestación de servicios e, por suposto, a de inversións, sobre todo nos concellos rurais, sen ter que correr en perigo de ter que endebedarse, non? Neste caso, hai outras comunidades autónomas nas que os concellos están conformados únicamente por unha unidade de poboación e moitas veces incluso con moi pouca poboación. Eso fai que prestar esos servizos sexa máis económico, pero no caso de Galicia somos concellos con moitísimos núcleos de poboación, con unha dispersión xeográfica grandísima e prestar servicios como o lixo e demais, o lomeado público, servizos que son obrigatorios, faise difícil e faise moi complicado e, por tanto, moi caro. Dende logo, nos entendemos que isto é necesario definir ese novo modelo, é necesaria tamén delimitar as competencias e tamén é necesaria que haxa unha financiación acompañada a esas novas delegacións de competencias que nos fan outras administracións. O SAF, por suposto, a verse por fin en unha realidade que se financie o 100%, porque, dende logo, é o elemento que máis descuadra as contas nos municipios, sobre todo nos pequenos. Por tanto, é importante que se lle traslade isto ás administracións competentes, a FEGAM, a FEN e os gobernos que teñen, neste caso, a capacidade de financiación ás entidades locais e que escoiten e fagan algo, porque levan moitos anos traballando sobre o tema, pero, de momento, poucos avances houbo. Por a nosa parte, nada máis, e gracias. Moitas gracias. Por parte de DEO, ten de novo a palabra. Muchas gracias, señora vicepresidenta. Álvaro, sí, tienes mucha razón en lo que dices, pero esto no solamente va de dinero, aunque es fundamental para todo, no va solo de dinero, va de saber qué es lo que tenemos que hacer, que ese es el problema. Yo cuando vengo aquí sé que caigo mal porque siempre estoy diciendo, pero que esta no es competencia de la Diputación. Es que esto que traéis aquí, claro, estoy cansado de hablar de temas que no vienen a cuento en la Diputación. Y en los concellos pasa igual. Si supiéramos a lo que nos tenemos que atener y realmente hacer, creo que nos iría mejor. Porque, vuelvo a decir lo mismo, es que las competencias propias ya no dan abasto los ayuntamientos. Claro que es una cuestión de dinero. El dinero es fundamental. ¿Y sabes por qué? Porque nosotros, si sabemos cuáles son nuestros derechos y nuestras obligaciones, podríamos exigir. Y esto, yo no puse el punto por no ponerlo, pero yo diría, pues vamos a poner una denuncia. Y yo denunciaría a la Xunta de Galicia. Y os voy a decir por qué. Considero a la Xunta de Galicia la principal culpable de esta situación. Porque si es verdad que ellos se escudan con es que a mí el gobierno del Estado me debe 500 millones. Oye, me parece muy bien, tienes toda la razón. Y lucha por esos 500 millones que te tiene que dar. Pero tú tienes una obligación con todos nosotros. Primero, tú has transformado una competencia delegada en una competencia, entre comillas, y ahora os voy a demostrar las comillas estas, en una competencia propia. Y estás arruinando a todos los concellos, que lo están pasando fatal. Y si nosotros sabemos eso, pues creo que nos podríamos defender mejor. Vuelvo a decir lo mismo, la mayor parte de todos los alcaldes de nuestros pueblos piensan que es una obligación por ley y que lo tienen que... Y no es cierto, yo considero que no es cierto y que deberían de defenderse y luego, vuelvo a decir lo mismo, luchar por nuestras competencias, que ni siquiera damos abasto con ellas. Y os voy a decir por qué. Porque la Xunta de Galicia tiene unos presupuestos de 14.000 millones de euros. Y ella, la Xunta de Galicia, hace sus presupuestos. ¿Y sabéis cuánto se gasta en el SAF? Pongo al SAF como ejemplo. ¿Sabéis cuánto se gasta? En el año 2013 se gastó 112 millones. En el año 2024, 128. Y en el año 2025 se va a gastar 140 millones. Y los pueblos de la provincia de Orense y del resto de Galicia están, ¿se puede decir la palabra aquí, jodidos, señora vicepresidenta? Pues los pueblos de Galicia están jodidos porque la Xunta de Galicia, cuando hace sus presupuestos, se gasta menos dinero que lo que se gasta en la TVG, que se gasta 140 millones. Y a nosotros nos critican, es que vosotros solo hacéis fiestas. Eso es mentira, porque lo único que hacemos son obras. Y luego las fiestas las hacemos porque es una competencia propia.
Y ahora al señor Bernardo, con el que me da siempre rabia estar siempre de acuerdo con él, porque quiero un debate contigo algún día, te voy a demostrar, me hizo mucha gracia, porque pensamos bastante. Yo tenía que saber cuál es la diferencia entre una competencia delegada y una propia, aquí tal, y yo dije, estas leyes son ambiguas, tal. Entonces me hice un mapa, porque como soy bastante corto para estas cosas, hice un mapa. Y además utilicé como ejemplo a el SAF y el mantenimiento de los colegios, que es una competencia propia del Estado y delegada a la Xunta de Galicia y que nos obliga, por lo tanto, es decir, no hay excusa, aunque todos estemos en desacuerdo con ella. Vale. Y entonces dice, tipo de competencia, el SAF, competencia propia según la legislación autonómica. Mantenimiento de los colegios, competencia obligatoria según la legislación estatal y local. Norma que lo impone, el SAF, Ley Autonómica de Servicios Sociales, la ley tal. Y mantenimiento de los colegios, Ley 785, régimen local, estatal y la tal, estatal, leyes estatales. Grado de obligatoriedad. Depende del desarrollo autonómico y convenios con la Xunta. Es decir, que en otras comunidades, esta competencia del SAF, a lo mejor la tratan de otro tema. Conozco a dos autonomías. Mantenimiento de los colegios. Es obligatoria para todos los municipios con centros educativos del Estado, de todo el Estado. Financiación. Cofinanciado con la Xunta más ayuntamientos. Reclamable si es insuficiente. El mantenimiento de los colegios, normalmente a cargo del ayuntamiento, aunque puede pedir apoyo. Pero aquí es una ley de competencia propia y no hay excusa, aunque todos estemos en desacuerdo. Posibilidad de renunciar. Difícil, pero posible si se justifica incapacidad y lo asume la Xunta. Mantenimiento de los colegios. No. Es obligatorio legalmente, aunque todos estemos en contra. ¿Quiénes marcan los estándares? La Xunta de Galicia en el SAF y el Ministerio de Educación en el mantenimiento de los colegios. Bueno, y por último, colaboración supramunicipal. El SAF puede mancomunarse o externalizarse. Mantenimiento de los colegios no se externaliza, aunque se puede contratar mantenimiento. Esta es la diferencia. El SAF es una competencia delegada, aunque le podéis llamar de otra manera, o le podéis llamar competencia propia autonómica, pero delegada. Entonces, cuando es una competencia delegada, tenemos todo el puto derecho a exigir que nos den el dinero. Y esto no es para defender el Concello de Ourense, que está de sobra apoyando a los servicios sociales. Es para defender a los pueblos de la provincia de Ourense que cada vez están más jodidos. Moitas gracias. O bloque desa palabra, Bernardo. Bueno, eu creo que está claro e sempre centramos o tema no SAF porque é verdade que é un servizo que absorbe moitos fondos e que cada vez absorbe máis por a realidade social que temos nos concellos, especialmente no entorno rural. Mais alá deso hai outro debate de fondo tamén que é a financiación que temos as entidades locais por parte do Estado e da propia Xunta de Galicia, que non deixa de ser tamén un debate moi interesante, non? Ahora xa son datos un pouco vellos porque os recollí no seu momento de 2023, falo sempre de que, por exemplo, a capital do Estado, Madrid, recibe por poboación 600 euros por habitante do Estado, mentras que un concello da provincia de Ourense, a Gasa Capital, que ten outra forma de financiación por ter máis de 20.000 habitantes, estamos en torno aos 220. Claro, dice, bueno, é verdad que unha gran cidade ten unha serie de competencias a maiores, é certo, pero ao mesmo tempo o coste dos servizos é absolutamente diferencial, sobre todo na nosa realidade, non? No Concello de Allariz temos 92 núcleos de poboación. Que custe ten dar o servicio de recollida de lixo, os augas e saneamento, alumeado público? Sempre o conto. Nos temos núcleos de poboación onde temos ao mellor 2 farolas por habitante, ou máis. Mentras que, evidentemente, nunha capital, xa non digo en Madrid, cos rañaceus, tú, para alumearlle a 1000 veciños, encendes unha farola e xa chega. Claro, pois, como é posible que teña máis financiación, máis premio, donde o custo dos servizos é infinitamente inferior? Non ten nin pés nin cabeza, pero é a realidade que temos neste Estado. Que pasa? Que, bueno, por outro lado, a realidade tamén é que cada vez vive máis xente en grandes cidades, en grandes concentracións humanas, e, polo tanto, é onde máis vota. Esa é a realidade. Entón, cando se fartan desde Madrid, dame igual un partido ou outro,
en decirnos o da España vaciada, e tal, eso irse a facer a foto nun momento determinado. Pero despois, cando chega a hora de legislar e ver como se reparten os fondos, eso esquécese e vamos ao que importa, que é donde hai máis xente para que estén máis ou menos contentos dentro da realidade. Non? Despois, eso, os dos pueblos, bueno, xa viven tranquilos, entre comillas, pois que sigan vivindo tranquilos. Entón, bueno, é algo que podemos seguir debatindo, que seguiremos debatindo sin dúbida, e eu aí tamén apoio unha cousa que decía Rafa, e que na FEGAM xa o teñen valerado en algunha ocasión, que é levar estes tribunais. Se temos a razón, levemos aos tribunais, e ademais, se non, pois que un día nos digan que non temos a razón, que realmente estamos interpretando mal a legislación vixente e que en realidade o que dice é que non lo comemos nós. Ao mellor salimos trasquilados, porque despois a xunta igual dice, pois nin os 12 euros que vos damos, non? Isto é cousa vosa. Bueno, collemos, pechamos a porta do Concello e xa virá alguén que faga o traballo, porque evidentemente non vai haber forma de asumilo, non? Pero, bueno, eu sí que creo que está moi ben falar, está moi ben que intentemos chegar a acordos, pero se isto nun prazo curto xa, porque levamos moitos anos con elo, non ten unha traslación efectiva de como se vai vehiculizar, dándolle oportunidade ás administracións locais de xestionar unhos fondos equitativos coas súas competencias, pois haberá que chegar a eses tribunais contenciosos administrativos e que, de alguna forma, isto se verifique e se diga, pois isto faise así, por que o que pon a lei? Como que nes teñen que interpretalas son os xuíces, pois que o fagan. E pouco máis. Nós, evidentemente, vamos a apoiar a proposta que trae hoxe Democracia Orense. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Álvaro. Sí, pouco máis que añadir. O que a mí me sorprende esta situación é que se nos leva todo o que levamos de ano anunciando de que se vai actualizar o SAF, que andan aí en negociacións permanentes, que a Xunta de Galicia vai poñer máis diñeiro encima para os concellos, e, oi, estamos no mes de abril, acabamos o mes de abril, maio, todavía non hai noticia ni nada polo estilo. É dicir, non sei quanto tempo necesitan, pouco diagnóstico o temos sumamente claro, creo que por todas as partes, os costes os temos moi claros tamén todas as partes, e a que esperan, digamos, para poñer o orzamento encima da mesa e aumentar, digo, SAF como outro tipo de competencias. E despois xa recalco unha vez máis, é dicir, un pouco en relación á informe da conta, é dicir, a Xunta se dá moito tipo de subvencións, pero subvencións teledirixidas, é dicir, que ou faz aquilo ou non o faz. É dicir, que a mellor moitas veces non é o que necesitamos os concellos. Non é o que necesitamos os concellos, de feito, eu por primeira vez nestes 5 anos hubo subvencións que eu este ano non pedín en Tabadela porque non me eran caídos ou esa necesidade xa tiña cuberta. Entonces, no montante global non me resulta satisfactorio. E creo que ten que ser a través do Fondo de Cooperación Local, donde se ingresen, digamos, ese diñeiro, onde se facilite esa financiación aos concellos, por unha banda, incrementando o Fondo de Cooperación Local, e por outra banda, financiando axeitadamente os servicios que nos están transferidos e que estamos asumindo. Mais nada. Moi ben, turno de peche para o propoñente, entendo. Rafa, se quere decir vostede algo. Muchas gracias, señor presidente. Nada, solo decir que aparte del debate que hemos tenido aquí con el dinero, con el SAF y todo eso, vuelvo a decirlo, a recalcar y perdonad que sea reiterativo. ¿Cuáles son nuestras competencias? Me cuesta mucho, ¿cómo se dice?, debatir temas que sé que no pertenecen a la Diputación. Y alguien puede coger, no, pero es que esto en el fondo, con esto, no. Claro, la Diputación se puede meter en cualquier tema mundial, pero deberíamos de centrarnos en nuestras verdaderas y propias competencias y no ser y divagar tanto por ahí, porque yo siempre que salgo de estos plenos, aparte de tener la cabeza como un bombo, la sensación de no haber hecho nada no me la quita nadie. Es decir, es hablar por hablar, barallar y no decir nada, absolutamente nada útil y práctico, que es lo que va a pasar con las mociones que van a venir ahora. Y no quiero decir que esta sea muy importante, pero sería interesante centrarnos única y exclusivamente en lo que es nuestra obligación. Muchas gracias. Moitas gracias. Bueno, un erro que non lle dei a palabra ao meu grupo. Entonces teño que emendalo eu por haber... Quere eu a palabra, perdón.
Estado falando, vale. Pois entonces... Bueno, en fin, xa mo cobraredes despois. Bueno, nada, eu creo que aquí hai unanimidade, entonces falo un segundiño no turno de peche, que non tiña pensado facelo, pero xa que non tuvo a nosa portavoz a ocasión de facelo, pois eu creo que no nombre do grupo, pois o que decimos, aquí estamos todos de acordo en que o ideal era que as competencias estén aclaradas, estamos todos de acordo en que calquera competencia que se atribuya a un concello e que todos somos de concellos, pois debería vir dotada da correspondiente financiación. Estamos todos de acordo que os grandes paganos desta historia somos os concellos, porque o veciño chega a porta a petar e non entende de competencias, entende de que o atendas ou non o atendas. E, por lo tanto, eso así de claro. E deseamos, evidentemente, sabemos que os grandes problemas que hai agora, un dos grandes problemas, o que nos está lastrando profundamente, é o SAF, pero hai outros, non? Porque agora, pois estas, o que decíamos, é que en lugar de arreglalo, ainda empeoramos máis con modificacións legales que encima de non garantir a financiación, ainda nos dan máis competencias, por non dicir, pois a lei de benestar animal ou outras que sufrimos día a día, os que estamos efectivamente ao fronte dos concellos e que realmente é increíble, non? Que nos atribuye un montón de competencias e que nos vai dotar de financiación. Por lo tanto, deseamos que efectivamente isto se clarifique e eu creo que igual que na financiación está claro que os concellos somos maiores de edad, as diputacións somos maiores de edad e debemos ter as competencias claras e a financiación correcta, porque ao final, por exemplo, na Diputación pasa un pouco como nos concellos, como se non che dá a Xunta, non che dá o Goberno, termina sin dar a Diputación, porque se non che resolve o Concello, a Diputación é a entidade máis próxima. E entonces, se tes un problema, ao final terminas vindo aquí. E tú terminas asumindo cousas que, como decía tamén antes Rafa, efectivamente, asumes cousas que non son moi grandes, pero ao final moitas cousas pequenas de traer, de facer ao mellor algún proxecto estratégico, algún proxecto maior. Por lo tanto, aquí estamos todos de acordo despois da retirada dese punto que entendemos que está cubierto ca negociación que se fai na FEGAN. Por nosa parte xa denunciamos que tamén estamos todos de acordo. Así que, nada, votamos que aquí non hai ningún problema. Vale, vamos a votar. A favor? Vale, queda aprobada. Bueno, vamos co siguiente moción, neste caso a moción do Grupo Socialista para a adopción dun plan de prevención e control da lexionela en colaboración cos concellos da provincia. Ten a palabra o diputado Diego. Bueno, bo día a todos e a todas. Traemos unha moción pensando, bueno, pues na importancia que colleu a loita contra, neste caso, contra a lexionela por parte dos concellos. Vamos dar paso a unha rápida lectura onde comezamos dicindo que, coñecido polo seu patrimonio natural e riqueza termal, a provincia de Ourense está a afrontar un reto significativo no que atinxe a lexionela, un problema maior de saúde pública provocado por unha bacteria na orixe de enfermidades graves como a denominada febre dos lexionarios, conformándose nunha crecente preocupación pola súa presenza en instalacións hídricas. Esta situación non só afecta a integridade física das persoas, senón tamén as economías locais, o turismo e mesmo tamén a imaxe que se proxecta da nosa provincia. Asegurar unha correcta xestión e prevención da lexionela entóxase unha responsabilidade compartida entre administracións e tamén gobernos, empresas e cidadáns, pero require dun liderado claro e coordinado por parte de institucións públicas. Neste senso, a Deputación de Ourense ten un papel fundamental para abordar esta problemática a través da promoción de medidas preventivas, fomentando a concienciación e garantindo a coordinación entre actores implicados. Dicimos isto porque tamén hai outras deputacións tamén que neste eido tamén tomaron medidas de xa hai uns anos e que agora cada vez vemos como tamén incluso os propios costes van subindo dunha forma importante e dañando as arcas municipais. Mantendo unha tendencia preocupante, ademais, nos últimos anos registráronse varios brotes de lexionela na provincia, en ocasións asociados a instalacións termoilladas ou sistemas de agua mal mantidos. No 2019, por exemplo, registráronse 25 casos, dos calos 4 foron graves, 28 casos no 2020 con 5 graves, 31 casos no 2021, incluindo un brote asociado a unha instalación termal que afectou a 7 persoas, ou mesmo tamén 33 casos no 2022, que foi o ano que tuvo maior incidencia
durante toda a década, e xa no ano 2023 pois hubo 18 casos. Dicir tamén que na propia moción, que poden ver os diputados, pois houve un erro na transcripción despois nas cifras que xa por eso obvio a súa lectura, pero bueno, tamén dicir que sobre estes datos tamén houve dificultades para atopalos, que no propio Sergas tamén pois non se levaba pois un rexistro, non o topamos, e tuvemos que recorrer á Rede Nacional de Vigilancia Epidemiolóxica, e por eso tamén esta moción tamén está ben en canto a que se poda levar un control ou polo menos un coñecemento máis exhaustivo da situación real da nosa provincia. Continuo tamén dicindo que a febre dos lexionarios, como chamamos, pode ter consecuencias graves, oscilando a taxa de mortalidade que está asociada entre un 6 e un 8%, especialmente entre persoas maiores de 65 anos ou con patoloxías previas ou inmunodeficiencias. Dicir tamén que a presencia de instalacións obsoletas, malmantidas e sin adecuación e sin adecuada revisión incrementa o risco de proliferación da bacteria. Os edificios de titularidade municipal que poden verse afectados pola proliferación da Legionela figuran aqueles que teñen sistemas de agua quente sanitaria, torres de refrigeración ou instalacións obsoletas. Entre estes, cabe subliñar pabillóns con vestuarios e duchas comuns, algo que tamén hai casi en todos os concellos, centros sociocomunitarios ou residencias, sendo aquí un agravante a idade avanzada e vulnerabilidade do grosso dos seus usuarios. Edificios administrativos e escolares con sistemas de climatización centralizada e agua quente tamén, así como instalacións termilladas e fontes públicas que poden acumular biofilme e favorecer a proliferación da bacteria. As circunstancias particulares da nosa provincia e a asunción cada vez de máis competencias impropias fan que os concellos non adoiten dispoñer dos recursos necesarios para realizar os controis periódicos e manter unha correcta calidade da auga. Os custos sanitarios derivados do tratamento destas enfermidades son significativos tanto para o sistema público como para as familias afectadas, sendo a prevención a mellor das estrategias a adotar frente á Legionela. Doutra banda, a existencia de brotes ou casos de febre de lexionario dana a imaxe da provincia e afecta negativamente o sector turístico, nomeadamente o turismo termal, que é un dos motores económicos de Ourense. A percepción da inseguridade pode crear un clima de alarma susceptible de desalentar a visita de turistas e a utilización de instalacións públicas. Ademais, a normativa estatal e autonómica en vigor establece obrigacións claras sobre a prevención e control da Legionela, pero a súa aplicación non sempre é homoxénea. Un problema con fondas implicacións para o desenvolvemento económico e social que fai urxente a acción da Diputación, que ten competencias indirectas e importantes na promoción da saúde pública, pero sobre todo no apoio a concellos e na coordinación de políticas territoriais. Tamén, como ben saben, fixemos unha modificación do primeiro punto que na nosa proposta pois queda de seguinte maneira: elaborar un estudo das necesidades por parte dos técnicos da Diputación de Ourense para avaliar o custo da aplicación do Real Decreto 487/2022 de 21 de xuño, polo que se regulan os requisitos sanitarios para a prevención e control da Legionela no Estado español nas instalacións municipais dos concellos de menos de 20.000 habitantes, coa fin de crear un fondo económico específico e establecer liñas de axuda destinadas a facilitar a aplicación efectiva do Real Decreto polos concellos da provincia. Este fondo buscará apoiar a adaptación e modernización das instalacións hídricas municipais, garantindo así o cumprimento das normativas e mellorando a seguridade sanitaria das infraestructuras. E despois tamén propoñemos un segundo punto, que é impulsar campañas informativas dirixidas á población en xeral e aos responsables das instalacións hídricas na provincia de Ourense, co obxectivo de aumentar a concienciación e sensibilización sobre os riscos asociados á Legionela e as medidas preventivas necesarias. Ademais, organizar cursos de formación específica para técnicos e persoal responsable das instalacións, facilitando os coñecementos e ferramentas precisas para unha correcta xestión e mantemento das mesmas, co fin de minimizar os riscos sanitarios asociados. Nesta primeira intervención nada máis e moitas gracias. Pois moitas gracias. Turno de intervención agora para os grupos. Empezamos por Democracia Rensana. Buenos días. Gracias, presidente. Bien, yo como concejal delegado del mantenimiento de los edificios del Concello de Ourense, en el que se incluyen todos los colegios, nosotros adelantándonos un poco a esta nueva normativa, hicimos un estudio de habilidad e implantamos un sistema de ayuda al control de la Legionela por telemetría.
hicimos una prueba piloto en 2 colegios, llevamos un año más o menos. Y, bueno, lo que se trata es de sensorizar el colegio y reducir los gastos, que es lo que es la finalidad. Es un tema simple y complejo a la vez. Es simple porque al final, resumido muy brevemente, es instalar sensores, meter electroválvulas en donde están los ACS, los termostatos, y lo que hace es, bueno, mediante telemáticamente, lo que hace es abrir el grifo, medir la temperatura, cerrar, y eso lo hace en intervalos de tiempo o en intervalos de diferencia de grados de temperatura. Luego, claro, todos esos datos van a una plataforma que esa es la parte ya compleja. Entonces, bueno, la verdad que estamos muy contentos de cómo está funcionando y lo vamos a implantar en el resto de colegios del ayuntamiento. Entonces, yo lo que hice, según vi esta moción que presentabais, me puse en contacto con la Diputación y nos reunimos, bueno, José María Lago, un técnico de la Diputación, otro técnico del Ayuntamiento de Ourense y yo, pues por lo menos para explicarle que mediante esta plataforma, esta o otra parecida, pues oye, que igual es una solución para abaratar los costes y que puedan, pues ellos centralizar todo en los diferentes ayuntamientos, en los colegios y, bueno, edificios municipales, todo donde se necesita hacer esas mediciones. Y luego decir que, bueno, que no solo se limita a este control de la legionela, se puede también medir el pH, calidad del agua, o sea, se pueden hacer un montón de cosas una vez que sensoricen los colegios. De momento nada más, muchas gracias. Bueno, adelanto que vamos a votar a favor. Moitas gracias. Bloque. O que queda. Moitas gracias de novo. Bueno, xa adianto que nós tamén imos votar a favor, porque efectivamente estos problemas que relatades aquí, os casos, estamos falando de saúde pública, un tema moi importante, non? E volvemos a estar falando tamén da responsabilidade que teñen os concellos e as administracións locais neste tema. Pero igual estamos misturando un pouco as cousas, non? Porque, en realidade, na moción e na explicación, por un lado, creo que teñen que ir todo o que son esas instalacións de auga quente, do que dependen os concellos, e por outro lado, o tema termal, que ten a súa propia lei, non? E ao final, en realidade tamén, todo se condensa no programa de vixiancia sanitaria da Lexionelose que fixo a Xunta de Galiza, inda que o programa é o 22-25, un pouco curioso, porque está firmado o 21/6 do 2024. Xa iba con retraso, de feito hai partes que xa non se poden cumplir por os propios prazos, porque establecía que en 2 anos tiña que estar postas en marcha medidas estruturais, outras en outro ano, en un ano, deberían estar posto en marcha un plan sanitario, o tema de formación, que tamén é un tema moi importante, non, da cidadanía, porque hai bastante descoñecemento, curiosamente, de todo isto, non? Temos o prazo en vigor aínda dos 5 anos. Pero digo que está todo eso que estaba facendo mención o concelleiro de Democracia Orensana, o Concello de Ourense, todo eso está en este plan de como actuar. De feito, esa ferramenta que é unha plataforma informática, ERME, xa está en funcionamento. Por lo tanto, é desenvolver o que aquí figura. Eu non son técnico, é dicir, as persoas que sabedes desto poderedes valorar se é o correcto ou non. Eu entendo que sí, porque é unha guía, un programa de vixianza que supoño que está basado en cuestións técnicas e o que hai que desenvolvelo. Co cal, aí hai a responsabilidade por parte de todas as administracións públicas, pero tamén por parte da cidadanía, non? Iso é para todas as instalacións de auga quente, que dependen dos concellos ou non. Pero, por outro lado, vai o tema termal. E aquí é onde nos chama un pouco a atención, porque precisamente en este programa de vixianza establecese que no ámbito de aplicación, a parte de outras, non? As instalacións con fins terapéuticos e mineromedicinais ou termais están excluídas. Por tanto, non vai por este camiño, vai por outro. E aí sí que hai unha crítica que supoño que compartirá tamén o concelleiro de Democracia Orensana ao respecto da afectación que ten toda a provincia, pero especialmente no Concello de Ourense no tema termal, non? Porque esta lei da Xunta, a Lei 8/2019, acabou supoñendo para o termalismo de Ourense unha verdadeira lousa, non? Que estamos arrastrando, non?
que estamos arrastrando porque, en realidade, o curioso é que, efectivamente, hai unha normativa galega que establece que a Lei 8/2019 do 23 de decembro no que se regula o aproveitamento lúdico, no que establece no artigo 24 que as condicións que teñen que ter os vasos de termais son as que teñen que estar suxetas ao Real Decreto 742/2013. Vale, pois o curioso é que nese Real Decreto 742/2013, no que se establece o que son os vasos de auga termal e mineros medicinais, no artigo 3º, no ámbito de aplicación, permitía que os vasos termais quedaran excluídos. E, sin embargo, o que fai a lei da Xunta é incluílos. Polo tanto, acabamos facendo dos vasos termais piscinas. Esa é a realidade. E iso transforma radicalmente o concepto do que é o noso termalismo. Especialmente naqueles vasos que están por encima dos 60 grados, que hasta onde teño sabido, a Legionela aí xa non se reproduce en esos vasos. Por lo tanto, por parte nosa xa digo que estamos de acordo, é un tema de saúde pública e con estas cousas non debemos xogar e, por lo tanto, votaremos a favor da súa moción. Moitas gracias. Por a parte do Partido Popular, Rosendo Fernández. Moitas grazas, señor presidente. Dado o tono distendible deste pleno, e nós tamén vamos a votar a favor, porque xa nos reunimos e así o acordamos, e así se modificou o primer punto como condición. Bo día da revolución dos cravos, xa que é 25 de abril. Vamos a ver, eu creo que estamos distorsionando e confundindo, porque o primer punto da iniciativa non é que non teña razón o señor Puga, pero o punto é para facer efectiva a aplicación do Real Decreto 487/2022. Este é o tema central. Despois podemos derivar do que sexa. Pero do que se trata aquí, según a iniciativa por certo, moi ben e exquisitamente exposto, moi ben argumentada e sincera, e así podíamos discrepar a mellor de algún número, pero xa sabemos que os números son variables, está moi ben. Pero, señores e señores, vostedes xa din que un problema maior é de saúde pública, regulada por un Real Decreto, se eu dixen ao señor Orentino. Señor Varela, acaba de dicir vostede hai un pouco que con novas competencias aos concellos tiñen que ir acompañados de dotacións económicas novas. Pero xa cae, señor presidente, un Real Decreto e que nos cae aquí. Por lo tanto, comprendo que, señor Varela, nós tamén vemos como unha vez máis temos que facer fronte a un Real Decreto. Este Real Decreto 487/2022, por o que se trae aquí, dice no seu artigo 1, tiene como objetivo la protección de la salud de la población a través de la prevención y control de la legionosis. Pois sí, o que tratamos de facer. E, efectivamente, señor Puga, eu teño aquí o programa de vixiancia sanitaria de Legionela 2022-2025. E isto. Comprendo, e así está. Ben, estamos dun problema de saúde pública, hai legislado un Real Decreto, os concellos non teñen a dotación económica, a Diputación está aquí. Está aquí. E dado que estamos diante dun problema de saúde, chegamos a un acordo, porque nos reunimos telemáticamente, porque efectivamente temos que chegar ao acordo que estamos falando de saúde, e se modifica a proposta de acordo, a primeira proposta de acordo, por que? Se quería e se pedía pedir un fondo económico. E que fondo económico? Se non sabemos que fondo económico, nin liñas de axuda. Podemos pôr os bois sin ter o carro. E, polo tanto, o que fixemos, ou polo menos fixo este grupo, xa que me responsabilizaron a min, é falar cos responsables de medio ambiente que levan augas. E tiño aquí un informe. E xa lles anticipo, a Diputación xa ten tomado medidas. Non partimos de cero, non. E máis, o informe técnico di textualmente: a Diputación de Ourense ven incluindo anualmente no seu programa de asistencia ás entidades locais para a xestión de servicios municipais do ciclo da auga accións concretas para afrontar os concellos as obrigas derivadas da legislación sobre o control da legionelosis e dende o ano 2023 adaptadas ao Real Decreto 487/2022.
22 do 21 de xuño. No caso concreto do programa en vigor, recolle dúas accións, a 27A e a 27B, para os controis analíticos en función do seu tamaño a un custo reducido respecto ao custo de mercado e, polo tanto, esta institución provincial xa ten accións de apoio e axuda aos concellos tamén nesta materia. Non partimos de cero, Respecto ao estudio, os confirmo que sí podemos afrontar un estudio que valore tanto las acciones necesarias para adaptar a las instalaciones actuales a la normativa, allí donde no lo están, el coste de gestión y el mantenimiento vinculado a este Real Decreto. Por lo tanto, eu creo que hai que felicitar a institución provincial, concretamente os responsables de medio ambiente e de augas, porque teñen un traballo xa adiantado e un traballo feito. Non estuvo de brazos caídos. Por lo tanto, eu creo que estamos, non quero falar moito máis porque estamos de acordo, pero aquí non distorsionemos. O núcleo central desta iniciativa do Partido Socialista é a aplicación dun Real Decreto, o Real Decreto 487/2022 do 21 de xuño. Podemos facer outras derivadas e todo o que queiramos, por suposto, pero centrémonos da petición e das propostas para esa petición. Por a miña parte, nada máis, tiña aquí todas as cuestións que ten a Sanidade, a Consellería de Sanidade, por certo, pero aquí o que se trata é do Real Decreto 487/2022 e eu quedei tranquilo hai 48 horas polo traballo adiantado que ten feito esta Diputación por medio de Medio Ambiente, concretamente do Servicio de Augas, aos que hai que felicitar porque se adiantaron os acontecementos. Por ahora nada máis. Moitas gracias. Pasamos ao segundo turno de intervencións, outra vez, novamente, don Diego. Sí, bueno, nada, dar as gracias a todos os grupos por darnos o apoio, dicir tamén que perfectamente se pode ter en conta a experiencia do Concello de Ourense, que teñan en conta os técnicos a hora de redactar ese estudo, ese informe das necesidades. Dicir ao señor Rosendo que obviamente tamén agradecemos a aportación e dende logo tamén que nos hubiera gustado que se incorporara ao expediente, que se nos dira o informe tamén dos técnicos para coñecelo, pero en todo caso que é unha boa nova, dende logo que dende a Diputación de Ourense tamén nos poñamos de acordo nalgo tan importante e que tamén incluso dende a FEGAN non se leva traballado porque nós falamos con eles e que isto vai ter unha repercusión obviamente porque nós como Partido Socialista tamén vamos a elevar esta proposta que temos para que dende a FEGAN se traballe, pois se crea un grupo de traballo para que sexamos capaces tamén que isto que estamos facendo na Diputación en canto a financiación pois tamén poda ser algo puntual e que sexan o resto de administracións, tanto a estatal como tamén incluso a autonómica que ten competencias en sanidade, pois tamén que podan financiar ou cofinanciar pois os gastos derivados de adaptar e sobre todo tamén de facer pois unha formación tan importante que tamén se estende ao ámbito termal, obviamente tamén a Diputación non só da cuestión económica e de formación, senón dar soporte técnico tamén cando cumpra pois para un sector clave, non? Eu penso que pouco máis que dicir que moitas veces as cuestións internas dos concellos non teñen moita repercusión mediática porque os veciños ou pois moitas veces non teñen en conta pois os costes que podamos soportar. En este caso pois hai que dicir que incluso pois tanto do punto de vista técnico como económico os concellos esta é unha cuestión que lle preocupa e dende logo tamén dentro do ámbito da saúde. Por lo tanto, pois nada máis e agradecer ás forzas pois dende logo pois que apoyen esta moción e que isto vaya para diante, nada máis. Moitas gracias. Deo, nada. Bénega, segundo turno. Sí, moi brevemente. A ver, en todo caso, eu tiña claro por onde iban os tiros. Simplemente digo para non, porque na propia moción faise referencia ao tema do turismo termal e do termalismo para non confundir, porque iso van por camiños distintos, non? Pero, bueno, a importancia que ten o tema do termalismo tamén é interesante recalcala, non? En Ourense especialmente. Eu coincido co portavoz do Partido Socialista en que xa que chegamos a este acordo para que se faga ese estudo de necesidades, ese fondo non pode ser de aportación única da Deputación Provincial. Precisamente por o que acaba vostede de decir, señor Rosendo.
xa que nos mandan votando esta nova competencia impropia, ou chamémoslo como queiramos, a ver, pois empecemos a tomar mau do asunto e non asumamos así a lixeira. Eso é o primeiro paso, e, por tanto, aí terá que haber aportación a ese fondo de as outras administracións, non? Nada, simplemente unha cuestión máis, é dicir, no tema de formación, creo que é interesante. Hai entidades que xa as fan, supoño que nese plan, ademais da propia Diputación, que de apoio aos concellos estará contemplado esa formación nos concellos que queiran facelo, imagínome, non o sei. Nada máis, por último, tamén efectivamente pedir ese informe que nos gustaría telo, xa que é un informe dos propios servicios, algo que fora un informe de parte, que non creo, sería un informe dos servicios, que non lo trasladaran, porque así podemos dispoñer de todos os grupos políticos de esa información. Por o demais, nada máis. Moitas gracias. Rosendo. Solamente apuntar, vamos a ver. Eu teño este informe porque ante unha iniciativa quero enterarme ben. Fun a un servicio que eu sei e empeña a miña palabra que se vai calquera de vostedes a ese servicio pregunta e o dan. Eu fun ao servicio, oiga, que hai desto? É sobre isto. E me dixeron, pois hai isto. Oiga, é cuestión de ir de vontade propia, non é de parte, é de vontade propia, a ver se estamos confundindo aquí. Cantas veces teñen ido vostedes, me constan a outros servicios e a ese mismo servicio e lle dan un informe. Por tanto, al César lo que es del César y a los demás lo que no. Bien. Señor Puga, solo iniciou usted, obvio, eu empecé a miña intervención antes dicindo o que había dito uns minutos antes o señor Varela, que unha nova competencia aos concellos tiña que ir acompañado da dotación económica correspondente. E non se pode en Madrid legislar un real decreto, alá vai, e os concellos non teñen os medios económicos. Entón, ten que actuar o concello dos concellos que é a Diputación. Estamos sempre da mesma, e cada vez máis. Por lo tanto, creo que está ben precisado. O importante é que cheguemos de acordo porque é un problema de saúde pública. Temos que ter en conta. E só non iba a dicilo, pero tamén temos que precisar que ese real decreto do apartado 2 di textualmente, porque esta iniciativa é polo Real Decreto. Pois ese Real Decreto do apartado 2 dice: quedan excluidas del ámbito de la aplicación las instalaciones ubicadas en edificios dedicados al uso exclusivo de vivienda, siempre y cuando no afecten al ambiente exterior de estos edificios. Ello sin perjuicio de que, ante la sospecha de un riesgo para la salud de la población, la autoridad sanitaria podrá exigir que se adopten las medidas de control que se consideren oportunos. Por eso yo decía antes que non derivemos en outras cuestións importantes tamén, pero que non entran dentro do ámbito de aplicación do Real Decreto 487/2022. Creo que fun claro, a mí me parece. Por lo tanto, o importante é que saquemos isto adiante, repito, medio ambiente, o Servicio de Aguas leva adiantado porque os reales decretos, independientemente que teñan a dotación económica correspondente, son de aplicación e non nos podemos inhibir ante eles. Nada máis e moita gracia. Turno de peche para o propoñente. Ben, bueno, efectivamente non vou volver ao tema do informe, pero bueno, digo, señor, eu quería enterarme e por eso fixen a consulta, pois así tamén nos enteramos todos, porque tamén dentro do que forma a normalidade, pois é cando se presenta unha moción e hai un informe sobre todo recente, se acompaña no expediente, non pasaría nada que nos enteráramos todos. Pero bueno, quitando eso, pois dicir que ainda hai outra paradoxa, ademais do que dicía vostede, que ainda por riba tamén temos que prestar o servicio nos propios centros educativos co cal, aí temos un doble castigo, por así dicilo, en canto a que quizáis pois en ningún caso debería facerse nin con fondos municipais, nin debería ser o Concello quen tuvera que facer esa actuación dentro dos propios centros. Pero bueno, no que estamos, e dende logo pois os que estamos máis preto dos cidadáns somos sempre os que temos que actuar e non podemos obviar nin escabullir o bulto, como fan outras administracións en tantas cuestións. Nada, dicir que seremos perseverantes nesta cuestión, estaremos, como digo, pois dende a FEGAN, na medida que podamos, facendo presión para que
se tomen medidas e se faga un equipo de traballo, xa os avisamos tamén, ao ter a forza da unanimidade, pois pensamos que é importante que este resultado pois teña froitos. Sabemos que a área de Medio Ambiente, a sección de Augas, a Deputación, pois tamén é un equipo pois que traballa moi ben, son os técnicos moi profesionais e, dende logo, pois tamén traballaremos con lealdade en canto ao que podamos aportar e, dende logo, pois a que isto non quede no tinteiro. Nada máis e moitas gracias. Pois moitas gracias. Bueno, terminado o turno de intervencións, vamos a proceder á votación, de acordo? Venga, a favor? Bueno, pois queda aprobado por unanimidade. Bueno, pois pasamos á seguinte das mocións previstas para o día de hoxe, que é o punto número 12 do orde do día, a moción tamén do Grupo Socialista para a adopción dun plan integral contra a silicose na provincia de Ourense. Ten a palabra que na vai defender aquí. Don Emilio. Gracias, señor presidente. Moi bons días a todos e a todos. Agradecer a presencia da agrupación Asilival, que son os que levan este tema dentro da zona de Valdeorras. Bueno, sin ir máis alá, lerei a moción e despois, de alguna forma, debatiremos no segundo turno as opiniones de cada uno. Nos estuvemos reunidos co señor Rosendo por vía telemática e chegamos a unhas modificaciones e fomos chegando a algún tipo de acordo. Bueno, decir que a silicose é unha enfermedade profesional grave que afecta a traballos expostos ao podo sílice cristalino. Nomeadamente na minería, na cantería, na industria transformativa de materiales de orixe mineral e construcción. Un informe do Ministerio de Sanidade que inclúe a reemerxencia da silicosis en España, registrándose no 2024 até 520 casos do total de 5.900 comunicados dende o 2007. Uns datos que confirman o deterioro da situación sobre a que xa se alertaba o Instituto Nacional de Silicosis, cando confirmou 224 novos casos de silicosis en 2023, marcando unha cifra sustancialmente superior á media dos últimos 15 anos. O incremento reflicte a persistencia do andazo e a urxencia de políticas para o seu control, sobre todo en sectores como a extracción da roca ornamental, o granito e a lousa, que son os principais responsables dos novos casos, un 36,2% do total. Galicia sigue a ser a comunidade autónoma española máis afectada polo sílice. Durante o período 2020-2023, en territorio galego concentráronse o 28,1% dos partes de declaración de enfermedades profesionais por silicosis no Estado español, con 447 casos notificados segundo os datos recollidos no informe La reemergencia de la silicosis en España. Galicia eríxese deste xeito como a comunidade máis afectada con diferencia, duplicando a incidencia de Andalucía, que ten 14,2% dos casos, moi por riba de Valencia, que ten un 12,4%, de Castela e León, que ten un 13,2%, e de Euskadi, que ten un 5,9%. Este alto impacto está vencellado á longa tradición da industria extractiva galega, contabilizando importantes tasas de actividade na explotación de granito e lousa, así como as actividades de procesamento destes minerais. No contexto galego, é na provincia de Ourense onde a silicosis ten unha meirande afectación peso da extracción e transformación de pedra natural, destacando aquí o sector da lousa. E por iso, a comarca de Valdeorras é a que máis padece o auxe da enfermidade. En 2023, o Terro da Lousa foi responsable de 56 novos casos de silicose e que representa o 25% do total nacional. Isto pon de relevo a importancia deste sector na provincia, onde se extrae ao redor do 70% da produción global española de lousa. Na distribución dos procesos asistenciais por tipo de diagnóstico, Ourense presenta unha carga case exclusiva de diagnósticos secundarios, que significa que moitos casos de silicosis están a ser ditaminados como complicacións de outros problemas de saúde, o cal pode subestimar o seu auténtico alcance. O estudo epidemiolóxico médico-técnico de traballadores de pizarra en Galicia, elaborado por INS, revela que a silicosis asociada a extracción e procedimento de lousa ten unha longa trayectoria histórica en Ourense. O documento, que analiza a exposición ocupacional a sílice cristalina entre os traballadores da lousa na provincia, destaca que a maior parte dos casos de silicosis están relacionados con exposicións prolongadas no sector extractivo. Segundo, o tempo medio de lactancia entre a exposición e o desenvolvemento da enfermedade oscila entre 12 e 15 anos. E terceiro, que a idade media dos pacientes nos procesos asistenciais por silicose en Ourense sitúese ao redor dos 74,8 anos, denotando un desenvolvemento acumulativo da enfermedade no largo do tempo.
A predominancia de diagnósticos secundarios en Ourense obstaculiza a detección ceda de novos casos e a visibilidade de riscos emerxentes derivados do procedimento de alousa. O sílice cristalino está clasificado pola Axencia Internacional para a Investigación do Cancro como sustancia canceríxena, engadindo un risco potencial á exposición á mesma. Requerido de acciones específicas para prevenir a atención da enfermedade. Entósase imperativa a adopción dun plan integral que combine medidas preventivas, tratamentos médicos, sensibilización, apoio legal e desenvolvemento tecnolóxico, estando a Deputación de Ourense en situación de liderar o esforzo coordinado entre administraciones públicas, empresas, sindicatos e organizacións sociais. Como propostas de acordo, que evidentemente vamos a permitir que se voten por puntos, en primer lugar, instar as autoridades sanitarias, empresariais e mutuas a avanzar cara á creación dun rexistro provincial de enfermedades profesionais que incluya datos específicos sobre os casos de silicosis, a realización de estudos epidemiolóxicos para identificar sectores de risco e zonas prioritarias, así como facilitar exámenes médicos gratuitos e periódicos para traballadores expostos ao sílice con vistas a mellorar a detección ceda do andazo e xerar datos precisos para deseñar políticas efectivas. Segundo, en colaboración coas instancias acaídas, promover a adopción de protocolos de seguridade laboral para empresas e sectores de alto risco, en concreto minería, canterías, construcción. Incentivar a instalación de sistemas de ventilación e aspiración con espazos de traballo con pó de sílice e establecer auditorías laborais regulares para verificar o cumprimento da normativa de seguridade con vistas á reducción a exposición dos traballadores e previr novos casos de silicosis. Terceiro, instar a Consellería de Sanidade a creación dunha unidade especializada en enfermedades pulmonares ocupacionais no Hospital Comarcal de Valdeorras, dispor de especialistas no devandito centro médico e garantir a gratuidade de tratamentos médicos, que inclúen a rehabilitación respiratoria e asistencia psicolóxica para pacientes con silicosis e facilitar o acceso a axudas económicas a persoas con silicosis incapacitante para brindar unha atención integral e mellorar as condicións de vida dos afectados. Cuarto, en colaboración coas asociacións do sector, instar as autoridades competentes a posta en marcha de campañas informativas dirixidas a empresarios, traballadores e sociedades en xeral sobre os riscos de exposición ao pó de sílice, organizar obradoiros e xornadas formativas e distribuir material didáctico sobre medidas de protección e dereitos laborais. Quinta, facilitar asesoramento jurídico gratuito a traballadores afectados pola silicosis para reclamar os seus dereitos, que poden incluir indemnizacións e compensación, exixindo das empresas que contraten seguros específicos para cubrir enfermedades profesionais relacionadas co sílice. Sexto, instar os organismos autonómicos e empresariais a fondar na colaboración coas universidades e centros de investigación para avanzar no coñecemento da silicosis e promover solucións científicas e tecnolóxicas que minimicen o impacto de exposición ao sílice. E, por último, a sétima, instar os organismos autonómicos e nacionais a manter, incrementar, se procede, a abrir liñas de axuda para a modernización de canteiras e obradores artesanais para incorporar equipos que reduzan a emisión de pó, promovendo dinámicas laborais que dean a prioridade á saúde e á sustentabilidade do sector para preservar a actividade económica e avanzar cara á protección dos traballadores. Moitas gracias. Moitas gracias. Turno de intervención por grupos. Democracia Resana. Muchas gracias, señor presidente. Ustedes son de la asociación de... Vale. Silicosis de Valdeorras. ¿Queréis que diga las cosas políticamente correctas o diga realmente lo que pienso? Vale. Pues primero daros las gracias por estar aquí. Y la experiencia que yo he aprendido en estos sitios es, esto es la Diputación de Ourense, han venido farmacéuticos, trabajadores de empresa, ganaderos, vinicultores, bueno, todas estas cosas han venido a pedir ayuda, porque, y vuelvo a decir lo mismo, vuestro problema es un problema enorme, os doy toda la razón, lo que os voy a decir es mi opinión, es que esto no va a servir prácticamente para nada. Esa es mi opinión. Ojalá me equivoque. Pero han venido, aquí se les ha soltado un rollo, aquí estamos hablando y hablando y hablando, repitiéndonos continuamente sobre las mismas cosas, pero a la hora de la verdad, que yo sepa, soluciones no hemos encontrado casi ninguna. Os voy a poner, me hace gracia porque yo creo que esta gente tiene que traer mociones porque se los encargan sus partidos políticos y tienen que venir aquí y hablar. Yo ahora estaba pensando con todo este ruido que estaban cortando losetas, el otro día pasé y yo me cuido mucho los oídos
porque es algo que la mayor parte de la gente no hace, pero los que estaban cortando los setas no tenían ni esto, ni las mascarillas, ni nada. Imaginaros la protección que pueden tener esta gente. Yo no sé si están informados, si la empresa les dice, oiga, ustedes no pueden trabajar en estas circunstancias. Esto es una verdadera salvajada, pero bueno, no quiero ir. Realmente esto tendríais que conseguir que la Xunta de Galicia os escuchase, y si la Diputación consigue que os den una cita con una persona que realmente tenga capacidad ejecutiva, pues entonces sí que podríais conseguir algo. Pero aquí, pues probablemente van a hablar y decir las mismas tonterías que digo yo. Perdonad si he sido demasiado franco, pero primero os pregunté la opinión. Pues muchas gracias. Moitas gracias. Bloque Nacionalista. Bo día a todos e a todos, benvidos ao público en xeral que nos acompaña, especialmente os da Asociación de afectados por silicosis de Valdeorras e os compañeiros da Central Sindical CICA que tamén nos acompañan. Dito isto, tamén digo, Rosendo, é 25 de abril, efectivamente, o pobo é que máis sordea. É a frase preferida desta persoa que vos fala e que intento respetar o máximo. E como o pobo é o que máis sordea, aquí temos un grupo de persoas que representan a uns afectados por unha enfermedade terrible. Eu vivina na miña casa fai moitísimos anos, pero pensaba que estaba erradicada, xa o dixen outro día nas comisións, e realmente lendo os informes que caeron nas miñas mans dome conta que non é así, e que cada vez o número de casos aumenta e as mortes tamén aumentan con respecto á silicose. As causas xa quedaron ben claras coa intervención do compañeiro do Partido Socialista, pero o que nos afecta ao noso país e a nosa provincia en concreto son os casos da zona de Valdeorras, porque é a zona onde máis se traballa a lousa, onde máis canteirías hai, e, bueno, por que nos ven por encima, parece que as minas en Galiza van a ter, ou por lo menos se pretende que vayan aparecendo, pois vámonos a ter que preparar porque esta enfermedade vai aumentar máis e máis. Enfermedade que, por outro caso, se podía atallar con as boas medidas de protección e un pouco de interés por parte das autoridades sanitarias. Xa digo un pouco de interés, que non xa extrapolar e ser o único caso que ten a sanidade galega, senón adicarlle un poquinho de tempo e recursos económicos. Como decía, esta enfermedade grave, porque os síntomas poden aparecer, eu aquí na exposición de motivos fala entre 12 e 15 anos, en algúns casos aparece xa o segundo ano de traballo, os primeiros síntomas, esa tos, esa insuficiencia respiratoria que, por outro lado, vai acompañar aos enfermos de silicose toda a vida. Non hai un tratamento que cure, hai un tratamento paliativo, pero non resolve a vida destas persoas. É triste que teñamos que estos enfermos teñan que acudir a Oviedo para que lle recoñeza enfermedade laboral, cando está clarísimo que é unha enfermidade de países modernos e é enfermidade directamente relacionada co posto de traballo. Entonces, que non teñamos no territorio un centro similar ao Instituto Nacional de Silicose de Oviedo tamén é triste, e que os pacientes teñan que viaxar, moitos deles en malas condicións, para simplemente ter un recoñecemento legal desa enfermedade e poder acollerse ás axudas que están na súa man. Como dato, simplemente decir que ahora mismo o 60% da poboación en activo está enferma de silicose e o 24%, un pouco máis do 24%, presentan casos graves. Ben, volvemos ao inicio.
En primeiro lugar, perdón porque me esquecín, agradecerlle ao Partido Socialista que nos permita a votación por puntos, porque o Bloque Nacionalista Galego, aínda que na maioría deles está de acordo e agradece unha segunda redacción, como xa onte lle fixen chegar a unha das persoas do Partido Socialista, estamos máis de acordo ca segunda redacción que ca primeira, pero eu quero me centrar especialmente na parte sanitaria. Vale? E no punto 3, no que estamos de acordo non, o seguinte. Falaba ao principio das dificultades que ten os enfermos de silicose. Si pensamos en que un enfermo de silicose ten que trasladarse desde o barco a Ourense porque no barco non hai neumólogo ni neumóloga, todos coñecemos as vías de comunicación da provincia de Ourense e máis concretamente a que une o barco de Valdeorras ca cidade, ca área sanitaria de Ourense. Pensen no que é un traslado para un enfermo de silicose con unha bombona de oxígeno e nas condicións nas que está despois de hora e media ou máis de recorrido. Entonces, que é o que se pode facer neste caso? Neste caso, como piden os compañeiros socialistas no terceiro punto, é que na zona de Valdeorras, dentro do Hospital Comarcal de Valdeorras, exista unha unidade con un neumólogo. É certo que xa había un neumólogo, pero por as condicións leoninas as que sometían a esta persona, decidiu que o mellor era non seguir no Hospital do Barco. E entonces agora estamos nunha situación na que o Hospital do Barco non ten neumólogo. Pero non só o Hospital do Barco. A área sanitaria de Ourense tamén é carente de os suficientes neumólogos ou neumólogas para atender aos enfermos non só de silicose, sino de trastornos respiratorios e agravados por o COVID, vale? Porque sigue habendo moitos trastornos respiratorios derivados desa enfermedade. Súmenlle todo isto e nos atopamos nun colapso sanitario como en moitas outras especialidades. Fago miñas as palabras do compañeiro Nino, que tamén tuvo unha intervención no Parlamento Galego sobre a silicose, e ao mellor temos que lle dicir ao conselleiro que non sabe xestionar ou non pode ou non quere, porque temos suficientes recursos económicos para xestionar a cubrir esas plazas sanitarias e xa me podría estender a outras especialidades, pero simplemente neumoloxía. Entón, a mellor, temos que retomar unhas palabras dunha persona ben conocida por vostedes, que era aquello de márchese, señor conselleiro, e deixe outra persoa que o faga un pouquiño mellor. Seguirei na miña seguinte intervención analizando os seguintes puntos, pero pídolle a este pleno que teña en consideración sobre todo a necesidade sanitaria que ten estas persoas. Seguimos despois. Moitas gracias. Partido Popular, Rosendo. Sí, moitas gracias outra vez, presidente. Saúdos. Efectivamente, o argumentario está moi ben posto, desta enfermedade profesional e nada a coxetar. Pero, e permítame antes de nada facer unhas palabras a nivel xeral. Non é nada desdeñable a incidencia de silicose en Lugo. Despois farei as incidencias por provincias. Pero sabrán todos vostedes que hai un mes abriuse unha crise que está trascendendo as fronteiras galegas por mor dun expediente aberto ao detectar inspección de traballo unhas anomalías dun emblemático edificio, ademais un edificio catalogado como BIC, ademais de fábrica. Estamos a falar de Sargadelos na Mariña Lucense. Uns traballadores afectados de silicose. Neste edificio BIC, ademais de fábrica, como digo, segundo os informes de inspección, hai que desenvolver 36 reformas para poder facer seguro o posto de traballo. O empresario, o coñezo, decidiu pechar. Cousa está, si pecha, si non pecha. Vostedes todos están intranquilos. Eu tamén, e sei que o grupo
Popular en esta Diputación tamén está intranquilo. Pero miren, eu non notei, desmíntame vostede, se a Diputación de Lugo, o que decía o señor reporter, entrou en isto, en esta crise por mor da silicose. Por lo tanto, eu xa lle agradecín outros días das comisións que agradezco a confianza que teñen todos vostedes para vir á Diputación de Ourense, porque da Diputación de Lugo son goberno e obvian todo. Da Diputación de Ourense son oposición e recurren á Diputación, cando isto trascende efectivamente o da Diputación. Pero aquí estamos, non hai problema ningún, o afrontamos. Por lo tanto, antes de nada, agradecer esa confianza. Da Diputación de Lugo non se moven por un tema igual, pero non igual, agudo, porque non é só un edificio que vi, son uns traballadores e unha empresa que pode pechar, que en este momento está, como se dice, aquí e alá. Outra cuestión, señora María. En sanidade, a proximidade é importante, pero sabe o que é máis importante? Eu, cando fixen cursos de xestión, así me enseñaron. A accesibilidade e a calidade que se presta do servicio. Accesibilidade e calidade, non tanta proximidade. Eu comprendo, e sempre comprendí cando exercín, que a xente quer ter os servicios sanitarios á porta da súa casa, pensando que así é máis importante, sin ver se é accesible o aparataje que pode ter esos servicios e a calidade que se pode prestar. Eu lle vou dicir unha cuestión. A Xunta vén de poñer en marcha unha nova unidade de enfermedades pulmonares intersticiales e unha consulta monográfica de silicose no Hospital Comarcal de Valdeorras. Eso é así de taxativo. Como é igual que as persoas traballadoras que padecen silicose son diagnosticadas e reciben tratamento por parte dunha mutua, da mutua da empresa, e que ten que o deber de prestar esa asistencia sanitaria. Unha vez que os traballadores deixen de estar en activo, o servicio por parte do Sergas, a prestación do servicio por parte do Sergas, con ese deber de atender a todos os pacientes que sufren a silicose. Lle digo unha cuestión. Cualquera das tres áreas sanitarias, con especial actividade da canteira, Ourense, Pontevedra e Vigo, teñen procesos específicos para a detección de tratamento dos pacientes de silicose. Como médico, yo digo, pode mellorar? Poderá mellorar. Pero estilla así. Porque, además, eu sei. Na área sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras, repito, púxose en marcha o Comité Multidisciplinar de Enfermedades Pulmonares Intersticiales Difusas, do que forman parte neumoloxía, radioloxía, anatomía patolóxica, reumatoloxía e sección de enfermedades autoinmunes e medicina interna, que avalía mensualmente os casos máis complexos. Por lo tanto, desde o pasado martes 22 de abril, pasaron uns días, comezou a funcionar a recente creación de unidade de enfermedades pulmonares intersticiales, especificamente con unha consulta monográfica de silicose no Hospital do Barco de Valdeorras. Mire, a Xunta, a través da Consellería de Sanidade e da área sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras, traballa e busca solucións e adopta medidas, como non, co fin de mellorar a atención a esos pacientes. Co objetivo, e con este objetivo, continuará a traballar para reforzar a asistencia, esa asistencia que xa se puso en marcha hai uns días, tendo en conta, sí, por un lado, as necesidades e os profesionales sanitarios disponibles. Porque unha cousa é querer e outra cousa é ter profesionales. Mire, dice que se marchou un neumólogo, sabe vostede por as condicións. Mire, un neumólogo, un profesional, se vai e outros se veñen. Vale, porque hai liberdade para irse, ou para vir, ou para quedarse, como nos pasou a todos. Comprende? Porque tamén eu lle podía dicir que outros viñeron. Este, efectivamente, un neumólogo se foi. E mire, non me poña en duda o servicio de neumoloxía do Chugo. Coño, dixo que estaba en precario. Oínllo. Eu lle oín que estaba en precario. Que había poucos e que non podía atender a todos e que ademais que... Non. E un servicio que lle funciona bastante ben, Non nomeou o de precario, pero deixou no caer, ben.
que non tiña suficientes, e non é así. Polo tanto, esta nova aposta da unidade para tratamento das enfermedades pulmonares mellorará, como non, a calidade asistencial dos pacientes con silicose da área sanitaria, pois posibilita a realización e seguimento clínico máis estrito e a disminución dos tempos para o diagnóstico e o comezo dos tratamentos. E a clave está para reforzar a asistencia tendo sempre en conta necesidades e profesionais sanitarios disponibles. Si, así. E non me confundan proximidade con accesibilidade e calidade asistencial. Por lo tanto, da reunión que efectivamente tivemos 3 ou 4 personas, éramos, non? Chegamos que se nos concedía votar por puntos, nos vamos a votar todos os puntos menos o 3 e o 5, e lle explico, xa que teño 50 segundos, o 5 por qué. Vostedes piden asesoramento xurídico a traballadores afectados. Dicir que calquera asesoramento deste tipo sería entrar en conflito de intereses, competencia desleal con respecto ás compañías. Iso de establecer un asesoramento xurídico da Diputación, porque para a silicose e non para outras enfermedades profesionales. Vale? É que a Diputación, aparte de atender, porque é un problema de enfermedade profesional, e atende, claro que atende, vamos a votar 5 puntos a favor, porque ten que crear un gabinete de asesoría xurídica para os traballadores cando os traballadores teñen outras instancias a obligación de prestarlle asesoría xurídica. Pero que pasa? Que aquí esta Diputación está para todo? Non, está para as accións esenciales e competentes. E como antes dixo moi ben o señor presidente, ante todo está para prestar asistencia aos ayuntamientos, aos que se debe, porque para eso unha Diputación e o Concello dos Concellos. Por lo tanto, nos vamos a votar todos os puntos a favor, menos o 3 e o 5. E xa que me queda un segundo nada máis, mire, do ano 2023, actualizados, de 93 novos casos en Galicia, Ourense 49, Lugo 20, Coruña 17 e Pontevedra 20. Remato. Que tiña que haber máis enfermedades profesionales e cada vez máis, dixo vostede, pois non debería ser así. Porque a prevención e as medidas preventivas son o máis noble protocolo. Apliquemos, eso sí, informemos, eso sí, e fagamos protocolos, porque a prevención é o que pode evitar que despois haxa que curar e que rehabilitar. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, segundo turno de intervencións na moción para o propoñente, don Emilio, señor diputado. Moitas gracias, señor presidente. En primer lugar, o señor Rafa, conocendo o carácter que ten, eu recomendo que a próxima vez que vexan os empleados do Concello de Ourense en esas condiciones que lle chama a atención. No referente aos puntos que vai votar o contra o Partido Popular, hombre, nos entendemos un pouco a situación, pero evidentemente ten usted que entender que son personas que se encuentran en unha situación complicada, que desplazarse hasta Ourense que é complicado, que o foco está centralizado no Barco de Valdeorras e que por lógica o que hai que tener é un centro ali destinado a isto. O que nos anuncia o conselleiro, por o que eu teño leído na prensa, é que vai a haber unha enfermeira, pero creo que con carácter administrativo. E despois nos chama a atención de que non temos conocimiento de que a jefa do Servicio de Medicina Interna dali tuvera siquera conocimiento destas cousas. Bueno, eu creo que é importante, tema importante, e entendo que hai que ter unha sensibilidade moi importante con persoas que están en unha situación moi complicada. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Democracia non, BNG, segundo turno. Sí. Bueno, antes de nada, efectivamente, existe ese protocolo e desde a propia asociación nos trasladan que os marean constantemente desde a xerencia sanitaria porque entre reunión sí, reunión non,
acúsanos de non acudir a unha reunión cando eles comunicaron que tiñan que ir a Compostela. A ver, creo que hai un certo maltrato a esta asociación. E logo, todo este parafernalia de unidade que vostede comenta, señor Rosendo, foi un protocolo lanzado aos medios de comunicación, pero que os enfermos non teñen coñecemento. E como acaba de decir o compañeiro do Partido Socialista, o único que hai é unha enfermeira entrecomillada, vale? Porque non sabemos realmente se esta persona é enfermeira ou non, e que o único que fai é facer unha lista de agarda. Entonces, a unidade queda aí en entredito. Vale? E con respecto á neumoloxía, volvo a decir que o propio servicio de Ourense se queixa da falta de efectivos. Entonces, ao mellor temos distintas informacións, vale? E manexamos distintos interlocutores, pero a propia unidade, a propia xente que traballa na unidade se queixa de falta de efectivos, pero eso podo trasladar ao resto, vale? Xa o falamos, non lle den as voltas aos datos que sempre lle salen a favor. Eu de verdad que non o entendo. Non o entendo. No caso da sanidade, a vostedes os datos sempre lle salen a favor. E os usuarios, e eu son usuaria, e como diría, moi usuaria, vale? Podo lle decir que non son tan a favor. E estou contenta ca atención, todo sea dito. En cuanto ao que me dice das enfermedades profesionais, por suposto que terían que desaparecer as enfermedades profesionais. Son as máis fáciles, a máis doada de con unha boa prevención poder chegar a solucionar unha enfermedade profesional. Que non nos contaxemos dunha enfermedade profesional, porque ninguén estamos libres. Logo, con respecto ás propostas de acordo, decir que o BNG está especialmente de acordo ca terceira, xusto na que vostedes rechazan. Vale, porque creemos que é necesaria, a parte da accesibilidade, a cercanía, por o mismo tema que dixen antes, ni máis ni menos. E logo, nós vamos a votar a favor da primeira, a favor da terceira, a favor da cuarta e a favor da sexta. Na quinta, estamos tamén en contra, porque por os mesmos argumentos prácticamente que dizo Rosendo, e, ademais, porque o asesoramento xurídico é gratuito, xa temos outro organismo que pode facer, que son as centrais sindicais. E os traballadores ten as centrais sindicais a súa man para poder acudir e ter un asesoramento xurídico xusto e gratuito para afiliados. Por suposto, seguros específicos para cubrir ese tipo de enfermedades non pensamos que non. E queríamos facer unha pregunta con respecto á segunda proposta de acordo, que a que se refiren cando falan das instancias acaídas. No segundo punto, perdón. Perdón, pensei que me estabas... A ver, a segunda e a séptima levan certo parello, vale? Eu personalmente intentaría, bueno, agora xa non, pero como recomendación para a seguinte moción que podan presentar, agrupar un pouco os puntos. Son demasiados, desde o meu entender, son demasiados puntos e algún incluso se chega a parecer. Eu estou de acordo con Rafa en que traemos cousas que a veces non nos corresponden. Por a contra, Rafa, teño que decir o que dixen antes ao iniciar, o pobo é que máis ordea. Nós estamos aquí representando o pobo. E se o pobo nos pide que tratemos unha problemática, debémola tratar. Esta é unha moción, aparte de sanitaria, unha moción política. Desde a Diputación se poden facer moitas cousas con respecto ás institucións superiores, pedir, suplicar incluso,
e incluso presionar, que é o noso traballo. O noso traballo non é sair á rúa a cortar a pedra, é buscar quen corte a pedra e xestionar para pagar o corte da pedra. A función da Diputación é prestar axuda e servir de ponte a enfermos como os que nos acompañan. Vale? Entonces, para rematar, primeira, terceira, cuarta e sexta estamos a favor. Na segunda e na sétima vámonos a abster. E na quinta estamos en contra. Moitas grazas e bo día. Moitas gracias. Partido Popular, Rosendo Fernández. Varias aclaracións. Se hai un maltrato por parte da asociación, eu mesmo vou trasladar esa acusación, porque para mí é unha acusación á Autoridade Sanitaria Provincial. Por eso, por si non está recollido en un olén ou non saben, vou trasladalo. Segundo, non é coñecedora a asociación do que acabo de dicir en cuanto a funcionar a unidade. Concho, eu teño aquí a prensa, hasta recollo o día 10 de abril, Ourense tendrá unidade para enfermos de pulmón, en el barco habrá un gestor de casos, el BNG pide neumólogos, o sea, ten unha páxina, o sea, isto foi dado a coñecer do Parlamento de Galicia, non estou inventando. O que quero que se sepa ben é que o pasado martes 22 de abril comenzou a funcionar no barco de Valdeorras unha unidade de enfermedades pulmonares intersticiales e especificamente unha consulta monográfica en silicosi no Hospital de Valdeorras. Se queremos especificar máis, do Hospital Comarcal de Valdeorras, con un protocolo asistencial que prevé incluso a figura do xestor de casos no Hospital de Valdeorras. Eu non estou inventando nada, son fontes da Consellería. Non poden ir a ver esa unidade ali en sitio porque empezou a funcionar hai días. Moitas gracias, pero pode ir eu. Segundo, hai un observatorio de condicións de traballo da silicosi por parte do ISGA. Cando estamos falando de prevención, medidas preventivas polo menos do papel, sei. Por parte do ISGA, o Instituto Galego de Seguridade e Saúde Laboral. E hai medidas generales de prevención tamén. Por lo tanto, algo se está facendo en prevención. E eu tamén quero que é moi importante suliñar, dada a sensibilidade que temos todos, e en este caso non é unha sensibilidade miña, senón de alcaldes e de algunha alcaldesa que está aquí, da comarca de Valdeorras, donde me pasa que nos obradores de emprego do Partido Popular, máis do 50% dos afectados de silicosi son destes obradores de emprego. Iso sí que é sensibilidade. Enhoraboa, doña Mari Carmen. Vamos a ver unha cousa. Estamos sendo respetuosos con todo o mundo, por favor, non podemos interrumpir o pleno. Vale, non se interrumpa a palabra a nadie. Bueno, a primeira xa pasamos, a segunda non, vale? Polo tanto, a mí non me interrompen, me griten. Quero darlle as gracias e dicir que algo estamos facendo. Que non é todo o que se quixera, todas as necesidades, son o primeiro reconocelo, pero tamén hai que ver os recursos que temos. En este caso podemos dicir aquilo, non é un programa de recortes, é un programa de recursos que non temos a disposición para dar a optimización do que queremos. Eu sempre supen aquelo de corruptio ótimos pésima. Lo bueno es enemigo de lo ótimo. Queremos o ótimo. Hai que tender ao ótimo, sí señor. Pero non están desatendidos, ni moito menos os enfermos de silicosi. O gallá, o tempo este mellor atendidos porque temos máis recursos. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Turno de peche, non? Para os propoñentes. Moi ben, vamos a ver, deixar claro que o que de aquí sale en conclusión, en primer lugar, que o Partido Popular non quere que haxa un neumólogo no Hospital do Barco de Valdeorras. E despois, cando se refere a asistencia xurídica, dicir que aquí xa ofrecida asistencia xurídica. Se ofrecía asistencia xurídica aos afectados por Costa Concordia no ano 2012, xa se a afectados polas preferentes se le satisface que se le va a dar asistencia xurídica, polo tanto tampouco entendo ahora porque en este momento non se le podría dar. Muchas gracias.
Bueno, para concluir, nada, eu creo que simplemente un matiz. En ningún caso dixemos do Partido Popular que non queremos un homólogo no barco, Dicimos que non temos un homólogo no barco. Que non temos, non quere dicir que non o queiramos, eso que quede perfectamente claro, Eso digo usted, vale? Digo usted, pero non digo o Partido Popular, Respecto do resto dos puntos, nada, pois vamos a votar por puntos, porque é o que se acordou, entonces, pois, empezamos, non? A ver, veña, vamos a votar. Vamos a votar por puntos, vale? Empezamos. O primeiro punto, vale? Estar as autoridades sanitarias, etcétera, etcétera. Vale, tal como puxeron, o sea, a favor? Venga, aprobado. Segundo, en colaboración coas instancias recaídas, promover a adopción de medidas de protocolo de seguridade, etcétera. Vale, a favor? Sí. Perdón, abstención do bloque. Vale. Terceiro punto, instar a Consellería de Sanidade a creación de unha unidade especializada de enfermedades pulmonares. A favor? Abstención, non? Ou en contra? Rodito. En colaboración coas asociacións do sector, instar a autoridades competentes a posta en marcha das campañas informativas. A favor? Quinta, facilitar asesoramento xurídico. A favor? Vale. En contra? E abstencións? Non hai. Perfecto. Sexta, instar aos organismos autonómicos empresariais a afondar na colaboración cos universidades e centros. A favor? E sétimo, instar os organismos autonómicos nacionais a manter e incrementar e proceder a abrir líneas de axuda. A favor? Abstención ao bloque. A ver, punto terceiro, a ver que pasou. Hubo un empate para Gonzalo. Sería 12-12, hay que hacer segunda votación y decidir el voto de calidad. No, votamos en contra. Nos votamos en contra, votamos en contra. Sí, no, terceiro. Terceiro e quinto en contra. Terceiro e quinto en contra. Sí, terceiro e quinto en contra. A empate, bueno, pues nada. Pues. Vale, pues venga, segunda votación. A ver, a favor. O terceiro, vale. A ver, bueno, en contra. Vale. Decide voto de calidad. Vale. Bueno, queda terminado, non? Vale, moitas gracias. Co seguinte punto do orden do día, que é o moción do Grupo Popular para a mellora da atención e integración do colectivo inmigrante na nosa provincia, non? Ten a palabra para a súa defensa Patricia Torres, a nosa portavoz. Gracias, presidente. Neste caso, a primeira intervención do Partido Popular vaiselle ceder a Lorenzo González, que é o presidente dunha das entidades, neste caso de inmigración almayanera de Venezuela, porque nestes momentos é, digamos, o colectivo con máis presencia na nosa provincia e, por tanto, entendemos que mellor quen ten man a man e quen sufre directamente esta situación para poder explicarlo.
simplemente para identificarse nombre e apellidos, os datos xa constan aquí. Sí, bueno, eu chamome Lorenzo González Rodríguez, son presidente da Asociación Ourensa Venezolana Almayanera e vicepresidente da Federación de Venezolanos de Galicia. Vale. Bueno, pues neste primeiro turno, por un tempo de 8 minutos, ten usted a palabra. Vale, empezamos. De acordo. Bos días a todas e a todos. Grazas a todos os partidos políticos aquí representados por incluir na vosa axenda política as necesidades, as demandas e as inquedanzas de migración que día a día escolle nosa provincia como novo fogar. Comparezco hoxe aquí como migrante retornado que vive en Galicia para defender a necesidade de alcanzar un acordo político que permita dar resposta a unha realidade crecente e innegable. A situación de vulnerabilidade que viven moitas persoas emigrantes que están a chegar a Galicia, especialmente aquelas que proceden da terra que me veu nacer e que tamén acolleu a meus pais e a meus avós, Venezuela. A emigración venezolana representa un caso moi significativo en Galicia, non só polo seu número, senón tamén pola súa relación histórica. Moitos desas emigrantes son descendentes de galegos que un día tamén marcharon buscando unha vida mellor e hoxe son elas as que chaman a nosa porta. Galicia é unha terra de acollida. Sabemos o que é emigrar e tamén sabemos o que significa regresar ou buscar unha nova oportunidade nun lugar distinto do que era o noso fogar. Por iso, non podemos mirar cara a outro lado cando temos diante unha realidade que afecta a miles de persoas que chegan con vontade de traballar, de integrarse e de contribuir ao noso país. De feito, fai poucos días os medios de comunicación facíanse eco dunha nova sobre o peso cada vez maior dos inmigrantes no mercado laboral da provincia, sendo máis de 8.000 os cotizantes registrados na Seguridade Social provintes do estranxeiro, un incremento do 18% respecto ao ano anterior. Tamén chamaba a atención sobre que estes estranxeiros teñen moita actividade emprendendo sendo autónomos, revertindo a tendencia decrecente que se vive no autoemprego na provincia. Ni que hablar del impacto demográfico de esta población de origen extranjero que, aún modesta en proporción, se ha convertido en el factor decisivo que detiene y desde el 2022 revierte el descenso demográfico de la provincia de Ourense. El saldo migratorio exterior es ya positivo y creciente desde 2016 y en el 2023 compensó el 126% de las pérdidas naturales, permitiendo un ligero crecimiento neto. La moción que se va a presentar hoy recoge 3 peticiones muy concretas que, si se llevan a cabo, aliviarán la situación de miles de familias que han hecho de Galicia su nuevo hogar. En primer lugar, permitir agilizar los trámites básicos, pedir al Gobierno de España que acelere las concesiones del NIE, los permisos de trabajo y las respuestas a las solicitudes de asilo. No hablamos de privilegios, sino de plazos razonables, de poder firmar un contrato de alquiler, tener una vivienda, abrir una cuenta bancaria o simplemente ir al médico sin meses o a veces años de espera. Así como dotar de recursos, de personal administrativo y de gestión los departamentos de migración y extranjería de las comisarías de policía. En segundo lugar, pedimos reconocer de verdad nuestras cualificaciones. Muchos llegan con títulos universitarios o certificaciones profesionales que el mercado laboral orensano necesita con urgencia. Sanidad, hostelería, construcción, cuidados, logística, tecnologías. Pero, sin embargo, la homologación se convierte en un laberinto burocrático que nos condena a empleos muy por debajo de nuestra formación. Se pide un procedimiento ágil, seguro, que valore el talento que ya está aquí. Y, finalmente, se pide corregir los vacíos del nuevo reglamento de extranjería que va a entrar en vigor el 20 de mayo. El texto actual obliga a demasiadas personas a elegir entre 2 derechos básicos, o protección internacional o trabajar. Porque según este decreto, para poderse acoger al arraigo social o sociolaboral, hoy hay que renunciar al contrato y por lo tanto renunciar a la solicitud de asilo. Eso nos lanza de nuevo a la irregularidad y deja a las empresas sin manos de obra estable. Además, el sistema de citas para asilo y extranjería está colapsado y ese vacío lo están explotando mafias que venden su cita al mejor postor. Hablamos de una práctica que alimenta la corrupción y que atenta contra los principios más básicos de igualdad y justicia. No representamos a ningún partido político. Somos médicos, enfermeros que no pueden ejercer, albañiles con años de experiencia, camareros, ingenieros, agricultores. Somos hijos y nietos de gallegos que un día también emigraron. Pedimos a todos los grupos políticos de la Diputación que respalden esta moción. No es una cuestión de ideología, se trata de sentido común.
de justicia y de futuro para una Galicia envejecida que necesita población activa y diversa. La inmigración regulada, humana y bien gestionada revitaliza el rural y la economía, sostiene los servicios públicos y enriquece nuestra cultura común. Hoy solicitamos su apoyo, pero sobre todo su compromiso para hacer que estas reformas se conviertan en realidad. Muchas gracias. Pois, moitísimas gracias. Vale, pode regresar ao seu lugar. Vale. Bueno, pois vamos a empezar xa co turno de intervención dos grupos. En este caso empeza por Democracia Ourensana. Muchas gracias, señor presidente. María, estoy totalmente de acuerdo contigo cuando me dijiste que tiene que hablar el pueblo. Y eso fue lo que intenté hacer, porque me cuesta mucho ser hipócrita. Sé que en la política un grado de hipocresía la necesitas. Estoy aprendiendo. Entonces, cuando fui hasta allí, fui a decirle si el señor presidente nos lo permitía, que yo le cedía mi turno y que hablara y que dijera lo que él quisiera. Porque estoy de acuerdo contigo, que hable el pueblo. Y cuando dije la verdad, dije lo que pensaba, primero le pregunté si no le molestaba que yo dijera lo que pensaba, es eso. Me da mucha pena venir aquí. Es más, empiezo a tener el síndrome del colegio, porque yo fui un niño que odiaba ir al colegio. Y cuando tenía que ir me entraba una angustia. Pues ahora cada mes que vengo aquí al pleno digo, ay, no, por Dios, esto es terrible. Y esa sensación de vacío y de que no somos prácticos no me lo quita nadie. Dime. A ver, sí, es verdad, puedo dimitir, pero es que en el Concello trabajo mucho. Bueno, sé que esto os molesta, pero es mi forma de pensar. Con respecto a Emilio, que se me acaba de marchar, le diré que no le dije nada a los trabajadores porque no era mi competencia. Y con el ruido que hacían probablemente no me escuchaban. Y además, yo creo que la obligación la tiene que tener la empresa de decirles, oye, no podéis trabajar en estas circunstancias. Pero bueno, pero yo tengo la manía de meterme donde no me llaman. Y cuando digo que tengo la manía de meterme donde no me llaman, os cuento mi propia experiencia. Es verdad, en el Concello de Ourense venían unos emigrantes y me preguntaron, mira, ¿dónde es esto del permiso de trabajo? Y le dije, mira, yo tal. Y entonces intento ayudarlos dentro de mis limitaciones. Y fue la primera vez que me enteré de que había una mafia a la hora de pedir cita para conseguir un derecho a trabajar. Y había, porque no, es que hemos conseguido cita, pero en el barco dentro de 2 meses. Y yo digo, pero esto no puede ser real. Y es así, es real. Lo viví y me fascinó. Y además con unas cantidades increíbles. Es decir, que haya gente que se esté aprovechando y yo dije, pero esto la Policía Nacional no sabe nada. Sí que lo sabe, pero es muy difícil de detectar o de lo que sea. Bueno, pues está ahí. Ese problema existe. Es muy doloroso y es así. Y lo digo porque, si me permitís un poco de ironía, la raza gallega, entre los que yo me incluyo como raza gallega, que no existe, la raza no existe, porque gracias a Dios la genética le demostró a los racistas que no existían las razas, pues la raza gallega es probablemente la primera que desaparezca. Y va a desaparecer por 2 razones. Una, porque no procreamos lo suficiente para mantener la continuidad, y luego porque la mayor parte de los jóvenes gallegos se quiere marchar y se van. Y a mí lo que más me sorprende es que vivimos de maravilla. La prueba de que vivimos de maravilla es que somos uno de los países más longevos del mundo. Y esas paradojas siempre me han llamado mucho la atención. Entonces, ¿qué sucede? Pues que vamos a necesitar que venga aquí muchísima gente. Nos va a costar porque somos unas personas muy... ¿Cómo explicar? No nos gusta cambiar los hábitos. La prueba está en que funcionamos siempre con las tradiciones, con los hábitos y tal. Y viene gente nueva, distinta, que son los que os van a todos vosotros, a ir a cuidar a los geriátricos. Yo no, porque no pienso ir a visitaros a ninguno de vosotros a los geriátricos. Y ahora voy a decir una cosa, que no voy a decir el nombre, pero que yo ya tenía clara y que lo dijo una persona del Bloque Nacionalista Gallego, y es un gran problema al que se enfrentan los emigrantes a la hora de poder convalidar sus estudios. Es que aquí se les exige el CELGA 4 de gallego. Y os aseguro una cosa, ninguno de los que estáis aquí aprueba el CELGA 4.
con lo cual lo van a tener muy difícil. Entonces nos vamos a encontrar en la famosa paradoja de Cataluña, de una de dos, o queréis médicos o queréis médicos que hablen catalán. Entonces aquí va a suceder lo mismo. Vamos a tener que empezar a tomar decisiones que a lo mejor perjudican vuestras fes y religiones. Muchas gracias. Por parte do bloque, María, tes a palabra. Saúdos de novo. E saúdo a persona que se dirixiu a nós. Ademais, agradezcolle que se dirixira en galego, co esforzo que vin que lle supoñía, pero, de verdad, profundamente, persoalmente, profundamente agradecida, e políticamente, por suposto. Antes de nada, voulle contestar a usted. Non suelo saltarme puntos, pero voulle decir que a creación da unidade no barco de Valdeorras non pasou por a falta do seu compañeiro, Jácome, e tuvo que decidir a presidencia. Por que yo digo para que conste? Vale? Digo yo para que conste, porque hai que ser responsables co pobo. Dito isto, paso á moción que nos ocupa e recoñezo que cheguei a perderme na túa exposición, de verdade, e procurei atender. Pero hai momentos en que non me suele ocurrir, pero ahora mismo perdínme, perdóname. Vale? Bueno, con respecto á moción que nos ocupa, por suposto que o Bloque Nacionalista Galego, xa o adianto, xa o adiantei a Patricia no seu momento, está totalmente de acordo con esta moción que se trae aquí. Incluso egoístamente falando, precisamos dunha poboación que nos ven a acompañar, que nos ven a sacar das nosas eivas, porque, como decía aquí Rafa, na provincia de Ourense pois hai poucos nenos, hai pouca poboación activa, como xa se quedou de manifesto nunha moción que trouxemos aquí xa fai meses, que por certo lle lembro ao presidente que queda esa mesa por constituir, para que tome nota, e realmente a población inmigrante é a población que nos saca dos nosos apretos a nivel laboral. Porque, como dixen en comisións, hai Ourense, que é unha cidade e unha provincia fundamentalmente de servizos, xa non temos persoas que queiran traballar, e a maioría de cuidadores e cuidadoras proceden, non vou a decir no 100%, pero sí nunha ampla porcentaxe do continente sudamericano, que, por outro lado, é a poboación que máis retorna, na maior parte dos casos, máis retorna vámonos a centrar na provincia nosa, máis retorna a Ourense, tamén por as facilidades que a Xunta de Galiza dispón, vale? Tamén hai que decilo. Pero tamén temos unha pequena poboación de países, de persoas que ven de países africanos e asiáticos, que ten máis difícil a integración, sobre todo por cuestións de idioma, porque ao final, aínda que nós somos galegofalantes, o español é un idioma que conocemos e que entendemos, e por tanto entendemos a inmigración que chega de Sudamérica e de Centroamérica principalmente. Decía na exposición o compañeiro de Venezuela que sí, que se instalan en ciudades e en rural. Bueno, aí teño que discrepar un pouquiño. No rural non é que non queiran, porque eu penso, ademais coñezo o rural, e moitos fillos e netos de inmigrantes o mellor sí que ten posibilidades de instalarse no rural porque manteñen a casa familiar, pero hai un problema grave que coñecemos todos e do que todos temos falado aquí, que é o transporte. Sigue habendo moitos municipios sin o contacto directo ca cidade, cos polígonos industriales, e entonces eso impide que esta xente que se traslada ou que se quere trasladar ao rural non poda facelo porque non pode acceder facilmente ou ca mesma igualdad que a xente que vive na cidade aos postos de traballo. Entonces, é difícil. Mafias.
Existen mafias para todo. E desgraciadamente non só existen mafias para buscar citas, existen mafias para traer a moita xente para aquí. A maioría deles, e refírome máis aos países africanos e asiáticos, como decía fai un momento, a maioría deles enganados. Non saben o que esperan aquí. Por sorte, a inmigración que nos ven de Sudamérica e de Centroamérica sí que é máis coñecedora da situación que se vive porque teñen contactos familiares de amigos ou personais, vale? Pero coñecen máis a situación que se vive aquí que moitos dos que veñen de outros países que non están na órbita dos países sudamericanos. Preguntarlle ao Partido Popular se acepta a nosa emenda e, decir que en calquer caso o noso voto, como che dicen xa fai un par de días, é favorable. Logo na segunda parte remataremos con isto, simplemente con as pinceladas sobre a inmigración. Moitas grazas. Moitas gracias. Partido Socialista. Sí, moitas gracias, presidente, e moitas gracias a Lorenzo, neste caso, por expoñer a realidade do seu colectivo. A esta moción do Grupo Popular meteron unha emenda para cambiar o título da mesma, onde se retiraba pon especial atención á poboación venezolana, como si a inmigración tuvera algún tipo de nacionalidade ou característica. Vou empezar a miña disertación e o meu debate. Hoxe venres 25 de abril, co Papa Francisco de corpo presente, o líder espiritual do catolicismo que se puxo abertamente de lado dos inmigrantes, nun momento no que o mundo xirou á dereita, máis ultra e reaccionaria, con líderes que abertamente se declaran en contra dos inmigrantes en cualquera parte do mundo, especialmente no primeiro mundo. Sí, no primeiro mundo, onde a dereita máis extrema e a máis centrada tamén lanza discursos de odio e criminalización sobre os que abandonan a súa casa, a súa terra e a familia na procura dun futuro de liberdade, traballo e dignidade. Hoxe debatemos esta moción do Partido Popular. Quero deixar aquí constancia de que son filla e neta de emigrantes no exterior. Os meus pais emigraron a Europa e o meu avó emigrou nos anos 50 a Venezuela. Basta con repasar os centros de titulares de responsables ao fronte dos gobernos de Europa e de América, os Meloni, as Le Pen, os Orbán, os Erdogan, os Milei ou os Trump, ordenando detencións, encadeando, deportando previo pago a terceiros países as estancias en territorios onde non lles molesten os que chegan, como Salvador, Albania ou os campos de refuxiados ás portas de Europa, en Turquía, a cambio sempre de cartos, tratando as persoas non como iguais, sino como mercancía. Cando fixen a carreira de Xeografía e Historia na Universidade de Santiago, estudábamos os movementos migratorios da humanidade dende a prehistoria, cando as poboacións se movían en función dos alimentos e dos asentamentos, noutras épocas en función das conquistas, da colonización, das crises e tamén dos movementos migratorios do último século, froito do reparto dos territorios con tiraliñas en África despois da Segunda Guerra Mundial. Daqueles polvos estes lodos, ou anteriormente as conquistas de América polos europeos que buscaban terras e tesouros, ou refuxio político cando en Europa campaba o fanatismo ou o fascismo e a destrucción que deixan de sí tras as guerras. Poderíamos repasar as hemerotecas dos últimos 25 anos tan só. No último ano tamén hai titulares sorprendentes do seu presidente e xefe da oposición, señor Feijóo, e as máis recentes vou nas citar. Xullo de 2024. Feijóo ahonda en su discurso contra la inmigración tras la ruptura con Vox por un puñado de votos. No Congreso, na votación da Lei de Estranxeiría, o voceiro, señor Tellado, falou de despregar mesmo barcos da Armada Española para deter a chegada dos cayucos e das barcazas ás costas españolas. Sí, esas rutas que converteron o Mediterráneo na maior fosa común da historia recente, tamén nas aguas entre Canarias e as costas de África. A suposta dereita das dúas facianas que ve con bos ollos os inmigrantes como man de obra barata,
sen dereitos nen contratos nos traballos peor pagados que poucos nacionais queren facer xa. E criminaliza o diferente por razón de cor, credo ou lingua. O supremacismo branco abrazado e afastado totalmente da xusticia social, da igualdade e dos valores fundamentais. Xa non falemos dos dereitos humanos. Inmigrantes son todos os que veñen de fora. Inmigrantes no exterior, é dicir, emigrantes, fomos nós e os nosos devanceiros que saíron na procura de traballo por persecución ou por exilio fai ben pouco tempo, ao longo do século XX e que continúa no XXI cando marchan do noso país os máis novos e os mellor formados. Que mala memoria para falar nunha provincia, unha das máis embellecidas que precisa con urxencia a poboación nova, que viva e traballe e fixe poboación, sobre todo no rural, onde volvan os fillos dos inmigrantes a encher escolas, a abrir casas, a ter un traballo e unha vida digna. Pero volvamos ás hemerotecas. 8 del 5 del 24. Feijóo pide el voto en Cataluña a quienes no admiten que la inmigración ilegal ocupe nuestros domicilios. Un chamamento ao racismo e a xenofobia, un achegamento ao discurso de Vox pola súa cercanía nas enquisas naquel momento. Pero vamos polos datos, porque din que dato mata relato. Non habería tempo para repasar os datos dos últimos 25 anos e as regularizacións masivas que fixeron os gobernos de Aznar, Mariano Rajoy e tamén o presidente Zapatero, cerca de 700.000 inmigrantes que deixou agochados despois da burbulla inmobiliaria o goberno do señor Aznar. Tamén Pedro Sánchez se preveía que iba a facer unha regularización masiva, cando foi admitida a trámite unha ILP con máis de 500.000 sinaturas e que, seguindo os trámites parlamentarios, desembocou na reforma da Lei de Estranxeiría, adaptando á nova realidade dos inmigrantes e ás novas situacións sociais, laborais e familiares. Igual que podemos repasar os datos públicos da tramitación dos expedientes por trimestres ou do último ano, que están ao dispor e son de acceso na páxina oficial do Ministerio do Interior, no Ministerio de Inclusión, Seguridade Social e Migración. Miren, neses datos figuran as autorizacións de residencia tramitadas na subdelegación do Goberno de Ourense, na que tuve ocasión de visitar. En total, no ano 2024, 3.604 autorizaciones. Las categorías máis relevantes de autorizaciones en cuanto a volumen de expedientes son autorizaciones de residencias temporales por circunstancias excepcionales, en concreto las relativas a arraigos sociales, arraigos familiares o arraigos de formación, autorizaciones de residencias temporales y permanentes de familiares de ciudadanos de la Unión Europea. La evolución es que se ha pasado del año pasado 2.683 a 3.600 solo en el último año. Decir que as solicitudes de asilo, o 71% son de Venezuela e o 17% de Colombia. Esos son os últimos datos que me fixeron chegar dende a subdelegación do Goberno. Pero mentres non entendamos que falar de política de inmigración é falar de persoas, non de números, de realidades cotiás, de persoas que teñen necesidades vitais, como ben expoñía Lorenzo, non de armas arrosadiza da oposición ao goberno de turno, non entendimos nada. Según Compeña, o discurso da dereita e da máis dereita fala pola mañá de inmigración como oportunidade para relanzar a demografía do país en caída libre dende fai moitos anos, especialmente nesta provincia. Pola tarde, dependendo do foro, criminalizan os que chegan ao territorio nacional como xente delincuente, peligrosa, que veñen a vivir de subsidios, que son, non sei cuántas calificacións que non quero repetir neste foro. Non entendimos nada da política migratoria. A inmigración está regulada e os gobernos están obrigados a favorecer, impulsar e deseñar os trámites precisos para resolver no menor tempo posible os expedientes de regularización e así xurde o regulamento aprobado por Real Decreto 1155/2024 o 19 de novembro, que entrará en vigor, como ben decía o señor presidente da asociación, no mes de maio, e que seguramente haberá que mellorar. Todos sabemos que ao abeiro destes movementos migratorios sempre hai intereses, non sempre loables e moitas veces espurios, de quen quere aproveitar e ve negocio por asesorar, tramitar, retrasar e cobrar máis por cada trámite. Caso aparte, xa merecen as mafias das que falaba María ou as redes que tamén se forran co tráfico de persoas. Un tema de longo recorrido e debate que podría dar para unha conferencia de varios días.
Por certo, a subdelegación do Goberno está levando a cabo unhas charlas informativas nas cabeceiras de comarca para informar sobre o novo regulamento. De momento, vou a deixar aquí a miña disertación e continuarei na segundo turno. Gracias. Moitas gracias. Segundo turno de palabra, Patricia Torres. Bueno, primeiro, grazas a Lorenzo pola túa exposición, poñernos sobre a mesa pois as problemáticas vinculadas, neste caso, a inmigración, dar as grazas pois aos partidos Democracia Ourensana e BNG, que en principio van a votar a favor, descoñecemos o posicionamento do PSOE, pero parecenos que vai ser o de sempre. Cada vez que hai que reclamarlle algo ao Estado, pois cambiamos o discurso, mentimos, sabémolo, pero mentimos, pero con tal de intentar darlle voltas a debatir sobre o que realmente non é esta moción. Empezamos a falar de cousas que realmente non están nesta moción. Aquí o que pedimos é que as administracións sexan máis empáticas e máis humanas, porque o que pasa ata agora é que unha persoa que chega a Galicia, a Ourense, a España, ten que pasar como mínimo 2 anos para poder obter unha situación regular e de que viven durante 2 anos. Non hai contrato laboral porque non poden traballar, non hai contrato para un alugueiro, non poden ter asistencia sanitaria. De que viven estas persoas? Eu creo que estamos falando de persoas e seres humanos, por tanto, deberíamos habilitar as medidas necesarias para que estas persoas podan ter dignidade. E sobre todo porque, como decía antes Lorenzo, veñen moi, neste caso, formados e moitas veces asumen traballos moi por debaixo da súa cualificación, que están dispostos a facelo porque, inda que antes facía referencia a que nos poñíamos o foco en Venezuela e despois o retiramos porque simplemente se facía o foco en Venezuela porque hai 9.000 persoas que consten registradas e entonces entendemos que era unha comunidade, neste caso, especialmente a ter en conta, pero obviamente incluímos a todos. E non tuvemos ningún problema en eliminar o de especialmente a Venezuela e incluir a todos porque xa estaba incluído ainda así, simplemente eliminar ese matiz. Entón, eu creo que nós temos que intentar, xa que vai entrar en vigor o 20 de maio, pois unha nova lei que xa dicen eles, que incluso eles denunciaron, eles, e refírome a eles a toda España, non só a provincia de Ourense, que non é xusta que nós podamos tomar medidas para que se fagan os cambios que correspondan, que fagan axilidade nos trámites e, como decía ao principio, que sexamos máis empáticos e máis humanos porque son persoas e as entidades sociais ahora mesmo na nosa provincia están desbordadas porque teñen que suministrar vivenda porque eles non poden alugar, alimentación e demais. Eu recordo, e agora falo dunha visita que fixen a Cáritas non hai moito, e a maior parte da xente que está recibindo bonos de comida e tarxetas de comida son inmigrantes. E a situación é desbordante. E se queremos desviar a atención falando de outras cousas, pois a verdade é que non, Elvira. Eu creo que este non é o foro para desviar. Se queredes posicionarvos, sede claros no voso posicionamento, e deixade de desviar a atención hacia outros lados, porque en Galicia, e Ourense especialmente, foi unha poboación emigrante e nós somos persoas, neste caso tanto o Partido Popular de Galicia como o Partido Popular de Ourense, que recibimos, atendemos e non discriminamos a emigración. De momento, nada máis e gracias. Moitas gracias. Yo. Muchas gracias, señor presidente. María, yo... Si me haces un poquito de caso, perdona que antes no me supe expresar bien o lo que sea, yo te atiendo a ti y atiendo a todos, aunque no lo parezca, no sé cuál es mi actitud o cómo se me ve desde fuera, pero estoy siempre escuchando lo que decís, intentando entenderos, intentar comprenderos, porque creo que ese sí que es mi obligación. Y luego decir lo que yo pienso. ¿Qué te iba a decir? Con respecto al otro, mira, recuerdo que en una moción todos, por mayoría, votamos a favor de eliminar el INORDE y no sirvió para nada. ¿Por qué? Porque no son vinculantes. Sé que me estoy repitiendo algo que nunca me ha gustado, pero sigo porque lo considero como parte de mi trabajo. Si yo no estuviera trabajando aquí, no sería tan insistente de que estas mociones, por desgracia, y lo digo de verdad, mira que a veces ya estoy aprendiendo a ser un poco hipócrita, lo digo de verdad, que no sirvan para nada y que estemos soltando el rollo. Y al señor Puga, que me dijo, oye, pues si tan mal lo pasas en la Diputación, dimite. ¿Por qué me dices esas cosas? Si sabes que si luego dimito me vas a echar de menos. Que se te nota, hombre.
Yo lo hago por ti, hombre, no dimito por ti. Y con respecto a esto, vamos a votar que sí. Siempre vamos a apoyar todo lo que sea bueno. A mí la única pena que me da realmente es que cuando voy por la calle alguien me dice, oye, ¿puedo tal? Y siempre me meto en follones donde no me gusta. Y esta sensación de inutilidad, de tal, no sé explicar el sentimiento que tengo. Nada más, ojalá me equivoque y un día me digas, mira, me digas tú, María, mira esto, gracias, por tu culpa que no ayudaste, pero lo hemos hecho. Ojalá. Venga, muchas gracias. Moitas gracias. Benega. Esperaremos que chegue ese día para poder decirlo, vale? Bueno, pouco máis que decir, máis que nada, Elvira, pisache o último argumentario. Cando os inmigrantes abandonan as súas casas, os seus países, os seus lugares de orixen, hai razóns seguramente de todo tipo. De todo tipo. Fundamentalmente económicas, porque ao final é o que rixe o mundo e se non tes que comer non podes vivir e se non vives da igual onde estés. Pero bueno, todas as razóns son respetables. Con respecto ao que lle decía Elvira de que me pisara o último argumentario, eu concordo con Elvira e teño que decilo claramente que a posición do Partido Popular no Estado non se parece a que temos aquí. Entón, díganlle aos seus compañeiros que nós sí que somos receptivos, que aprendan un pouco de vostedes, que lle digan a Miguel Tellado, efectivamente, que os cayucos non se poden parar cas Forzas Armadas, que non se poden colocar concertinas nas fronteiras porque os daños foron terribles e evidentes e mostrables ademais ao mundo, que o Partido Socialista tampouco está facendo unha boa política de fronteiras cando lle dispara as persoas que intentan cruzar as fronteiras de Ceuta e Melilla, que os inmigrantes non chegan solamente por mar, que tamén chegan por aeroporto, e nós temos os aeroportos abertos. Entonces, calquer día Miguel Tellado nos dice que hai que coller os cazas. Vaya usted a saber. Vale? Entonces, aplaudimos, de verdad, que aplaudimos a posición que ten o Partido Popular de Ourense con respecto á inmigración, pero temos que criticar a posición, igual que criticamos a posición do goberno socialista en outras cousas, e en isto pensamos que tampouco están facendo ben, pero temos que criticar posicións tan extremas como a de Miguel Tellado, que foi moi, vamos a decirlo suavemente, insultante e dura, vale? Entón, repito, agradecidísimos por a implicación que teñen o colectivo inmigrante dentro desta provincia, pero non podemos estar de acordo co Partido Popular no Estado. Nada máis, moitas gracias. Moi ben. Partido Socialista. Sí, moitas gracias. Patricia, vamos a ver, non cambiamos o argumento dependendo si algo lle toca ao Estado ou algo vostedes cambian o acotío e acabamos de votar por puntos unha moción do Partido Socialista onde no terceiro se instaba a Consellería de Sanidade e sin ningún pudor vostedes votaron en contra. Por lo tanto, aquí leccións de democracia ou de debate político poucas. Vale? Na comisión informativa vostede, como voceira, facía mención ao reparto de menores e citaba Cataluña e el reparto de menores, por exemplo, los menas, mal llamado menas, que a min non me gusta esa palabra. Sabe vostede como se fai ese reparto? Coñece polo miúdo o Real Decreto 1155 de 19 de novembro polo que se aproba a Lei Orgánica sobre Dereitos e Libertades dos Estranxeiros en España e a súa integración social? Coñece o artigo 35 que fala dos menores non acompañados? O 19 de marzo do 25 o Goberno acorda mediante Real Decreto o reparto deses menores que estaban en Canarias. 5.810 que chegan aos centros isleños onde non poden garantir os dereitos fundamentais deses xóvenes. No verán do 24, vostedes, o Partido Popular, xunto cos diputados de Junts, tumbaron a reforma da Lei de Estranxería. É por eso que hubo que aprobar un Real Decreto. Como xa ven sendo habitual, vostedes critican ese reparto, inda que sea no goberno de Canarias onde cogobernan co señor Clavijo.
e sacan a relucir sen pudor que hai comunidades que reciben máis ou menos obviando unha situación de dereitos humanos para atender os migrantes máis novos e máis vulnerables. Para establecer el número de menores que tendrá que recibir cada autonomía, el Real Decreto marca como criterios la población, la tasa de paro, el esfuerzo en la acogida, establecido por la dimensión de las plazas creadas en los últimos años y la atención a menores extranjeros no acompañados. E teño aquí as cifras de cada unha das comunidades autónomas. Por iso, a veces hai que informarse ben. Mire, estánse facendo ben as cousas, os trámites de regularización en materia de estranxeiría? Eu penso que sí. Que os trámites son exprés? Non son exprés. Non se salvan dun día para outro. Son trámites que requiren moita documentación e, no caso do asilo, incluso unha entrevista personal ca Policía Nacional e a constatación deses mismos datos cos países de orixe, porque se nos pode estar colando, efectivamente, algunhas persoas que poderíamos evitar que entraran. Necesitan un tempo para resolverse en prazo? Sí. Tamén lle podo decir que o 100% dos expedientes nos últimos 3 meses están resoltos. Todos os deste trimestre, os do ano pasado e os do ano anterior. Hai demoras porque ás veces os emigrantes non consiguen as citas e existe efectivamente ese menudeo de citas, incluso previo pago. Está en investigación por parte da Policía Nacional e buscando fórmulas para que sea unha soa persoa a que teña que pedir esa cita, a un número de identificación ligado e non un bot que logo despois consigue multitud de citas para revender. Nas oficinas de estranxeiría da subdelegación do Goberno en Ourense hai 17 persoas traballando que atenden sen demora todos os trámites que se presentan en tempo e forma. Seguramente se necesita máis dotación? Seguramente sí. O Goberno está en disposición de aumentar esas plantillas, parece ser. Tamén se necesita personal nos concellos para empadronar, para registrar e todos os movimentos que se están producindo a causa da chegada deses inmigrantes, de todos en xeral. E lle podo decir, por exemplo, a modo de dato anecdótico millor, que en Xinzo están registrados no último ano máis de 700 inmigrantes. Máis de 700, de 40 nacionalidades distintas. E é certo que nos servicios sociais tamén non dan abasto a atender a poboación que chega. O mellor nos concellos tamén necesitamos máis personal para dar cobertura a esa xente que chega e mentras non se lle resolven os trámites, teñen que comer todos os días e teñen que vivir, efectivamente. Por lo tanto, en todas esas solicitudes que se fan na moción están moi ben para a galería, pero logo despois o que lle pediría a vostedes e ao seu partido a nivel nacional e a nivel autonómico é que cambien o discurso. Que cambien o discurso. Porque non se pode estar a favor e en contra ao mesmo tempo. Nós vamos a votar en contra da moción. Turno de peche. Elvira, era o esperable. Eu creo que no que levamos de mandato só votastes en contra do voso goberno de España unha vez. E nós temos votado a favor e en contra da Xunta de Galicia varias veces, sí, e sabédelo. Pero bueno, desviades o tema, entonces estamos falando de axilizar e facilitar a burocracia para que podan legalizar a súa situación os inmigrantes e por falar de política nacional migratoria. Desviades por completo o tema porque tendes que xustificar, claro, ante a xente que tamén son votantes vosos. Como votades en contra disto? Eu creo que igual que os outros partidos o fixeron e porque entenden que é unha realidade, vos tamén o podíades facer. Pero, bueno, costa vos moito, a verdade. Entonces mentides constantemente, buscades datos e para desviar sempre a atención sobre o tema non atendedes o importante. Simplemente, ao mellor con isto non chegamos a ningún lado, pero polo menos facemos ruído e polo menos sí que lle decimos a quen neste caso ten a capacidade para tomar as decisións que é o Goberno Central que o están facendo mal. Porque 2 anos mínimo é un tempo que non ten a xente para poder sobrevivir. Ao final tamén o que fomentamos é a economía sumerxida, porque a xente ten que sobrevivir, esa é a realidade. E terán seguramente profesionais, cualificados, farán falta moitos máis, pero dende logo creo que é un tema que non podemos mirar para outro lado. O tema neste caso das citas que se están revendendo é moi grave e de feito
un periódico desta cidade, desta provincia, faise eco de que ao SUB, que o Sindicato da Policía Nacional recoñece que están tras a pista, pois é un tema que non é para mirar para outro lado, porque ainda por riba de ter necesidade, aproveitanse dela. E vos votades en contra. Votades en contra desas cousas, non? Está en investigación, pero podedes votar a favor e posicionarvos ao lado da xente vulnerable, porque son vulnerables. Ti, neste caso, eres filla de migrantes, neta de migrantes, eu nací na migración, nací tamén en Venezuela, e eu poñome do lado da xente que neste caso está afectada, igual que o meu grupo. E vos, como sempre, ao lado de Pedro Sánchez, en contra da población. Nada máis e moitas gracias. Gracias aos demais por votar a favor. Bueno, moitas gracias. Creo que como xa temos aclarado todos, xa temos un grado de concreción, pois eu creo que xa non vamos a seguir liando máis o debate. Así que, perdón. Hai unha emenda do... Sí. Sí, a emenda do BNG admitímola, sí. Sí, por suposto. Xa falamos de que era eliminar o tema de... Por suposto. Está admitida, xa falamos en comisión, está admitida. Bueno, pois eu creo que está claro que cada un que puxa as súas razóns, o que se pretende desde aquí non é cuestión de política xeral. Isto é o que falábamos máis veces. Isto é, pois sí que ao mellor non ten moito recorrido, sí que non ten grandes efectos, pero sí que nunha provincia como a nosa de migración, en onde lle damos a palabra a un descendente, a unha persoa que fala en nome dun colectivo e fala en primeira persoa de temas concretos, non de cuestións de concertinas, nin de menas, defender o reparto dos menas 361 para Galicia, 61 para Cataluña, hai que tenerlos, No, pero que curiosamente esos os País Vasco, porque dixeron claramente que non querían. Xa dixeron claramente que non querían. E se lle din que non queren 61, ni 61 levan, home, por Dios. Hasta aí van igual, non vamos a liala máis aí. Vamos a decir que queremos facer cuestións de política, ou sea, de política práctica. Temos unhas persoas, efectivamente, as que hai uns problemas concretos, que lle afectan a xente que viven nós. Pedimos cousas moi xerais, mellorar os procesos de acollida, a revisión deste regulamento que todo o mundo di que está mal e que incluso perjudica a xente que está aquí, a homologación de títulos, agilizar a homologación de títulos, garantir un sistema de cesión de citas permanente, ou sea, transparente. Eu creo que non se pide ninguna cousa, ni se vai ninguna declaración de política xeral contra tal, temas concretamente moi concretos. Bueno, se se quere votar en contra, pois, por suposto, votas en contra, pero non estamos facendo ninguna outra cuestión. Aquí non traemos os menas, non traemos nada. Estamos falando de citas, títulos, etc. Estamos falando de eso, vale? Bueno, pois nada, vamos a votar. Venga, a favor. Tendo que o Partido Socialista en contra, non? Vale. Pois queda aprobada. Bueno. Vamos ca... A última das mocións xa previstas para o día de hoxe, o punto 14, que é a moción do BNG sobre a explotación de recursos naturais e minerais. Ten a palabra do portavoz Bernardo. Bueno, pois esta moción ten a ver con distintas novas que están a sair estes días, non, en prensa. Unha delas é, por exemplo, relacionada con Recursos Minerais de Galicia S.A., que no 2018 xa presentara unha proposta para Alberta 1, que finalmente foi rechazada por indicación de Confederación Hidrográfica Miño-Sil, que no 2025 volveu a presentar outra moción, outra proposta ao respecto desa mina na parroquia de Doade. É certo que con moita menos afectación en superficie, pero bueno, tamén é certo que a 540 metros da zona especial de conservación Serra da Cando, pertencente á Rede Natura 2000, que lóxicamente o fai especialmente sensible desde un punto de vista ecolóxico. E despois tamén que esta empresa presentou un estudio de impacto económico e social que realmente non distingue emprego directo e indirecto, nin achega previsións salariais, nin condicións laborais, nin mecanismos para garantir a contratación do persoal da comarca, e que máis ben podemos catalogar como un documento de propaganda que como un aval socioeconómico serio para unha infraestructura destas características, non?
É certo que a pesar das advertencias medioambientais que se teñen feito a raíz destes proxectos, a Unión Europea incluiu esta proposta como un proxecto estratégico de materias primas críticas, o que lle permite acceder á tramitación acelerada, financiamento comunitario e outras vantaxes administrativas mesmo fronte á oposición social e institucional existente. E aquí nos queremos decir que efectivamente que hai materias críticas e sin dúbida o litio é unha delas, pero bueno, que todo isto ten que ter unha fórmula que sexa beneficiosa para a comunidade na que se asenta e con unhas garantías extraordinarias para que non cause outros problemas. Tamén vimos fai pouco que Iberdrola tiña a intención de levar adiante unha central de acumulación por bombeo entre os encoros de Bao e Cenza nos concellos de Vilaniño de Conso e Viana do Bolo, cunha inversión anunciada de 1.500 millóns de euros en 5 anos para construir unha central de 1.800 megavatios cunha capacidade de xeración de 4.000 gigavatios hora e, según eles mesmos trasladan, con capacidade para almacenar o consumo medio diario de 10 millóns de usuarios. 10 millóns de usuarios, a verdade é que non debe ser para a nosa provincia, que hasta onde eu chego somos 305.000, non? E esta mesma empresa, busquei no outro día, se poñen vostedes oficina Iberdrola a rúa, van ver que lle sale pechado. Pechado permanente, ademais, non pon pechado temporal, pon pechado permanente. Que quero decir con isto? Que isto foi algo que se fixo en 2021 e esta empresa que agora nos di que vai crear esta megacentral hidroeléctrica no propio 2021, con todas as centrais que xa ten instaladas na nosa provincia, pechou na rúa, seguramente a alcaldesa o sabe ben, un centro de control técnico que tiña con aproximadamente 20 traballadores que se quixeron seguir traballando tuveron que marchar para Salamanca. O sea, aquí quedou, digamos, o espacio de explotación, de sacar os recursos naturais e, sin embargo, os postos técnicos de traballo foron para fora do noso país. Que decir de todos os aproveitamentos eólicos dos que se están a falar. Ao final, o nexo común de todas estas iniciativas veñen a ser para nós o mesmo. Un Ourense que todos entendemos que é unha zona moi rica en recursos naturais e enerxéticos e estes recursos naturais e enerxéticos expólíanse. Esa é un pouco a política. Tanto o modelo desta minería en concreta como das explotacións de recursos hídricos, solares ou o vento non ten en conta as comunidades locais, os concellos e a mesma a Xunta de Galicia, xa que estes obteñen moi poucas vantaxes económicas e sociais pola implantación nos seus territorios deste tipo de iniciativas. E, en máis, por norma, as empresas, a inmensa maioría delas foráneas, aproveitan espazos en riscos de despoboamento e abandono para implantarse sin que isto supoña un incremento da poboación, xa que fan esa inversión, explótana e despois o que serían os postos de traballo xéranse fora e os beneficios tamén. O BNG defende un aproveitamento sostible dos recursos naturais do territorio e tamén queremos que estes proxectos, a maiores de contar con todas as garantías medioambientais, sexan xeradores de riqueza para as comunidades locais. Pedimos que os proxectos non sexan dos denominados de enclave, é dicir, empresas foráneas que se limitan a extraer a nosa riqueza sen xerar riqueza sostible no tempo e que permitan un impulso económico da provincia e do territorio galego, especialmente nas zonas máis abandonadas e embellecidas. Como indicamos ao principio desta parte expositiva, o proxecto, por exemplo, da mina de Doade prevé un uso intensivo de maquinaria pesada, grande consumo de auga, xeración de augas residuais industriais que serían vertidas ao rego de Porto de Anta, afluente do Avia e posteriormente do Miño, así como unha importante afectación sobre hábitats e ecosistemas da flora local e da fauna tamén. A comarca do Ribeiro, recoñecida pola súa riqueza vitivinícola, o seu valor paisaxístico e o seu potencial turístico, depende da calidade das súas augas. E calquera alteración nos ciclos hídricos ou contaminación pode ter consecuencias irreversibles tanto para o abastecemento humano como para a propia agricultura tradicional do viñedo. Tamén o patrimonio natural e a economía sostible da zona se poderían ver comprometida.
Sin embargo, esta actuación, a da miña idade, non se ve acompañada, por exemplo, dunha empresa de transformación do litio nin de fabricación de componentes ou baterías, como entendemos que sí debería ser para garantir ese valor engadido e riqueza. Por iso, insistimos, dende o BNG, na necesidade de que este tipo de proxectos respeten o medio ambiente e a biodiversidade, non comprometan os recursos hídricos nin destruan hábitats naturais fráxiles, xeren un retorno real xusto e duradeiro para a poboación local e non sirvan únicamente para o enriquecemento de empresas privadas, especialmente foráneas, a costa do espolio dos recursos colectivos. É por elo que traemos hoxe unha serie de acordos a esta Deputación Provincial. Primeiro, exixir á Xunta de Galiza e ao Goberno do Estado que a declaración de proxectos estratégicos como a de Doade ou de Xigabaterías como a de Cenza leven aparelladas a posta en marcha de iniciativas empresariais e desenvolvemento rural nas comarcas afectadas, de xeito que reverta sobre as comunidades locais a explotación e posta en valor dos nosos recursos naturais, tanto a agricultura ecolóxica, no turismo, a economía verde e a conservación do medio, entre outros. Segundo, instar a Xunta de Galiza a que promova unha estrategia de desenvolvemento mineiro sostible nas comarcas afectadas, declaración de materias primas esenciais como bens estratégicos sometidos a control e aproveitamento público e tamén modificación legislativa para o establecemento dun período transitorio cunha participación pública obrigatoria de cando menos o 20% nos proxectos minerais. E terceiro, exixir as máximas garantías medioambientais na fase constructiva como no posterior desenvolvemento da actividade de explotación. Estas garantías ambientais deben ser motivo de informes periódicos de situación e acompañados das correspondentes analíticas tanto de augas como de afección á flora e fauna. Trasladar que desde o Grupo Popular se nos indicou se podría haber unha votación por puntos, nos na vontade de sacar adiante esta proposta vamos a permitilo. Comentábanos que o punto 2 era o que lle vían certa dificultade. A verdade é que eu o punto 2 non sei que dificultades se lle pode ver, pero bueno, é a nosa óptica, lóxicamente, porque entendemos que claro que estas materias primas esenciais deben ser bens estratégicos sometidos ao control e aproveitamento público e tamén entendemos que menos que un 20% da explotación deses recursos se xa para a comunidade, non para a propia sociedade galega. Pero bueno, máis alá deso, vostedes tomarán lóxicamente as súas decisións e explicaránlle á cidadanía que é o problema que lle atopan a este punto número 2. Nada máis, esta é a primeira intervención. Moitas gracias. Moitas gracias. Democracia Nosana. Muchas gracias, señor presidente. Bueno, moi brevemente. Tengo ganas de alguna vez no estar de acuerdo contigo, Bernardo, porque de verdad me copias todas mis ideas. Muy brevemente, porque yo personalmente estoy cansado porque os he estado haciendo caso, ¿no? Imagino que a lo mejor otros no, pero yo estoy cansado mentalmente y ya no me funciona mucho. Recuerdo que, por decir solo dos cosas, Iberdrola, el máximo accionista es Qatar, ¿no? Es decir, que... Sí. No, es que me hace gracia porque empezáis la exposición... No, yo creo que es con un 8%. Ah, vale, sí, pero es Qatar con un 8%. Pero bueno, en la exposición de motivos arrancáis ya con la Empresa de Recursos Minerais de Galicia, S.A. Bueno, por fin, una gallega. No, luego vas y miras y dices, no, pero si el domicilio social lo tienen en Zaragoza. Es decir, claro, vienen, lo que dices tú, a expoliar, a sacar el máximo rendimiento, que es lo que nosotros... iba a decir haríamos, no, hicimos en América, en África y en donde nos dejaran. Los seres humanos somos así. Y si no nos defendemos o no tomamos las medidas adecuadas, pues pasa lo que pasa. Me gusta también unha cosa que decís aquí en vuestra moción que dice máis, por norma, as empresas, a inmensa maioría foráneas, aproveitan espacios en risco de despoboamento e abandono para implantarse. Recuerdo que esto lo dije yo en una moción hace muchos años, en una galaxia muy lejana, lo dije, y os echasteis a reír, pero yo estoy totalmente convencido que aunque no lo hacen de una forma, digamos, planeada, ellos buscan, sí, bueno, pues planeada. Es que como a mí siempre me llaman un poco paranoico, no quiero caer en eso, pero estoy convencido de eso, que a muchas empresas les beneficia que Galicia se despoble y claro, cuanto menos gente hay para protestar, pues más posibilidades tienen de hacer todas sus verdaderas animaladas. Vuelvo a decir lo mismo. Ojalá nosotros os vamos a apoyar, vamos a votar a favor, los puntos que sean, pero es lo de siempre, ¿no? Perdona. Venga, gracias.
Moitas gracias. Partido Socialista, vale. Tino. Gracias, presidente. Bueno, pois aquí levamos falado en moitas ocasións deste tema, do tema das enerxías, da minería. Recordo agora a central reversible de Castrelo de Miño coa balsa de almacenamento no Coto de Novelle, os parques eólicos Xeada, Neboada, Orballeira, etc., mina de Penouta. Recientemente, fai 2 meses, o plan de desenvolvemento da minería na provincia, e agora o BNG nos trae esta nova e a caída moción, porque, dende logo, pois somos unha provincia que ten uns recursos que realmente non estamos aproveitando como deberíamos. Galicia e a provincia de Ourense non se deben de permitir ou non poden permitir máis inacción nin máis oportunidades perdidas. Durante décadas fomos testemunhas de como o noso territorio se consolidaba nos últimos lugares de todas as clasificacións socioeconómicas, mentres os recursos naturais dos que dispoñemos seguían sen aproveitarse. Ou son aproveitados por outros que levan o valor engadido para fora da provincia. Europa necesita reducir a súa dependencia de terceiros países e reforzar a súa independencia estratéxica. Neste contexto, Ourense ten unha vantaxe inigualable. Temos infraestructuras adecuadas e temos un potencial mineiro e enerxético contrastados. Como saben que a mí me gusta dar datos, pois voulles dar algún dato tamén. No ano 2023, xa algo adiantou o voceiro do BNG, producíronse a nivel hidroeléctrico na provincia de Ourense 4.872 gigavatios hora ano. Somos os líderes en España en produción de enerxía hidroeléctrica, por encima xa de Salamanca. Se lle sumamos a enerxía eólica e solar tamén producida na provincia, estamos falando de 5.459 gigavatios hora ano. E consumimos 1.158 gigavatios hora ano, tanto cidadáns como as empresas que están implantadas nesta provincia. É dicir, que producimos 5 veces máis gigavatios hora ano que os que consumimos, e todos esos se van para fora. Evidentemente, ese non é o problema máis grave. O problema máis grave é que as empresas que xeneran todos esos gigavatios no noso territorio teñen as súas sedes sociais en Madrid e en Vizcaya. E xuntas, as dúas elas son incapaces de producir tantos gigavatios como produce a provincia de Ourense. E o máis grave de todo non é que teñan as súas sedes sociales ali, é que tributan ali. É dicir, os miles de millóns de diñeiro que ingresan polo que se está producindo na nosa provincia, polo os beneficios que generan a nosa provincia, están sendo tributados noutras provincias de España. A Lei Europea de Materias Primas Críticas busca reforzar a soberanía e a competitividade dos Estados membros, así como reducir a dependencia de países extracomunitarias para a obtención de materias primas críticas, simplificando a burocracia e o fomento da innovación. A norma europea establece parámetros de referencia que os países comunitarios deberemos alcanzar para o ano 2030. Primeiro, nos dice a norma que hai que extraer do territorio propio o 10% das materias primas críticas que se consumen ao ano. Segundo, hai que procesar o 40% desa demanda e terceiro, hai que reciclar o 25%. A axilidade é outro dos obxectivos que persigue a norma. Para iso, o tempo máximo para autorizar proxectos será de 27 meses. Sen investigación xeológica non é posible determinar o potencial do subsolo galego e a base para poder investigar son os permisos de exploración que levan anos bloqueados. Neste contexto, o goberno galego non aprobou aínda unha planificación estratéxica mineira e tampouco foi dilixente co estricto cumprimento da normativa mineira e medioambiental. Temos moitos exemplos que poñen de manifesto que as cousas non se están a facer ben, pola falla de planificación e ordenación sustentable do sector mineiro en Galicia, como amosan as numerosas anulacións de permisos de explotacións feitas polo Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, entre os que encontramos a mina de ouro de Corcoesto, a mina de San Fins, a mina de Penouta, a mina de Feldespato de Muras ou mesmo a explotación mineira de Casalonga de Toisal no Concello de Teo. A planificación na concesión de autorizacións para a posta en marcha de proxectos mineiros, como tamén sucede no sector eólico, que utilicen métodos de extracción e produción respectuosos co medio ambiente, é o primeiro paso para que Galicia poida posicionarse como unha rexión industrial avanzada.
Planificación estratégica mineira da que a día de hoxe carece o goberno galego. Bueno, á vista dos posicionamentos do goberno de Rueda, parece que o gran proxecto estratégico para Galicia sexa o da macrocelulosa de Altri. A ambición e a planificación do goberno galego para o territorio queda reflectida na Sociedade de Recursos de Galicia, RDG. Eu xa falei desto fai no anterior pleno, creo recordar no pleno no que presentáramos a outra moción. Esta é unha sociedade que se creou no ano 2023, é unha sociedade público-privada creada no ano 2023 con 15 millóns de euros de capital social, na que a Xunta de Galicia participa co 30% e na que se atopan, entre outras, a Banca, Megasa, Finsa, Pérez Rumbao daqui, Gadisa, Campo, Abril, Ence, un montón de empresas daqui de Galicia, co resto da aportación a ese capital social, que, por certo, como outras entidades deste tipo nas que participa a Xunta, opacas, sin transparencia, e isto non o digo eu, que o dice o Consello de Contas. E se visitan vostedes a súa páxina web, dice que foi creada para garantir a repercusión no territorio do valor xerado polos recursos naturais, que os beneficios do aproveitamento dos nosos recursos naturais queden no territorio, os nosos recursos ao noso servizo. Todo isto dice a páxina web, eu non engadín nada. A compañía céntrase fundamentalmente en 3 tipos de proxectos: proxectos de produción de enerxía a partir de fontes renovables, dereitos, concesións e proxectos de explotacións mineiros e proxectos que requiren a utilización da auga e outros recursos naturais de Galicia. E a sociedade cumprirá a súa función adoptando unha serie de medidas como apoio comunitario, é dicir, que a sociedade vai a buscar o apoio aos proxectos entre as comunidades locais nas que se vai a asentar. Oportunidades locais, dice, facilitar a participación dos PEMES locais nos proxectos, de xeito que poidan aproveitar as oportunidades de negocio que xurdan no desenvolvemento dos mesmos. E implicación local, promover a participación de operadores locais nas diferentes fases de desenvolvemento dos proxectos, sexa como promotores, como clientes, como usuarios ou como proveedores e inversores. Está previsto que ata o 2027 se invistan 250 millóns de euros cunha mobilización potencial alrededor de 1.000 millóns. E dice tamén a páxina web que ao ter a súa sede social, RDG tributará na comunidade autónoma, faltaría máis. Os galegos, inicialmente a través da Xunta de Galicia e nunha fase posterior directamente poderán obter un retorno económico do seu investimento nesta sociedade. E na contorna xeográfica dos proxectos favorecerase a contratación local de proveedores e traballadores. Nada dice na exposición de motivos da creación desta sociedade público-privada que os territorios nos que se vayan a implantar cualquier tipo de explotación, sexa enerxética, sexa mineira ou do tipo que sexa, que eses territorios van a quedar favorecidos excepto pola contratación de traballadores e contratación local de proveedores. Levamos moitos anos falando do atraso e da supervivencia da nosa provincia. Nos podemos seguir permitindo que Ourense... Señor diputado, non é co ánimo de cortarse, pero vaya... Paramos un ratiño, non? Remato xa, señor presidente. Eu sabe que non sou moi estricto, pero... Remato xa, señor presidente. Digo que non podemos permitir que Ourense esmoreza nos últimos postos do desenvolvemento económico mentres outros territorios aproveitan as oportunidades que nos ignoramos. Temos os recursos, temos o coñecemento e hai tecnoloxía. Así que só nos falta a vontade política para dar o paso. O futuro de Ourense non pode esperar. Non podemos quedar de brazos cruzados mentres outros se aproveitan dos nosos recursos. Na segunda parte da intervención direi algo máis. Moitas gracias, presidente. Gracias pola benevolencia. Notase, querido compañeiro, que dominas o tema, non? Entonces, pero en fin, temos os tempos e son horas. E creo que ademais esencialmente estamos de acordo na maior parte das cousas, co cual tampouco vamos a darlle voltas. Vamos co segundo turno de intervencións. Ai, perdón. Pois hoxe estou por quitarle a palabra ao meu grupo. Para que vexades se son... Perdón, doña Mari Carmen. Gracias, Tiene usted la palabra. presidente. Tiene usted la palabra. Imos continuar este importantísimo pleno pos concellos e pos veciños da provincia de Ourense, obviando o nerviosismo de algún grupo e, polo tanto, seguimos ca concordia xa instalada, non?
señor voceiro do BNG, efectivamente ten vostede razón que no ano 2025, creo que foi en xaneiro, é dicir, fai escasos 3 meses, a empresa de Recursos Naturais de Galicia presentou a solicitude de permiso de explotación subterránea na parroquia de Doá de Beariz. O estudo de impacto económico e social, como usted ben sabe, é un documento integrante da documentación do impacto ambiental. E este estudo económico e social foi posibilitado porque hai unha lei da Xunta de Galicia, a Lei 2 do 2024, de 7 de novembre, que ampliou garantías para que os proxectos mineiros sexan xeradores de riqueza para as comunidades locais. E dita lei tamén posibilita a promoción dos beneficios sociais e económicos dos proxectos que utilizan os recursos naturais de Galicia. Eu estuve olleando un pouquiño o estudio económico e social presentado pola empresa. E foi realizado en base a un traballo de campo de máis de 40 entrevistas e inquisas en profundidade cos axentes sociais da comunidade, entre eles as comunidades de montes que, como usted ben sabe, son titulares dos terreos, as asociacións veciñais, empresariais, colectivos culturais e sociais, encontros cidadáns, reunións cas corporacións local directamente afectada. A inversión prevista no proxecto é de 120 millóns de euros, coa creación de 320 empleos directos e indirectos, unha vida útil de explotación en torno aos 42 anos e o marxen de explotación da mina se prevé a construción dunha planta de beneficio na que se procesarán no seu día, minerais de litio e feldespato para a industria cerámica en Doá de Beariz. Efectivamente, a Comisión Europea seleccionou o proxecto da mina de litio de Doade como un dos proxectos estratéxicos para a Unión Europea. Foron 47 proxectos seleccionados, deles 7 de España. A inclusión como proxecto estratéxico da Unión Europea ben fundamentada na Lei Europea de Materias Primas Fundamentais a que se pretende garantir o suministro seguro e sostible de materias primas fundamentais para a industria europea e reducir a dependencia de Europa ás importacións de recursos, mantendo en todo momento os estándares medioambientais vixentes na Unión Europea. Como vostede ben sabe, o primeiro é obter autorización de explotacións polas administracións competentes na materia, e unha vez autorizado é cando poden ser beneficiarias as empresas dunha maior financiación, pero sempre como condición previa unha vez obtidos os permisos necesarios para o inicio da actividade. O estudo de impacto ambiental ha de ser sometido a información pública e a consulta das administracións afectadas. Polo tanto, sería nesa fase do procedimento, se fose necesario, cando se podría presentar as alegacións pertinentes. E recorde que dentro da documentación ha de figurar tamén o plan de restauración coas garantías correspondentes para o seu cumprimento. Este proxecto foi defendido incluso polo delegado do Goberno en Galicia, indicando que é un primer paso para garantir o suministro dun elemento de absoluta necesidade. Quero recordar ao BNG que as cuestións medioambientales son evaluadas e informadas por técnicos das distintas consellerías e demais administración. E tamén recordar que é precisamente a Lei 2 de 2024
da Xunta de Galicia posibilita que poda a Xunta participar en sociedades que teñen obxectivos compatibles con actividades correspondentes aos proxectos que utilicen os recursos naturais de Galicia en dita lei. Polo tanto, como vostede ben ve, parte do seu relato co que estamos en casi todo de acordo xa ven garantizado ca lei da Xunta de Galicia do 7 de novembro de 2024. O voceiro de Democracia dicirlle que, bueno, os galegos somos moi listos e non permitimos no noso territorio, ou non debemos permitir, algúns non o permitimos, expoliar os recursos. Eu penso que non é mala nova que veñan empresas, veñan de onde veñan. É bon que se instalen no territorio, porque iso sempre xenera recursos e as administracións lle corresponde poñer en marcha as garantías para impedir que as empresas fagan o que non deben. O voceiro do PSOE, vamos a darlle datos estadísticos, e os datos recurro a alguén tan neutro como a Estadística Mineira, que publica en febreiro do 2025, é dicir, fai nada, que no 2023 Galicia representa o 9,5% da produción mineira en España, fronte ao 8,2% de 2021 e o 8,4% de 2022, polo que vamos en aumento. Asimismo, seguimos a ser líderes en produción de pedra natural en España, tanto en louxa como en granito. Continuemos sendo a cuarta comunidade autónoma en valor de produción, tan só por detrás de Andalucía, Castela, León e Cataluña. De xeito, en 2023, este parámetro incrementase respecto ao ano anterior, acadando os 337 millóns de euros, incrementándose en 7 millóns respecto ao 2022 e 55 millóns de euros con respecto ao 2021. E o que é o máis importante, escalamos postos en cuanto a emprego mineiro. Xa somos segunda comunidade autónoma, antes éramos a terceira, con 3.711 persoas traballadoras de forma directa, sin incluir os balnearios e as empresas de auga embotellada, o que supón un 10% máis que hai 2 anos. Ademais, Galicia é a primeira comunidade en número de establecementos balnearios activos con 19. Polo tanto, creo que en minería o potencial de Galicia sigue en auge e a Xunta de Galicia fai ben os deberes porque saca leyes que tenden a protexer os intereses dos galegos e, polo tanto, das comunidades onde se asentan as empresas. Mais nada e moitas gracias. Moitas gracias. Vamos co segundo turno de palabra, propoñente Benega. Bueno, vamos tratar de ser breves, efectivamente. Agradezo o tono de todos os grupos. Evidentemente, hai cousas nas que non estamos moi de acordo coa proposta da Xunta, senón non estaríamos hoxe a falar desto, non? En canto, Rafa, nos consideramos que é importante dar este debate para que a cidadanía tamén teña conciencia do que significa o expolio dos nosos recursos, non? E de algún xeito, e isto é un falar, que poderíamos ser unha especie de saudíes ricos que viviramos en boa medida da súa riqueza natural e non deixala marchar sin xerar ese valor engadido que podería, dende logo, maximizarse no noso territorio. En canto ao que decía Mari Carmen, a verdade é que a empresa non conseguiu trasladar, se o vai facer tamén, non o conseguiu trasladar, porque as novas que temos salido en torno de Doade é que nin as comunidades de montes, nin as asociacións de veciños, hasta os propios políticos de distintas cores teñen bastantes reticencias que a instalación da mina, se non están totalmente en contra. Eu contolles unha experiencia persoal. Fai uns anos, AGE, a Asociación de Xóvenes Empresarios de Ourense, fixe unhas xornadas en Allariz
ese día a alcaldesa non puido estar a hora do xantar e acompañei no seu, e traían distintos ponentes, especialmente de ámbitos de enerxías renovables e destes sectores. Algúns eran expertos deste do Pricewaterhouse, que facía eu ali no medio, non? Entón, claro, empezaron a acusarme de nacionalista, eso, que non queríamos desenvolver o país e tal. E eu dixen, mira, pero e aquí que queda? E aí, oye, pois non daban respondido, aguilleinos un pouco máis, pero cantos postos de traballo, canta riqueza queda aquí, onde están as sedes desas empresas tan maravillosas das que nos falades. Ao final, ao cabo da xornada, un deles veo xunto a mí, bueno, algo de razón igual tenías. E, bueno, oñe, pois xa se convencín a un, aínda que fora algo solo, xa fixemos un avance hoxe, non? E isto ven a conto de que en círculos de Madrid, sí, da capitalidade do Estado español, fálase do noso territorio como un territorio de sacrificio. E isto é bastante grave, non? Porque se fala en ese sentido nunha especie de neocolonialismo, non me vai sair, de cara aos recursos do noso territorio. E eu creo que é importante que, efectivamente, xa que temos recursos, que os explotemos. E eu non digo que non sexamos solidarios co resto, pero empecemos sendo solidarios con nós mesmos, non? Coa xente que vive no noso territorio, porque ademais o que vemos é que cada vez vai a menos, algún problema debe haber na xestión. Mentras, ademais, eses beneficios marchan e aquí quedan os problemas derivados desa xestión deses recursos naturais, non? Eu estes últimos tempos teño escoitado moitas veces que os do Bloque somos os do non. Eu acórdome daqueles 2.500 megavatios que sacamos alá polo ano 2008, non? A través dun concurso eólico que despois chegou o señor Feijóo do sí e tirouno e acabouse determinando nos tribunais que efectivamente o concurso eólico era legal e que o era legal era tiralo. E recórdolles que daquelas eses 2.500 megavatios iban ligados a un proxecto industrial e comprometían que un 14% dos beneficios tiñan que ser para a propia Xunta de Galiza. Por certo, aí participaban grupos como as Caixas Galegas, que, fíxense, xa non existen, as conserveiras, cooperativas como Feiraco ou a propia Coren. Entón, eu creo que é importante, efectivamente, que o propio sector industrial galego teña unha intervención neste tipo de propostas, porque eses recursos sí que van quedar aquí, e, por suposto, que a propia Xunta de Galicia, que as administracións galegas teñan ese papel protagonista na explotación destes recursos. E un dato somente, no punto segundo, o que aparece aquí reflexado é o que aparece na Lei de Minería de 2008, que ainda non foi cambiada. Entón, bueno, en algún momento supoño que habrá que desenvolvelo. Moitas gracias. Bueno, pois seguimos. Moitas gracias. Democracia, non? Porque é a segunda intervención. Xa estamos con moitas intervencións. Democracia, algunha intervención? Non? PSOE. Gracias, presidente. Prometo ser máis breve. Alégrome de que a señora voceira do Partido Popular engadira eses datos sobre a minería aos que dei eu sobre toda a xeración de enerxía na provincia, porque apuntalo ao argumentario co que empecé antes a miña intervención sobre ese liderazgo da provincia de Ourense en recursos naturais. Eu só vou dar agora nesta segunda intervención máis datos. Pero concretamente para apuntalar ese punto 2 da moción do BNG de por que é posible ou por que si se pode pedir a futuro unha modificación legislativa que xa se está levando a cabo ou que xa se levou a cabo en países punteiros ou países máis avanzados cos nosos. Vou falar de Alemania, de Suecia, de Dinamarca e de Noruega. En Alemania, por exemplo, hai unha lei de enerxías renovables que permite ás empresas pagar voluntariamente aos municipios afectados 0,2 céntimos por kilovatio producido, e as empresas están o facendo. Por qué? Porque eso permítelles que a población local acepte mellor a presencia desas industrias. Por exemplo, pois hai un pequeno concello de 1.700 habitantes na zona de Sajonia que ten ali uns aeroxeneradores que
co reforzamento que van a recibir esos xeneradores, vai recibir 100.000 euros ao ano. Noruega, pois, por exemplo, en 2022 os municipios e condados noruegos que estaban nas zonas onde hai instalacións de enerxías renovables recibiron 25.000 millóns de coronas noruegas, aproximadamente uns 2.000 millóns de euros. Logo, as plantas hidroeléctricas en Noruega teñen a obligación, a partir de 10 megavatios de instalación, teñen un imposto sobre a renta de recursos, chamanlle así, un imposto sobre as rentas de recursos, a máis do imposto xeral que teñen sobre a renta, e os municipios reciben un imposto natural de 0,013 coronas noruegas por cada kilovatio producido. As hidroeléctricas teñen a obligación de lle vender aos concellos o 10% da súa capacidade teórica aos municipios afectados a precios basados en costes de produción. No ano 2023 ese precio foi de 0,11 coronas noruegas por kilovatio, é dicir, 0,98 céntimos, menos de un céntimo de euro por kilovatio lle tuveron a obligación de vender a enerxía aos concellos, ese 10% de enerxía aos concellos para que eles fixeran con ela o que considerasen oportuno. En Suecia, en 2022, Suecia xenerou ingresos de aproximadamente 8.200 millóns de euros por impostos ambientais relacionados coa enerxía, sendo a cifra máis alta dos países nórdicos. Aínda que estes impostos os recaudan a nivel nacional, unha parte importante redistribúyese nos municipios, principalmente naqueles que albergan instalacións de enerxía renovable. En Dinamarca hai unhas bonificacións fiscales, por exemplo, a aquela xente que vive cerca de instalacións de enerxías renovables. En minería, pois, por exemplo, unha empresa de minería en Suecia, que está na zona de Kiruna, no norte de arriba de todo, invertiu máis de 120 millóns de euros en edificacións e en temas sociais no pobo no que se instala, que é un pobo dunhos 2.000 habitantes. Que quero dicir con isto? Pois que si hai marxen, que temos marxen a nivel legislativo para que, se hai voluntad, sí que se poida quedar unha parte da riqueza do noso territorio no noso territorio. Moitas gracias. Pois moitas gracias. Vamos con Mari Carmen. Gracias, presidente. Voceiro do BNG, crea vostede máis na nosa terra e na nosa xente. E crea nas institucións, porque a min pareceme, probablemente, porque non está vostede nun concello mineiro, non somos, a Carballeda é o primeiro concello mineiro, e temos máis posibilidades de ver o que dá de si a lei é que foi modificada fai pouco, incluindo modificacións para facilitar que todos os recursos mineiros sean sostibles na comunidade autónoma. Mire, nós tamén cremos que todos os que estamos aquí é polo ben da nosa terra. Eso dicía María fai un rato, e eu tamén o creo. Uns creemos dun xeito, outros creen de outro, polo que lle pido ao BNG que en cuestións mineiras pregunta ao Partido Popular, que en cuestións mineiras si é referente en xestión e garantía de sostenibilidade dunha minería que dá riqueza e progreso a esta terra. O voceiro do PSOE, eu vexo que a usted sempre lle gustou máis a auga, a min gustame máis a pedra. Por iso, vostede vive no barco e eu en Carballeda, non? Pois mire, nos impostos da auga, que estou totalmente de acordo con usted, incluso me presto a acompañalo a Madrid para que lle diga ao seu partido que lexirle neste sentido, porque en eso é unha competencia de leis a nivel nacional. Eu estou encantada, estaría encantada que toda esa riqueza producida pola auga volte aos concellos e aos territorios. O que si lle pode dicir, e non debía, non quero que me copie, que algúns estamos facendo xestións con algunhas empresas punteiras, non lle digo da zona porque xa sabe quen son, que a través das súas fundacións sí que están preparando beneficios sustanciais para aqueles concellos que temos a suerte de ter
materia estratégica e de progreso, neste caso incluso que beneficia máis o barco que a Carballeda. Mais nada e moitas gracias. Pois moitas gracias. O turno de peche para o propoñente. Nada, brevemente, agradecerles a todos que eu creo que estamos de acordo en que o aproveitamento dos nosos recursos ten que ser prioritariamente para os nosos veciños e veciñas. Eu creo que para eso ten que haber esa intervención pública, sí, directamente o digo. Porque nesto sí que non compartimos a mesma idea. Eu non creo que teñamos que andar negociando cas fundacións se nos van dar ou deixar de dar, non. Ten que estar marcado por lei. Ten que estar marcado por lei que se ese recurso é propio do noso territorio, pois ten que ter un aproveitamento prioritario no noso territorio. E a ese respecto, a propia lei o marca, que resulta que todo o que hai por debaixo da superficie, como ben saben, non é propiedade, eso pasa en Francia, que sería un agricultor que se prometía as felices porque atopara unha veta de 140 toneladas de ouro. E o home, claro, empezou a falar e xa dixeron quieto que isto é do Estado, non é seu. Bueno, pois eso acontece aquí tamén. O que hai no subsolo non é do particular que ten a superficie, é de todos e todas. E, polo tanto, debe de ser prioritario que ese aproveitamento sexa para todos e todas e que haxa esas industrias de transformación, de valorización do que aquí atesouramos. E no tema da enerxía eléctrica, eso xa é un escándalo absoluto. Non pode ser que as grandes empresas xeneren aquí a electricidade e despois paguen os impostos, dame igual en Madrid, en Barcelona ou en Euskadi. O que ten que ser, lóxicamente, que pagan aquí os seus impostos e teñan aquí os seus centros de control e aquí sexa donde vivan os técnicos e eses postos de traballo que teñen un valor engadido, lóxicamente, ten que ser no territorio onde fan ese aproveitamento dos recursos naturais. Nada máis, moitas grazas. Pois moitas gracias. Para rematar só algún matiz. Eu creo que estamos esencialmente todos de acordo, efectivamente, e aquí o que non podemos é convertirnos en que algúns defenden es que a reinversión de todo ou parte dos beneficios e outros parece que non nos importa nada, que quere que se marche todo para fora. Non é así, non. Eu creo que a última lei da Xunta aprobada no mes de outubro, a Lei de Recursos Naturais, contempla unha serie de obrigas e en boa medida recolle o que vostede di, non? É dicir, obrigas de crear emprego, obrigas de abaratar, neste caso, a luz e demais para o entorno e, por suposto, hai outras entidades como o Fondo de Compensación, efectivamente, o que teñen áreas generadores perciben os concellos que teñen áreas generadores perciben efectivamente un fondo específico e tal. Entonces, eu creo que efectivamente o mellor o que aconteceu cando foi no pasado, cando se fixeron as presas e non había esa sensibilidade, non había autonomía, evidentemente era unha situación bastante distinta á de hoxe. Por eso, eu creo que como estando esencialmente iguales, o único que que probablemente nos diferencia é poñer esas cuotas exactas que vostede di, e eu creo que vamos a estar prácticamente todos de acordo. Agradecemos que se pode votar por puntos para salvar casi toda, bueno, vai salir a moción, pero ao mesmo tempo tamén reconocemos que algo teremos avanzado tamén desde esta banda, vale? Algo tamén teremos avanzado e eu creo que bastante na reivindicación dos dereitos da nosa xente e que se queden aquí riquezas. Entre outras cousas porque estamos aquí, a maior parte somos alcaldes e se nos aparece unha explotación deste tipo, pois o que queremos é que se quede o máximo posible no Concello e na provincia, por suposto. Bueno, pois dito isto, vamos a votar. Como acordamos votar por puntos, pois vamos a facelo así. Entonces, número... Perdón, é que tiña aquí. Aquí. Vale, vamos a ver. Votamos, a ver, punto 1, a favor, todo o mundo. Punto 2, a favor, Partido Popular, abstención. Vale, por o motivo que explicamos antes, por o cobra cuota. Punto 3, a favor, vale. De acordo? Bueno, pois remata aquí a... Eu... No último apartado non hai ninguna cuestión de urxencia, non?
Por lo tanto, o último apartado que teño aquí son rogos e preguntas. Teño dúas preguntas do BNG. Por escrito, contesto llas, bueno, son as que teñen, bueno, que tome a palabra para facelas, que é a modificación da, bueno, o do OUF, ya tamén referido ao OUF, o aporte económico, a páxina do OUF. Vale. Nada, moi sinxela, leo, punto. A modificación de crédito deste mesa que acabamos de aprobar concede 225.000 euros á Asociación Laurada para organizar o OUF. A toda agora, quen viña organizando era a Fundación Carlos Velo. Entón, a pregunta é se pode explicarnos cal é o cambio, o motivo do cambio de modelo, vamos. Sí, perfectamente. Pago a segunda, así se me resposta. Sí. Ligado con isto, a ver, inda que haxa ese cambio nestes momentos, o Festival de Cine pois xa ten a súa tradición, ten a súa historia e ten o seu prestixio, non? Sorpréndenos que na páxina web, tanto, sobre todo, a remodelada recientemente da Deputación Provincial, pois que non figure ningún elemento que publicite este OUF, nin tan siquiera referencias a pasadas edicións, non? Sí, vamos a ver, primeiro punto, pois hai varios motivos. O primeiro é fundamental é que, como xa incluso manifestaron públicamente na última edición, ao rematar a mesma, tanto o director artístico como diversos integrantes, etc., por motivos persoais e outros motivos, en algún caso ademais moi notorios, non? Por motivos persoais, pois non estaban dispostos a continuar ca organización. Ese é un primeiro motivo. Por outra parte, efectivamente, tamén se lle propuxo a Fundación Carlos Velo continuar, se querían con outras persoas e declinaron facelo, e máis, incluso se lle propuxo que declinar porque non querían continuar con outras persoas, non? Eles teñan un equipo e ese equipo, pois unha parte do equipo non podía continuar ou non quería en algún caso continuar, xa era tempo xa cumplido, e entonces pois a Fundación Carlos Velo tampouco tiña maior interés en continuar con outra xente, entonces incluso se lle propuxo ter unha sección a Fundación Carlos Velo que están valorando, non sei se finalmente terán unha sección a modo de recoñecemento, e finalmente pois se escolleu unha asociación de similares características que ademais organiza cousas en concellos como Allariz, o sea que non é que ten unha moi boa trayectoria, esperemos que cumpla eso. Pero, os motivos xa digo, son fundamentalmente persoais, profesionais, con que a Fundación Carlos Velo non hai ningún problema, de feito, continúa ca mesma subvención para funcionamento e demais, pero foi un momento dun instrumento que houve que coller nun momento determinado, con as persoas determinadas, cando fallan estas persoas non ten maior interés en continuar. E respecto do posible do segundo punto, pois efectivamente isto conleva tamén un cambio que na páxina da Diputación, estás elaborando unha nova web, é un cambio, o 30 aniversario, xa que hai este cambio, vamos a aproveitar na xestión, para dar unha nova imaxe, unha imaxe de cambio, a ver se se acerta, que se continúa por lo menos co mesmo prestixio. Se é posible, pois, como a todo mundo, toda obra humana, aspiramos a melloralo. Non hai outra cuestión, nada máis, vale? Nada máis? Nada, pois, moitísimas gracias a todos.